Moi boa tarde a todos e a todas. Xusto antes de empezar o pleno, imos agardar un minuto de silencio pola última víctima de violencia de xénero. Pois moitas grazas. Iniciamos o pleno ordinario do mes de maio. Punto primeiro, aprobación se procede dos borradores das actas do 30 de xaneiro de 2025 e do 27 de febreiro de 2025. Se non hai observacións, quedan aprobadas por unanimidade. Señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados enumeradas entre o 10 de abril de 2025 e o 23 de maio de 2025. Señor Fernández Beceiro. Boas tardes a todos e todas. Bueno, simplemente, primeiro dar a benvida aos PDFs en este punto que facilitan o traballo. Dicir que hai 12 contratos menores en estos decretos por 190.000 euros e que ningún está publicado na plataforma de transparencia do Concello. O último publicado o día 23 do 4. Bueno, simplemente eso, que se dé cumplimento á lei de transparencia. Gracias. Pois daremos cumprimento a esa solicitude. Punto seguinte. Punto 3. Dación de conta de execución orzamentaria do primeiro trimestre de 2025. Ten a palabra para a presentación de execución orzamentaria do primeiro trimestre a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas gracias, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Saudamos a todos os que nos escoitan ou nos ven e, por suposto, damos a benvida ás persoas que nos acompañan hoxe neste pleno do mes de maio. Empezamos xa con este punto e podemos establecer dúas cuestións a destacar. A primeira cuestión, o primeiro trimestre a nivel de execución orzamentaria é sempre moi pouco indicativo. Posto que se incorpora todo o do exercicio anterior, todavía se pagan algunhas cuestións pendentes que quedaran recoñecidas no anterior exercicio. E moitas das obrigas que están pendentes, pois, non se tramitan ata marzo. Co cal, a verdadeira, por así decilo, execución orzamentaria empeza a dar a cara a partir de agora. E a segunda cuestión, a orde de execución é moi análoga no 24 e no 25, a execución é prácticamente semellante nos dous anos, un pouco mellor este ano. Neste ano os dereitos recoñecidos netos son de 12.300.000 e pico e as obrigas recoñecidas netas son de 14 millóns de euros. 14 millóns de euros, un millón de euros máis que no 24. Ese millón de euros de diferencia en gastos deste exercicio con respecto ao anterior, é dicir, de máis execución, se analizamos por capítulos vemos que só no capítulo 6, por exemplo, que é o de inversións reais, levanse xa gastados pois 700.000 euros máis. Non, isto é porque, bueno, xa se empeza pois a mover e a notar a maquinaria. No resto dos capítulos, máis ou menos, o gasto é moi parecido, sube o capítulo de personal, debido ao aumento de persoal no Concello,
Bueno, para ser prácticos e non aburrir cos números, imos dar o dato máis importante, non? Que é que estamos acabando todo antes de que se cumpla a primeira metade do mandato. Todos os proxectos en marcha. O sea, temos operativos todos os créditos necesarios para todos os grandes temas e tamén para os temas do día a día. Por dar un dato, xa saben que eu non me quedo tranquila se non dou un dato, porque é a maneira de saber e de comprobar o traballo que se está facendo. É o resultado de que se estivo traballando estes casi 2 anos. Agora que é tempo non de que dean as notas pois nos colexios, pois o dato que podemos traer hoxe é que xa levamos licitados máis de 80 millóns de euros. Non se recorda unha cifra así neste Concello, non? E para valorar un pouco o seu impacto, porque dis 80 millóns de euros, e bueno, un non sabe se é moito, se é pouco, se é grande, se é pequeno, bueno, se sabe que é grande, porque 80 millóns son moitos, non? Pero para valorar un pouco o seu impacto, decía, pois podemos comparar con que no anterior mandato se chegaron a licitar 57 millóns de euros, non? En total nos 4 anos. Entonces, bueno, pois eso quere decir que fixemos 4 veces máis, ou sexa, un 400% máis do que se fixo no anterior mandato. Bueno, por eso decimos que o mellor está por chegar, non? Algunha vez, que me queda un minuto, algunha vez aquí neste pleno se me botou a min en cara, non, señor Fernández Beceiro, vostede, que se isto non era unha empresa, que se aquí non había accionistas. Bueno, eu, se me permite, vou dedicar 15 minutos a contestarlle, señor Fernández Beceiro. 15 segundos, bueno, 15 segundos, perdón. Xa quixera 15 minutos, pero non os teño. Non me fan falta. Unha, estou segura de que se venderan accións do Concello de Ferrol, hoxe sí que moita xente as compraría, porque por fin Ferrol está en movimento e por fin Ferrol é unha cidade en crecemento. O paro non para de baixar e as afiliacións á Seguridade Social non paran de subir. E dúas, é certo que aquí non hai accionistas, señor Fernández Beceiro, como me dixo unha vez, pero hai algo máis importante que os accionistas, polo menos para nós, que son os veciños e as veciñas, que nos deron a súa confianza e non hai nada máis importante que eso. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común ten a palabra o seu portavoz, o señor Suárez. Moitas grazas. Boa tarde, compañeros e compañeras de corporación. Saudar as persoas que estades hoxe aquí, os traballadores e traballadoras de Mafesa que están buscando dignificar o seu traballo e o seu salario, as persoas que teñen conciencia co pobo palestino e o xenocidio que se está a dar con vergoña dos partidos políticos que non o recoñecen, bueno, entidades culturais, todos os que estades hoxe aquí, de verdade que moitas grazas por acudir e por traer aquí as vosas reclamacións que que teña resultado positivo. Non me vou estender moito nas miñas intervencións hoxe, en atención a todos estes colectivos que están pendentes de que se atendan as súas reivindicacións por parte dos grupos municipais, pero, bueno, a min logo de escoitar a señora Sanjurjo, pues encántame que lle guste tanto oírse, que lle guste tanto o que di, pero a realidade, ao final, é tozuda, e a realidade o que nos di é que a execución orzamentaria non é cero, pero case. Estamos no capítulo de investimentos no entorno do 2%, o que significa que de todos os millóns dos que fala non executaron nin, un 2%. Deben estar moi orgullosos e buscar moitos argumentos, hai que facer moitos retruécanos para conseguir defender esa posición que vostede defende. Creo que a maiores desta nula execución vostedes presumen unha e outra vez de todos os proxectos, pero creo que na cidade non vemos nada. É dicir, vemos os mesmos problemas de sempre. Vemos xente que ten dificultades de acceso á vivenda, vemos que o gasto en benestar social, e vamos ver no modificado de crédito posterior, segue paralizado mentre se aumenta o gasto en macroproxectos de carácter persoal,
e ao final o que se ve na rúa pois, o bache, a farola fundida, a falta de mantemento, non hai chapeos, eso é algo que está a orde do día, que podemos ver paseando pola cidade. Creo que aquí se pode vender moito fume, presumir moito de datos que se pode retorcer da maneira que cada un queira, pero como lle digo, a realidade é tozuda e o que nos di é que a cidade está igual ou peor, e que vostedes teñen unha maioría absoluta que están utilizando de maneira moi autárquica, sen dar transmisión da información á oposición, e que vostede lle das grazas á cidadanía, síntese moi agradecida, pero que nós aquí, estes concelleiros de todos os grupos da oposición, tamén representamos a un colectivo moi importante de cidadás a que vostede faltalles o respeto comisión tras comisión. Por lo tanto, creo que non é un momento de presumir, non é un momento de sacar peito de nada, porque a cidade, xa lle digo, non sei se vostede pasea fora deste edificio, pero está como está e non vemos ninguna mellora en ningún sentido. Vostedes dedícanse a presentar infografías e rodas de prensa semanas tras semanas, pero a realidade, como lle digo, é a que é, vostede, por moito que diga, non a pode cambiar. O sea, que moita maioría absoluta, pero xestión nula, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, dar as grazas e a benvida a todas as persoas que hoxe nos acompañan neste pleno municipal, traballadores e traballadoras, representantes de colectivos que están aquí reivindicando que, cando menos, os mínimos dereitos colectivos de todos e todas poidan ter un certo cumprimento. E, en segundo lugar, gustaríame, cando menos, facer mención a algunhas cuestións as que fixo referencia o goberno. A primeira, e que creo que hai que ter moito atrevemento para vir a decir a este pleno municipal as cousas que acaba de decir este goberno municipal. A empezar por decir que nesta cidade o paro non para de baixar e ten aquí as traballadores dunha empresa dependente do Concello de Ferrol que están pedindo unhas condicións laborais dignas. Hai que ter valor para dar argumentos como ese ou destacar que esta liquidación é pouco significativa porque se refire exclusivamente ao primeiro trimestre. É dicir, isto que fixemos é unha atrapallada, pero non vos preocupedes que no resto do ano seguro que arreglamos. O problema é que temos as liquidacións dos anos anteriores e se demostra que a política que leven desenvolvendo desde que chegaron este goberno é unha atrapallada desde que o asumiron. Bueno, unha atrapallada non. Basicamente ten dúas premisas. A primeira é que fan uns orzamentos onde lle din a xente que van a desenvolver non sei cantos investimentos ao longo do seu mandato e despois non executan. Esta liquidación dese primeiro trimestre ten un 4% de liquidación deses investimentos, pero que o ano pasado vostedes executaron o 8% deses investimentos. É dicir, están enganando a xente. Lle din que van a facer cousas que despois non fan. E a segunda derivada da súa política consiste en distribuir este diñeiro entre o que vostedes consideren oportuno. E iso se evidencia no seguinte punto que vamos a tratar en este pleno municipal. Unha modificación de crédito por máis de 10 millóns de euros, producto de que a liquidación do ano pasado deixou sen gastar máis de 10 millóns de euros. E que van facer con eses 10 millóns de euros? Repartilo entre colegas. Xa o falaremos no seguinte punto, pero o destino deses 10 millóns de euros é cando menos curioso. Que vostedes veñan aquí a decirnos, ademais, que esta liquidación reflicte unha práctica equivalente a dos anos anteriores, seguramente sexa a única verdade do que levan dito en este pleno municipal. E iso quere decir que vai sendo hora de que corrixan a súa política económica, porque non só non gastan aquilo que vostedes din que van a gastar, sino que ademais os límites que se establecen desde a administración estatal, as límites de gasto, de regla de gasto, reglas fiscais que impiden ás administracións públicas que poidan contratar personal, que poidan distribuir servizos públicos entre a xente, que poidan prestar servizos básicos e necesarios para todos e para todas. Eses límites, vostedes, non é que non cheguen nin a eles, é que están moi por debaixo deles. E o problema é que vostedes non cheguen a eses límites durante este ano vai impedir
que se poida incrementar o gasto o ano que ven, como está acontecendo ao longo deste ano. E isto se suma ao feito de que, lonxe de reforzar unha administración pública como o Concello de Ferrol contratando personal, se dedican vostedes a incrementar o número de asesores ao seu servizo, non o servizo da cidade, senón o servizo do goberno, facendo política económica partidaria sin que puidamos, cando menos, sentir que os veciños e veciñas desta cidade poidan sentir algún tipo de beneficio. E ao mesmo tempo que fan todo isto, que deixan de gastar, o que si fan é subir a presión fiscal aos veciños e veciñas. E esta liquidación volve a ser un reflexo diso. Lle incrementan as taxas, lle incrementan os tributos aos veciños e veciñas desta cidade, o IBI, a auga, o lixo, do cal seguramente volvamos a falar posteriormente, mentres lle manteñen os privilexios aos de sempre. A Autoridade Portuaria, a Emafesa e, como non, a Igrexa. Esta é a súa política económica, que se reflicte en esta liquidación, que sí é certo, e decía o antes, non deixa de ser unha repetición do que levan facendo desde que chegaron ao goberno municipal. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora Sanjurjo, pois máis do mesmo. No pleno de hoxe traemos á luz algo que debería avergonzaros. Bueno, a calquer goberno serio, e máis un goberno en maioría absoluta. A execución orzamentaria do primeiro trimestre de 2025 é simplemente indefendible. Segundo os datos, o Concello só executou un 2,1% do capítulo 6. Vostedes de cada 10 euros invirten nos veciños 20 céntimos. Ese é o resultado do que vostedes invisten na cidade, non? Bueno, isto non é novo, non? No 2024 vostedes deixaron sin executar o 92% dos investimentos, que, como decir, pois que non fixeron nada, non? Eso sí, cun patrón, moito anuncio, inacción, parálisis e nada máis, non? Vostede acaba de decir que Ferrol empézase a mover. Despois de 2 anos vai sendo hora de que Ferrol se empece a mover, pero se empeza a mover ao mismo ritmo que se movía no 2024, que vostede tamén o dixo, que no primeiro trimestre de 2024 estábamos nas mesmas cifras. Pois non sei se recorda como acabaron o ano, pero non o acabaron moi ben, non? E ademais este goberno non é vítima das circunstancias, porque claro, cando un chega aquí a gobernar, pois sempre ten disculpas, non? Hai pouco personal, hai poucos recursos, vostede mesma, pois nas últimas comisións, pois fai alarde de que melloraron os recursos neste ayuntamiento, non? Teñen todo a favor, teñen un orzamento aprobado, teñen maioría absoluta, teñen 11 asesores, pero teñen un alcalde a tempo parcial. Igual isto habría que cambiálo, non? E con todo isto non executan absolutamente nada do que prometen moito, neso teño que decir que son os mellores. En propaganda son os mellores. Roldas de prensa, promesas para barrios, anuncios de obras, titulares grandilocuentes, pero cando lemos os datos reais, todo isto se ven abaixo. Nin execución, nin proxectos, nin investimentos que cheguen á rúa, porque, señora Sanjurjo, 80 millóns de euros en licitación, pero díganos a adxudicación. Lo que nos interesa aquí é canto está adxudicado, cantas obras están na calle, cantos proxectos están listos, cantas obras teñen en execución na rúa neste momento. Me pode dicir unha obra que o Concello iniciara desde cero e que se este executando? Xa lle digo eu que ninguna. Presentan como un gran logro ano pasado un superávit de 13 millóns de euros. Falaba antes das accións, mire, a día de hoxe ningún cidadán compra accións, que non se revalorizan, ao contrario. E como conseguiron esos 13 millóns de euros? Pois subindo os impostos. Subiron o IBI, subiron augas, e sobre todo, con non gastar. Claro, despois vamos ter unha modificación de crédito aquí de 10 millóns de euros. Pois iso, señora Sanjurjo, o Concello non está para facer caixa, está para servir a cidadanía.
si vostedes non queren gobernar, pois díganno claramente, porque si chegaron aquí para estar 2 anos facendo anuncios e nada máis, porque os datos din que non fan nada máis, pois nada, sigan vendendo fume mentras os barrios agardan polos servicios e mentras a cidade se deteriora, que é palpable que a cidade se deteriora, porque aquí parece que este goberno solo se xoga a abrir Ferrol ao mar e o resto parece que non importa, o mantenimiento é bastante deficiente, bueno, o que falábamos antes, a parálisis da cidade, non? Bueno, por último, eso, Ferrol merece máis, merece execución, merece traballo e merece un goberno que este presente e comprometido. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde, bueno, señor Fernández Beceiro. Eu non salgo do meu asombro, os 80 millóns están todos adxudicados. Mire, e vostedes fixeron, xa dixen antes, 57 en 4 anos, un 400% máis, 4 veces máis por ano, e aínda vai ser máis, porque xa lle digo que falta a segunda mitade, que é o que vai a ser o mellor. Pero de todas maneiras, bueno, mire se estamos a tempo completo, porque aquí precisamente o único que falta hoxe aquí non é ningún de nós, é o seu líder da oposición, ou sexa que, bueno, do tempo completo habería que analizalo ben. De todas as maneiras, eu o que teño aquí son os datos, non? E se se empeñan, pois vamos a falar dos datos, eu os teño aquí. Queren que falemos de porcentaxes? Pois falamos. Non olvidemos que a estas alturas de mandato, ningún de vostedes tiña feito ningún orzamento. E nós, señor Fernández Beceiro, lle corrixo, non é que teñamos un orzamento feito, é que fixemos 3. Orzamentos. Máis do que fixeron todos vostedes en 8 anos de inacción e de parálisis. Pero falamos de porcentaxes e falamos de volúmenes, porque nós manexamos volúmenes moito máis grandes de presupostos, porque é que, claro, vostedes disfrazan os datos, non fagan como aquel ricachón que comeu unha galiña inteira e que lle decía un pobriño que non comera nada, que por estadística cada un comera media galiña, non? A ver, señores, vamos a ser un pouco serios, e xa lle digo, eu teño os datos aquí. No ano 2022, o seu, señor Fernández Beceiro, bueno, aínda non estaba vostede, penso, de concelleiro, aínda estaba a anterior concelleira de Facenda que logo dimitiu. No ano 2022, vostedes, o seu único orzamento que fixeron, presuposto de 65 millóns de euros. Canto executaron no primeiro trimestre? 9 millóns pelaos. 9 millóns dun orzamento de 65. Nós, no ano 25 agora, o noso terceiro orzamento en menos de media mitad do mandato, é que os datos, caramba, un orzamento de 92 millóns de euros, executamos no trimestre canto? 14 millóns de euros, 14. Que comparamos? 9 millóns sobre un orzamento de 65 e 14 millóns sobre un orzamento de 92. Entón, bueno, en fin, non vamos a meternos máis no tema, por eso a mí me gustan tanto os números, non? Pois, como decimos sempre, unha cousa son os contos e outra cousa son as contas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Sí, moi breve. Bueno, os contos son os seus, que cando se ve acurralada pola evidencia de que a cidade non vai ben, pois enseguida busca excusas peregrinas, como que o señor Mato non está. Xa me dirá vostede que ten que ver eso coa execución orzamentaria. Aí xa lle digo, eu o que lle recomendo, se quere acompaño incluso, é que vayamos barrio por barrio a ver en que mellorou a cidade con todos eses datos que di, se está mellor que antes ou peor. Garantízolle que está peor, Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas. Señor Rei, miren, os datos son que vostedes executaron o 2,6% dos investimentos nestes 3 primeiros meses, que no ano pasado executaron o 7,84% nos 12 meses do ano 2024, que durante 2024 deixaron de gastar 16 millóns de euros, que incrementaron en máis de 300.000 euros o gasto que destinan a asesores,
e que lle incrementaron a presión fiscal aos veciños en case que 2 millóns de euros. Esos son os datos. Son os datos do ano pasado e son o exemplo da súa práctica e da súa política económica. Ademais, non é a primeira modificación de crédito que pretenden facer, a que vamos tratar posteriormente por valor de 10 millóns de euros. Debe ser xa a terceira, é dicir, que isto é intencionado, non é que durante un ano vostedes deixasen de gastar e despois con ese diñeiro que deixaron de gastar o distribúen como vostedes consideran oportuno sin pedir contas, sin darlle contas a ninguén, e que o levan facendo desde que chegaron ao goberno municipal, e o destino de ese diñeiro cada vez é máis cuestionable. E estes son os datos, esta é a práctica, e esta é unha maneira de facer política que está moi lonxe, primeiro, de ser democrática e, segundo, moi lonxe de defender os intereses da veciñanza. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Sanjurjo, eu creo que ten que revisar o que significa licitación e o que significa adxudicación. Yo digo, aí hai un plan de formación na Diputación, que hai cursos, ao mellor lle podían aclarar eses términos, pero xa lle digo que non é o mismo licitar que adxudicar. Simplemente uns datos que xa dixo o voceiro do bloque, non? Pero, mire, entre o 2019 e o 2023, eses gobernos que tiñan todo paralizado, a execución media anual do orzamento era un 63%. No 2024 o PP, con maioría absoluta e 11 asesores, executou o 55,26%, o peor dato desde 2018. Pode votarnos, pode decirnos o que queira, pero que nosotros non tiñamos unha maioría absoluta, señora Sanjurjo. Si non, lle aseguro que tamén aprobábamos 4 orzamentos, dos que vostede parece que aprobar un orzamento aquí é unha cousa dificilísima con maioría absoluta. Pois non, é un trámite, señora Sanjurjo. O que é difícil é execútalo, que é o que vostedes non fan. Lle recordo, 2024, investimentos, o 7,84%. Non sei onde están esos 80 millóns de licitación, de adxudicación. 2025, o 2,1%. Pode vendernos o que queira. Os datos son os que son. Moitas gracias. Moitas grazas. Turno brevísimo de peche, señora Sanjurjo. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Señor Fernández Beceiro, sei perfectamente a diferencia entre licitación e adxudicación. Perfectamente. E o dixen ben. 80 millóns de euros adxudicados. Volvo a repetir, o 400% do que fixeron vostedes nos 4 anos. E lle digo o mismo que lle dixen no pleno anterior. Ten agora tempo, os plenos duran, sabe que 4 ou 5 horas, pode poñerse a sumar, seguramente conseguirá os 80 millóns. Se algún dato non lle aparece, o luns ou o martes falamos del. O problema é do que partíamos de atrás, sin contratos e con contratos vencidos. En estes 2 primeiros anos tivemos que facer proxectos, blindar financiación e licitar. Fixemos un plan estratégico, fixemos unha axenda urbana 2030, fixemos 3 orzamentos, etcétera, etcétera, etcétera. Porque cando chegamos non había nin organización, nin planificación, nin proxectos. Bueno, nin cartos. Estaban máis de 20 millóns de euros sin control por problemas económicos. Como dixemos, nada máis chegar no primeiro mes que fixemos. Por eso podemos afirmar, como dixen antes, que o mellor está por chegar. Moitas grazas. Dada conta, pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Eu creo que o 4, 5, 6 conxuntamente, non? Moi ben. Bueno, pues, proposta de aprobación dos recoñecementos extrajudiciais de crédito dos puntos 4, 5, 6. Novamente, señora concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. De novo, pois moi rapidiño, non, posto que queda moito de pleno, e mentras o señor Fernández Beceiro suma os 80 millóns, pois o punto ademais xa o levamos á Comisión de Contas correspondente. Son 3 expedientes, un expediente de 4 facturas que suman 3.681 euros, un segundo expediente de unha soa facturiña de 118 euros e un terceiro expediente que tamén é de unha soa facturiña de 1.083
euros. En total, pois 4.000 e pico euros. 5 facturas son do ano 2024 e hai unha factura do ano 2022 que é de 1.000 euros redondos e que corresponde a unha actividade da camiñata para maiores dos 65 anos. Bueno, cando veñen facturas a pleno é porque ou ben son de exercicios anteriores ou ben porque non seguiron o procedemento de tramitación adecuado. Eu pasei aquí sentada no sitio que agora se senta o meu compañeiro José Pontefar. Querido Pepe, eu pasei aí 4 anos sentada nese mismo sitio, e co señor Mato de alcalde. Conto este conto porque eu mesma vin cos meus propios ollos como se traían pleno tras pleno e mes tras mes expedientes de recoñecementos extrajudiciais de facturas. E podo afirmar e afirmo que eran de cantidades ben gordas. Recordo expedientes de 1 millón de euros que estaban tramitados de maneira irregular e a maioría tiñan moitos centos de miles. Todos os meses. Agora xa levábamos varios meses sen traer ningunha factura a este pleno e aproveitamos a xuntar unhas poucas de tan pouquiño importe, bueno, por eso xa me tomo a liberdade de chamarlles, en vez de facturas, facturiñas, non? Bueno, pois esta é a maneira de traballar con orden, con planificación e correctamente. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Bueno, isto xa é o colmo, señora Sanjurjo. O sea, que nos tome a pitorreo e diga que non veñen facturas gordas cando os levan todos a Xunta de Goberno local por non facer un debate público sobre elas, é que é increíble, vamos. Eu creo que ten unha cara como un piano de grande, así de claro teño que dicirlo. Pero bueno, nestes puntos, nos, como sempre, imos manter a nosa abstención. Bueno, non quero deixar o anterior seguir o argumento, porque realmente é que deixame vostede pasmado. A todas as facturas de Urbaser, do lixo, da recollida de residuos e limpeza viaria, onde están? Están en decretos que aproban vostedes agora. E por eso non están aquí, porque obstaculizan o debate público desas facturas. Esa é a realidade. Esa é a realidade. É un dato, como di vostede. Bueno, en fin, das facturiñas que traen aquí, nos en comisión preguntamos por 2 comidas ágapes que tiveron lugar no Parrulo, por importe de 200 euros unha e 300 euros outra. Dixeron que estaban no expediente, en Cívidas, consultamos e non tivemos acceso a elas. Entón, deixo aquí este rogo para vender a comisión. Se nos pode dicir que disfrutou dese ágape para a seguinte comisión, estaríamos agradecidos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, bueno, traen vostedes aquí as facturiñas, como lle chaman vostedes, porque los facturones, eso xa os levan á Xunta de Goberno, aí donde se aprueba lo gordo, aí donde pagan lo que tienen que pagar. E así levan a metade do mandato, porque a realidade é que seguimos sin contratos e sin o contrato máis caro deste Concello, sin que teña un procedimento regularizado e normalizado. E siguen vostedes traendo facturiñas a pleno, porque claro, os debates importantes é mellor non dalos, silencialos, quitarlos ao público e á veciñanza que poidan dar a súa opinión sobre eles e que se enteren de que realmente o que está pasando na cidade de Ferrol. E isto é o que vostedes levan facendo desde que chegaron a este goberno. Pero eso sirve a lei de grandes cidades, para que vostedes poidan limitar o debate público e poidan contratar asesores. Para eso o fixeron, e con eses obxectivos a están implantando. E que xa na metade do mandato sigan vostedes sin resolver os grandes problemas que hai de contratación neste Concello, con máis de 20 millóns de euros de servizos sin contrato, pois creo que, cando menos, merecería unha explicación e non este tipo de intervencións como as que fan vostedes en este pleno municipal, que, sinceramente, creo que deberían, cando menos, respetar un pouco a xente que está asistindo a este tipo de debates. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Bueno, señora Sanjurjo empezou a súa intervención dicindo, vou a ser breve, que hai moitos puntos neste pleno, pero claro, cando se dicen verdadeiras, teño que decir que burradas, porque, o sea, decretos, número 34, decreto de intervención, aprobación de facturas. A ver, que non nos faga tontos, o sea, as facturas que veñen aquí, pois son seguramente porque teñen ese trámite
de vir ao pleno porque son de anos anteriores, e o resto as están aprobando en xunta de goberno. Entonces non veña aquí a decir que... Porque, mire, señor Sanjurjo, seguramente vai a ser a mellor concelleira en contabilidade da historia, pero a contabilidade eleccións non gana, eso xa yo digo. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Pois moitas gracias, señor alcalde. Bueno, espero que para pechar, señor Suárez, a Xunta de Goberno local non vai ningunha factura. Non está vostede actualizado. Non está vostede actualizado. Non sabe nin siquiera que Ferrol agora está rexida como gran ciudad. Isto xa non é o desbaraxuste do seu mandato. Xa non é o desbaraxuste do seu mandato. Bueno, non é que o diga eu, xa ve que o din os propios veciños, non van impedir que Ferrol salga adiante. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Sí. Segundo, señor Suárez. Bueno, eu quero insistir. Vostede dixo aquí que no goberno de Ángel Mato viñan facturas astronómicas e que agora non veñen. E quero aclarar que as facturas son as mesmas ou máis incluso, e que se aproban vostedes por decreto. Pode retrocer a realidade o que queira, que non sabemos nada, que somos todos uns burros e todo o que queira. Pero vostede aquí soltou unha mentira que é impresionante que teña a cara para facelo así. Nada máis. Bueno, gracias, señor alcalde. Señora Sanjurjo, vale, son por decreto. Da igual. Pero sigue habendo as mesmas facturas que había antes, Porque vir aquí a decir que se sentaba no sitio do señor Pontefar e que había un montón de facturas que ahora non veñen, claro que non veñen porque ahora a competencia a ten o señor alcalde. Claro que non veñen. Que non son esas personas que dicen que decían que... Porque soltou aquí agora ao final que había unhas personas que tamén din que Ferrol vai mellor, non sei que, non sei se o pode aclarar. Moitas gracias. Moitas grazas. Turno breve de peche, señora Sanjurjo. Nada, señor alcalde, eu penso que se están liando e como non teñen nada que decir e non teñen argumentos, pois disparan perdigós sen haber paxaros. Pechamos o debate. Moi ben, pois vamos a votar os tres puntos conxuntamente, puntos 4, 5 e 6. Votos a favor. En contra. Abstencións. As propostas quedan aprobadas por 13 votos a favor e 11 abstencións. Pasamos ao punto 7, pero temos unha solicitude de palabra. Damoslle a palabra a Manuel Ángel Sendón López. Moitas gracias. Señor alcalde, señoras e señores representantes dos cidadás nesta corporación, compañeiras e compañeiros, veciñas e veciños, boas tardes. O motivo desta intervención, unha máis das moitas que hemos traído a este Concello en sesión plenarias, é para dicir por fin. E digo por fin porque despois de máis de 10 anos reclamando o comenzo do saneamento do rural, podemos decir que o mismo está posto a andar e con visos de comezar as obras neste ano 2025. Nós decimos que o pasado, pasado é. Solo sirve para valorar algo que xa non ten remedio. O presente, presente é. Vale para ter esperanza nas promesas. E o futuro, futuro é. Este sirve para ver se o olvido do pasado e as promesas do presente valeu a pena telas en conta. Por todo elo, este presente e futuro é o que hoxe nos traen aquí porque entendemos que os veciños e veciñas do rural merecemos ter un futuro mellor, sobre todo no capítulo de dotar a zona rural dos servicios que tan necesarios son para a poboación. Sobre todo nos tempos que estamos e que fan que os impostos e dereitos do rural son iguales
que os do Ourubán. Creemos que somos merecedores da execución desta obra, tan importante como tan demandada e tan obrigatoria polas leyes europeas, tanto medioambientais como sanitarias. Por elo, como dicía ao principio do meu discurso, podemos dicir, por fin. O 18 de xaneiro do 2024 firmase un protocolo de colaboración entre Augas de Galicia e o Concello de Ferrol para o saneamento do rural. Este protocolo, entre outras cousas, di o seguinte: para o desenvolvemento das actuacións constituirase unha comisión de seguimento integrada por 2 representantes de cada parte. A comisión asumirá as seguintes funcións: impulsar e avaliar o cumprimento deste protocolo propoñendo as actuacións que se consideren precisas, interpretar, en caso de dúbida, o contido deste protocolo, fomentar o intercambio de información entre as partes e promover a busca de solución ás discrepancias que puderan xurdir. A vista deste protocolo, solicitamos formar parte desta comisión. Componentes da Corporación de Ferrol, vostedes representan a diversos partidos políticos que se han presentado nas últimas eleccións municipais, con programas electorales distintos, aunque o certo é que todos coinciden nalgo, e é que prometen traballar por e para os veciños. Sin embargo, as demandas destos, en moitas ocasións, non se teñen en conta. Non hai máis que ver a cantidade de mocións plenarias aprobadas, e nas cales non se les fai moito caso. Todo isto conleva a que os veciños cada vez máis estén desencantados da clase política. Bueno, acaban de falar aquí todos vostedes dos veciños, non? Non sei se é certo ou mentira, pero bueno, que se acaba de falar que todos estamos contentos, outros que non estamos tan contentos, e así nos vai a todos. Bueno, decía que cada vez máis estén desencantados da clase política. Ver a enquisa de sondaxe publicada na Voz de Galicia o pasado domingo, e que acudan cada vez menos as urnas, chegando, en moitos casos, a superar máis do 40% da abstención. Lles quero recordar que para estar neses asentos han sido elexidos democráticamente por medio dos veciños a través das urnas. Sempre se di que a política municipal debe ter un fin, o cal debe prevalecer por encima de todo, e ese fin debe ser a cercanía coas veciñas e veciños que representan. Tamén o bon uso e gobernanza dos caudales públicos e, sobre todo, gobernar para todos os cidadáns, independentemente do credo político e da zona territorial donde vivan, urbano ou rural. Como decía, os cidadáns, mediante o noso voto, eleximos os nosos representantes municipais con un fin, e ese debería ser que durante o seu mandato nos solucionen a maioría dos problemas, tanto personais como de cidade, e non que nos creen máis problemas dos que xa temos, que temos moitos. Por todo o anteriormente exposto, aunque sé que é difícil para vostedes, lles propoño que por unha vez deixen de pensar neste pleno como integrantes dun partido político, no cal a disciplina de voto está por enriba de todo, e traten de pensar na súa condición de cidadán e de veciño de Ferrol. Podemos entender e comprender que é hora de valorar o punto do orden do día que se trae a este pleno para a súa aprobación, vostedes teñan dudas, reproches, interés político, desconfianza e incluso disconformidades coa proposta e o proxecto. Poido asegurarlle que os veciños e veciñas do rural non entenderíamos nin comprenderíamos que este punto do orden do día non sexa aprobado neste pleno por maioría absoluta, pois, como dixe anteriormente, o rural necesita responsables políticos con pensamento cidadán que englobe non só os veciños do urbán. Se logo entenden que é o momento de reproches e liortas, está no seu dereito de facelo, pero poido asegurarlles que os veciños do rural lles agradecerán que hayan votado pensando en eles. Señoras e señores que conforman a túa corporación, e apelando a súa condición de cidadás, aínda que sabemos que non é condicionante para a aprobación do punto que se trae este pleno, volvo pedirlles o seu voto afirmativo para que de unha vez se poña en marcha o tan demandado e necesario saneamento do rural e deixen de poñer paus nas rodas e, sobre todo, pensen nos veciños. Teñen a seguridade que os veciños do rural llo agradecerán. Nada máis e moitas gracias por a súa atención. Moitas grazas.
presenta a proposta de aprobación inicial do expediente de modificación de crédito 56/2025, subexpediente 1/2025 de suplemento de crédito e subexpediente 1/2025 de crédito extraordinario a Concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois grazas de novo, señor alcalde, e gracias a Sendón pola súa dedicación sempre, non, e a súa loita na zona rural, que sempre foi a gran olvidada, non? Especialmente nos últimos anos. Bueno, hai que recordar, me chama vostede contable, señor Fernández Beceiro, pero xusto é xusto. Foron sempre os grandes olvidados e hai que decir que pagan os mismos impostos que o resto das zonas, non? Entonces, bueno, ata agora só foron moitas boas palabras, se falaba do saneamento do rural, do saneamento do rural, do saneamento do rural, pero ningunha sola acción. É xusto é dicilo. Ningún solo euro se lle puxo o cartel de saneamento do rural. Como ben saben, este alcalde, no noso primeiro orzamento, no 23, nada máis chegar ao goberno, aportamos 600.000 eurazos con nome e apelidos, saneamento do rural. E ese foi o primeiro paso. Primeira vez que se metía saneamento de rural nun presupuesto, non? Porque de nada sirve falar se non se pon o parné encima da mesa. O resto é ruído e falar barato, non? No presuposto do 25 metimos outros 332.000 euros para o saneamento do rural. E agora aportamos 900.000 eurazos máis, eurazos porque, bueno, é bastante carto, hoxe, neste punto, que suman 1,8 millóns de euros. 1,8 millóns de euros que xa están blindados para garantizalo. Isto xa non ten marcha atrás. Así que, gracias aos 3 presupostos que xa fixemos, miren si valen de algo os presupuestos, temos o necesario para a fase 1 do saneamento do rural, co apoio da Xunta de Galicia, claro, que apoia a Ferrol e pon o 70% e o Concello pon o 30%. Pois este é o punto, O Concello de Ferrol incorpora máis de 10,2 millóns de euros para inversións e servicios do proxecto de cidade. Gracias, como dixen, a que fixemos 3 orzamentos, pois contamos coas partidas necesarias e poderemos levar a cabo todos eses proxectos importantes, como, por exemplo, o saneamento do rural, algo que será histórico. Gracias a que se está facendo unha boa xestión económica, pois durante estes anos, nos permite agora facer esta incorporación de remanentes, non? E con estes 10,2 millóns dotamos de crédito máis de 75 actuacións para a cidade, para aumentar ou completar actuacións en todas as áreas e en todas as concellerías. É a máis alta incorporación de remanentes que se recorda, non? Falábamos dos 900.000 para o saneamento do rural, pero tamén temos que meter 2,8 millóns de euros para pagar as débedas pendentes con Urbaser. Esta é a estimación de 2,8 millóns, e, bueno, aquí hai que ir á orixe, non? Débeda con Urbaser, pois un dos regaliños que nos deixou o goberno anterior. Miren, eu teño aquí o informe que falaba antes que fixemos nada máis chegar ao Concello, non? Identificamos máis de 20 millóns de problemas económicos serios. Pois aí vai o que identificábamos como problema económico número 2, que estaba sen resolver e, bueno, pois teremos que dar agora pois unha solución definitiva, non? Aquí dixéramos que había un agujero económico co servizo de limpeza e residuos de 5 millóns de euros, 5,2, efectivamente calculamos cando chegamos, e imos a intentar, bueno, pois que sexan 2,5, non? Estamos defendendo os intereses municipales. Porque que poña o grito no ceo quen durante 8 anos non licitou o servicio máis importante do Concello, en fin, non vamos a entrar moito neste tema porque non se trata de mirar para atrás, se trata de mirar para diante, como dixo Sendón, e sacar as cousas para diante, non?
Con isto comenzamos, como digo, a resolución do problema, pero aínda queda moito problema por resolver. Estos son temas técnicos, hai uns auditores, hai unha intervención municipal, non somos nós os que decidimos os importes, está o Consello Consultivo de Galicia, e con todas as garantías agora se está facendo ben e defendendo os intereses municipais. É evidente que os costes son moi elevados, pero, bueno, fundamentalmente porque durante 10 anos non tivemos un novo contrato. Ese é o orixe do problema. O dixemos cando chegamos, que, como digo, diagnosticamos estes 5,5 millóns, e, bueno, pois todos os problemas económicos que detectamos ao chegar, todos os temos xa enfocados. E xa moitos deles completamente resoltos, que non é pouco, lle lo podo asegurar. E outra partida importante polo importe é 1,5 millón para o convenio coa Xunta de Galicia para o proxecto de rehabilitación urbana. Un convenio de 12 millóns de euros para un plan de barrios, inversións para todos os barrios. Que ollo dato, estamos blindando inversións hasta o ano 2028, e que despois temos que escoitar que non planificamos, en fin, porque outro 1,5 millón xa o temos metidos nos orzamentos do 23 e no 24, paso un pouco como no rural, xa fomos metendo partidas para poder agora ter os cartos preparados, non? Outro 1 millón para o pintado e sinalización, 942.000 euros, outro regaliño que nos deixaron, porque levan 10 anos, repito, 10 anos sin pintarse os pasos de peóns e toda a sinalización das nosas calles. Dous datos máis, porque, bueno, son varias follas, como digo, son 75 proxectos, pero me gusta falar de 600.000 euros para a mellora das instalacións deportivas e medio millón de euros para as áreas de política social, emerxencia social e igualdade, porque sempre hai que estar do lado dos que máis o necesitan. 275.000 euros máis para a política social e 166.000 euros para o fomento da igualdade, conciliación familiar e formación para mulleres en situación de vulnerabilidade. Nada máis pola nosa parte e agardamos o que de seguro vai ser un voto favorable de todos os grupos por unanimidade, como dixo Sendón. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, primeiro, estos son remanentes, xa yo dixen en varias ocasións de que gobernan, que neste Concello, cando hai remanentes, establecen acordos coa oposición para ver en que destinar estes cartos, que son nada máis e nada menos que 10 millóns de euros. Eso viñase facendo nos anteriores gobernos, vostedes non queren negociar nin falar de propostas que poidamos ter, pois unha mostra máis da democracia. E non só non queren falar, senón que meten este conxunto nun lote único, o que tampouco permite facer unha obxección a algunha partida, estar a favor dunha, estar en contra doutra. Por exemplo, o saneamento do rural, evidentemente, señor Sendón, resto de veciños e veciñas da zona rural, nos estamos contentos de que se vai a materializar. Ogallá tiveramos nos esa axuda da Xunta no seu momento para poder facelo, pero non tiñamos a gaivota aquí pintada na camiseta e non puido ser. Agora que goberna o Partido Popular non hai máis que unha choiva de millóns para plans de barrios, para convenios, para arreglar escolas, e aquí, por desgraza, eso é a política de baixa estofa, que digo eu, que únicamente hai cartos públicos dos nosos impostos provintes da Xunta de Galicia cando goberna o PP na cidade. Creo que eso é bastante vergoñento. Non se nos dá opción a votar o saneamento de forma independente. Nos votaríamos de bo gusto a favor, aínda que non é o noso sistema preferido, vostedes xa o saben, pero non podemos votar a favor desta proposta cando aquí se mete de todo, sen ningún tipo de diálogo, sen ningún tipo de negociación e cunhas prioridades que non son compartimos. Tampouco imos votar en contra, xa yo dicimos, imos favorecer a maioría absoluta, porque creo que os que están aí enfrente van votar todos a favor, salvo error ou omisión, entón non vamos a obstaculizar esta cuestión. Entrando no expediente, eu creo que, bueno, este expediente o que sí que demostra cales son as prioridades deste goberno. É dicir, temos para estas obras
magníficas que aínda non se veu nin a primeira pedra, unha cantidade astronómica de cartos, pero quero detarme nas partidas pequenas, no que realmente, como digo, lle importa a xente. Vostedes falan das enquisas, de sondaxe, todo este rollo, pois aí tamén ven as preocupacións de cidadanía. Eu non lles dou moito valor, pero sí que creo que comparto bastante desas preocupacións. En xuventude, de 10 millóns van a dedicar para os nosos mozos e mozas da cidade 18.000 euros nun servizo de dinamización durante a fin de semana. 18.000 euros de 10 millóns, que deben ser para unha tirolina ou algo así. Non sabemos se é de tirolina, unha noria ou o que será, pero 18.000 euros de 10 millóns para a xuventude, bueno, bastante significativo. Logo, para igualdade, 166.000 euros de 10 millóns. De 10 millóns de euros, 166.000. O sea, pouco máis do 1%. E para benestar, 285.000 euros, que se restamos os 250.000 que veñen para axudas de emerxencia social, benvidos sexan, os restos 35.000 son para eventos, galas. Non hai unha política firme de establecer políticas de igualdade, políticas de benestar social. Viven no eventismo permanente, tanto na cultura, como na xuventude, como na igualdade, como en benestar. Creo que teñen que ter unha folla de ruta que realmente atenda as necesidades da cidadanía. E xa non digamos emprego. En emprego son 0 euros, e que non hai ningún euro destinado a crear emprego. A mí me parece moi significativo este documento, reflite perfectamente cales son as súas prioridades, e os 3 millóns de euros de Urbaser, onde está esa cantidade desglosada? Por que son 2.800.000? O único que temos é un informe de Consello Consultivo que exixe o Concello un informe que diga canto hai que abonarlle polos atrasos no beneficio industrial, etcétera, etcétera, e que eu creo que queda un poquinho a batalla, porque as auditorías do Concello o que din é que cada ano Urbaser ten un superávit inxusto de 800.000 euros que envensou no seu beneficio en contra do Concello. Entón, bueno, creo que, como digo, este documento únicamente recolle actuacións unilaterais nas que se prioriza a obra sobre o benestar das persoas. Non podemos estar de acordo con el, non obstante, non imos obstaculizar a súa aprobación e nos imos a abster. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu estou de acordo con a cousa que vostedes dixeron, e que esta é a máis alta incorporación de remanente que se lembra en este Concello. Seguramente teñan vostedes razón, e creo que eso evidencia cal é a súa práctica política. Vostedes deixan de gastar o ano anterior e o ano seguinte, neste caso no ano 2025, deciden distribuir o que deixaron de gastar en función de que vostedes consideran oportuno, sin que eso teña o mínimo debate público nin político. No ano pasado deixaron de gastar 16 millóns de euros, deso teñen posibilidade de distribuir 10 millóns de euros en función de que vostedes consideren oportuno, e nos traen agora unha modificación de crédito de 10 millóns de euros. É dicir, mal porque non gastaron e mal porque o distribúen en función exclusivamente dos seus caprichos. Porque nesta modificación de crédito chaman cando menos a atención algunhas cousas. A primeira é que nos traen un conxunto de contratos menores de 18.000 euros para desenvolver proxectos. Isto, en todo caso, sería o menos salientable desta modificación de crédito, pero, bueno, dá boa conta da súa práctica e da súa dinámica. Pero é que, ademais diso, traen vostedes unha liquidación á Xunta de Galiza polo plan de transporte metropolitano de 91.000 euros. É dicir, vostedes pretenden pagarlle á Xunta de Galiza 91.000 euros máis do que xa tiñan presupuestado para este ano 2025 pola xestión do transporte público, despois de que durante o ano 2024 os traballadores desa empresa fixeran unha folga diante da cal vostedes, ademais de mirar para outro lado, estiveron torpedeando esa folga polo feito de que non lle descontan eses importes a empresa, senón que ademais nos cobran demais respecto do que tiñamos que pagar. E non só contentos con eso, nos traen unha proposta non,
unha decisión que vostedes tomaron na Comisión de Seguimento dese Plan de Transporte de Metropolitano para subir a aportación que fai o Concello de Ferrol pola prestación dese servizo por parte da Xunta de Galiza en esta anualidade. E diante diso, vostedes, nesa comisión, calaron, asentiron, trouxeron esa proposta á comisión pertinente deste Concello e agora fan unha aportación a maiores de 91.000 euros. É dicir, vostedes están únicamente salvándolle e gardándolle as costas á Dirección Xeral de Mobilidade diante dunha política nefasta non só de mobilidade, senón diante dos dereitos laborais das persoas que fan ese traballo cada día. Traen outra proposta para incrementar a dotación coa cal patrocinan o Racing de Ferrol en 150.000 euros. Despois de facer unha aportación de millóns de euros para pagar a iluminación dun estadio e que se puderan retransmitir eses partidos por televisión. Menos mal que estes son los de fuera. Se chegan a ser dos de dentro, non sei que pasaría. E o máis significativo desta modificación, cando menos para nós, e o máis importante no que ten que ver coa política municipal deste Concello, esa modificación que pretenden facer de 2,8 millóns de euros en concepto de indemnización á empresa Urbaser. Bueno, eu creo que isto, se non é para rirse, pouco lle queda. Se non fora o triste que é a práctica que vostedes levan desenvolvendo desde que chegaron ao goberno. Urbaser leva sin contrato desde o anterior goberno do Partido Popular. A última auditoría que hai, que nos coñezamos, se cadra teñen vostedes outras, a última auditoría que nos coñecemos, que do ano 2018, ven a decir que Urbaser lle debe 300.000 euros da liquidación dese ano polos beneficios que obtivo ao Concello de Ferrol, porque cando chega a un determinado porcentaxe de beneficios, ten que facer unha aportación ao Concello de Ferrol. Ainda estamos agardando que por parte deste goberno local se lle reclame. Durante o ano 2023, Urbaser cobrou unos 800.000 euros máis polo canon de Sogama. Non fai falta que non lo suba a Xunta de Galiza, xa non lo sube Urbaser e xa teñen a complicidade do goberno local para calar e non decir nada. Urbaser leva máis de 10 anos sin contrato e estamos xa a metade do seu mandato e aínda non temos ningunha soa proposta para resolver esta situación. E diante desta situación, o único que se lle ocurre traer a este goberno municipal desde que chegou a dirixir esta cidade é unha modificación de crédito para pagarlle 2,8 millóns de euros a Urbaser despois de que Urbaser se este quedando con millóns de euros todos os anos de todos e de todas nós e que non teñan xustificación. Esta é a práctica política deste goberno. E creo que o mínimo que deberían facer é dar explicacións deste tipo de decisións e non traelas desta maneira a través dunha modificación de crédito sin explicación de ningún tipo nin xustificación de ningún modo. E tampouco teña tanta presa que xa remato e a súa representante falou que lle deu a gana e con todo o dereito. Non lle vou decir eu que deixe de falar. Moitas grazas, señor Rey. Moitas grazas, non está usted falando tranquilamente. Disculpe, tratamos de cumprir os tempos que senón temos moitos puntos. Señor Fernández Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Me parece ben o de cumprir os tempos, pero todos, evidentemente. Bueno, querer convertir unha modificación de crédito nun debate sobre o saneamento me parece, cando menos, torticero. Aquí non estamos debatindo o saneamento do rural. Aquí estamos a debatir unha modificación de crédito. E que non se preocupen na zona rural que, vamos, vai salir por maioría absoluta. Senón, se as contas non me fallan. Nos anunciamos que non vamos a votar a favor desta modificación de crédito, tampouco vamos a votar en contra, pero, bueno, por diferentes motivos. Primeiro, esta é a modificación de crédito número 56, que non está mal para 5 meses de orzamento, non?
un ritmo que revela o que vimos dicindo desde o principio, que a señora Sanjurjo non lle parece ben que digamos que non se planifica, pero que isto demostra unha vez máis que o orzamento do Partido Popular non é unha ferramenta de planificación, é un simple trámite que logo se retorce, se parchea e se modifica constantemente. Este expediente incorpora partidas necesarias, sí, pero que deberían estar perfectamente previstas no orzamento, entre elas o saneamento do rural. Por exemplo, a partida para socorristas, que, por certo, os voto de menos. Por que non viñeron a falar os socorristas ou as persoas maiores de 65 anos ou alguén do Racing do Ferrol? Porque tamén van partidas nesta modificación de crédito dirixidas a eles e non veo nadie a falar de ese tema. Solo estaban preocupados polo saneamento do rural, non? Bueno, eso, 449.000 euros para os socorristas, o que xa se falou da indemnización do Ruaser, ou actividades culturais, deportivas, contratacións, proxectos técnicos. Todo isto non se planificou cando se fixo ese maravilloso orzamento que nos detallou a señora Sanjurjo? Pois non se acordaron, porque se a táctica é facemos un orzamento e como deixamos sin gastar o que decimos que vamos a gastar, pois logo nos sobra e vamos a poñer outras partidas, que, bueno, lle faremos un seguimento a ver cantas. Bueno, é verdad que poñen aquí moito gasto corriente que seguramente pois van a gastar. Vamos a ver das inversións pois cantas fan, non? Pois eso, o Partido Popular goberna a base de remanentes e modificacións, non cun proxecto claro, ningún modelo de cidade. A situación agrávase cando vemos que en paralelo estas modificacións non se executan. Entonces, no primeiro trimestre de 2025, volvemos a decir, o orzamento é un 12,3%. Se multiplicamos por 4, pois van a unha execución de un 48%. Vai ser máis, xa yo anuncio que vai ser máis do 48%. Non se preocupe, señor Sanjurjo. En investimentos, pois estamos tamén nun 2,09%. É dicir, fan modificación, pero logo non as executan. Bueno, desde o Grupo Socialista, como dixen antes, non imos bloquear esta modificación porque evidentemente contén gastos necesarios, pero tampouco imos avalar este caos. Nos gusta, como decía antes o presidente da Agrupación da Zona Rural, de que quería un voto unánime. Pois claro que nos gustaría un voto unánime para este punto e para moitos outros, pero para eso hai que xuntarse coa oposición, hai que falar, hai que discutir, hai que meter un punto e quitar outro. Este goberno, pois eso non o ten como práctica habitual, non o fai nunca. Entonces, pois evidentemente, xa eso frena que nosotros podamos aprobar algunhas cousas. E por iso nos vamos a abster. Facemos desde a responsabilidade, pero tamén desde a firmeza. Ferrol merece un goberno que planifique, que execute e que sexa serio cos cartos públicos. E dúas perlas que nos soltou antes a señora Sanjurjo. Había unos problemas económicos cuando llegaron de 20 millones de euros, pero hicieron las fiestas más caras de la historia. Non sei que pasou aí. Debía de haber algo por aí que se lles escapou. E outra cousa, nos alegramos evidentemente que se falla a facer o saneamento do rural, pero quería recordar dúas cousas. Primeiro, que o Partido Popular votou en contra durante 8 anos das contas de Mafesa. Eso provocou que Mafesa non pudera desarrollar o PEC, o Plan de Execución Concertada que aprobou o señor Rei Varela, donde se contemplaba o saneamento do rural. Quizá esta paralización tamén influye no que hoxe están a reclamar os propios traballadores, a pérdida de poder adquisitivo. Quizá influye en eso. Para qué? Porque, ademais, 8 anos paralizadas as contas de Mafesa para chegar aquí coa súa maioría absoluta e aprobalas sin mover unha coma, cando o señor alcalde decía repetidamente que había que reformularlas, algo que sabía de sobras que as contas non se podían reformular. Chegaron aquí e as aprobaron, sin poñerse colorados. As aprobaron. Despois, no punto dos traballadores, tamén faremos fincapé neste tema. E por outro lado, o señor presidente da Xunta, en novembro de 2022, no edificio da Xunta, se comprometeu co anterior alcalde a iniciar a primeira fase no primeiro semestre de 2023. Como di o señor Jorge Suárez, non levábamos a gaivota na camisa e tivemos mala suerte. Nada máis e moitas gracias.
Moitas grazas. Señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, para rematar, non, señor Suárez, falamos de 10 millóns de euros para a transformación da cidade e vostede usa a súa intervención para preguntarnos pola tirolina. En fin, Arán, por favor, xa lle explicarás na próxima comisión pois como é a tirolina. Señor Fernández Beceiro, como vai cos 80 millóns? Vai ben? Vai sumando? Ten algunha dúda? Mire, pregúntelle ao señor Rivas por que non aprobou as contas de Mafesa nos 8 anos anteriores. Pregúntelle ao señor Rivas, que hoxe ven como moi crecido, resulta que non aprobou el as contas de Mafesa. Entón, pregúntelle por que non as aprobou e non se puido facer todo eso que vostede decía. En canto a gaivota, é verdad que vostedes non tiñan a gaivota, pero bueno, como teñen a rosa roxa, a ver se é verdad que conseguimos o tren a Ferrol. E, señor Rivas, se leva 10 anos sin contrato, se levaba 10 anos sin contrato, é a súa responsabilidade. Porque que fixo vostede, señor Rivas, estes 8 anos? Por que non evitou vostede? Porque lle debían un favor tanto o señor Rivas, o señor Suárez como o señor Mato, que se non está lle deben un favor moi grande, porque gracias a vostede foron alcaldes desta cidade 4 anos. Lle deben un favor eles. Ferrol non lles debe ningún favor, pero eles dous sí que lles deben. En fin, saben cal é a diferencia entre vostedes e nós? Que nós escoitamos os veciños e as veciñas, porque cando un escoita se equivoca menos e acerta máis. Por eso, porque escoitamos ben agora 150.000 euros para a urbanización da Rúa Pérez Parallé, e porque escoitamos, inyectamos agora 250.000 euros máis para axudas de emerxencia social para necesidades básicas, e 166.000 euros máis para favorecer a conciliación familiar, o fomento da igualdade e a formación para mulleres vulnerables. O señor Rivas decía antes que imos repartir os 10 millóns cos amigos, pois non sei se se refire a estes amigos. En fin, remato como empecei. Máis de 10 millóns de euros para inversións e servizos do proxecto de cidade. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Bueno, estamos acostumados a saídas de ton da señora Sanjurjo cando non ten nada que dicir. Eu que lle preguntaba ao señor Arán, ou don Arán, ou como que era o tratamento que lle faga, que a xuventude en 10 millóns de euros ten 18.000 euros, que con eso como moito pagaron a tirolina, eso que me refería. Non preguntaba pola tirolina, preguntaba por que lle importan tan pouco a xente nova da cidade, e por que lle importa tan pouco o emprego na cidade, cando hai 0 euros para o emprego. Entendo que a intervención do señor Sendón viña no sentido de que xa está ben de que existan cidadáns de primeira e de segunda, non? Cidadáns da zona urbana de primeira categoría e cidadáns do rural de segunda categoría, pero con eso, o mesmo argumento, cabe preguntarse se os traballadores e traballadoras de Mafesa son de segunda categoría, porque os que xestionan e van xestionar todo ese saneamento da zona rural son os traballadores e traballadoras de Mafesa, e vostedes a eles sí que non os escoitan, que escoita selectiva según os interese ou como funciona a cousa. Bueno, eu xa dixen na primeira intervención que dos 10 millóns de euros vese claramente cales son as súas prioridades, a súa nula capacidade de interlocución cos grupos da oposición, e que as materias tan sensibles como xuventude, emprego, mocidade, benestar, igualdade quedan relegadas a un segundo plano para a súa vanagloria con esas grandes obras das que non vimos ningún ladrillo aínda. Gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Mire, señor Rei, cando me refiro aos amigos, refírome aos de sempre, a Mafesa, a Urbaser, a Dirección Xeral de Mobilidade. Digo porque preguntan, parece que non saben quen son. Deberían ser coñecidos e coñecidas para todos e para todas vostedes, dado a estreita relación que manteñen con eles. E durante todo este tempo, o que sí... Non sei moi ben a que se refire, señor Rivas. Non sabe a que me refiro? Creo que yo expliquei na miña primeira intervención. Non sei se vostede... Perdón?
se vostede non é consciente de a que está destinando este diñeiro, pois non sei que non é. E, repito, creo que se o sei eu, máis o deberían saber vostedes. E o que si fixemos durante estes anos é evitar que, por exemplo, se pudera desenvolver un contrato cun informe de intervención que afirmaba que a proposta que vostedes tiñan para a xestión do lixo era ilegal. E iso foi o que fixemos. E sabe a que destinan estes 10 millóns de euros? Pois, en parte, sustancialmente, e a parte máis significativa, a manter o status quo deses amigos e amigas que parece que agora non coñecen tanto de administracións públicas como de outros entes. E por último, si o goberno tivese algunha intención ou a vontade de que respecto de cuestións como saneamento na zona rural existise un voto unánime de todos e de todas nós, o que faría é presentar unha proposta na cal falásemos exclusivamente respecto de esa cuestión. E esa é a proposta que me gustaría, cando menos, vostede tivese en conta no momento actual e que faga unha votación diferenciada do punto no que se refire ao saneamento da zona rural e o resto de modificacións que vostedes incorporan en estes 10 millóns de euros producto de que vostedes deixaron de gastar 16 durante o ano pasado. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, solo dúas puntualizacións. Señor Sanjurjo, está ben eso de botar valores fora co tema das contas de Mafesa, pero mire, eu non vou a ser eu quen defenda o señor Rivas, pero é verdad que el mantivo sempre unha coherencia política na súa posición con Mafesa. Sempre votou o mismo, sempre dixo o mismo, sempre defendeu o mismo. Vostedes non. Vostedes na oposición decían que as contas había que reformulalas e cando chegaron ao goberno sin moverlle unha coma se aprobaron. Entonces, está moi ben defenderse botándolle a culpa a outro, pero que non teñen defensa, porque se non iban a aprobar esas contas, na primeira oportunidade que tiveron as aprobaron. Eso é unha das consecuencias de por que o saneamento non se fixo antes. Outra puntualización. O Pérez Parallé, que o nombrou vostede, xa estuvo orzamentado no anexo de inversións. Vostedes o quitaron, despois o trocearon e agora o volven a meter. Pero xa estuvo. A ver se non volve o ano que ven nos remanentes. Vamos a estar atentos a ver se volve o ano que ven ou non. Moitas gracias. Moitas grazas. Señora Sanjurjo. Moitas grazas. Bueno, sí, nada, remato. Eu sei que sempre estou falando de números, de pagar facturas, de cuadrar as contas, non? Bueno, vostedes levan 8 anos pois falando de fume, pero a realidade é que o único proxecto que existe é o que se reflexa nun presuposto, non? Por eso é tan importante facer os 3 presupostos que fixemos. Agora se ve, e agora é cando se ve que os proxectos están en marcha, que as contiñas están feitas e os cartiños están preparados. Así que, señores, pois o de sempre. Unha cousa son os contos e outra cousa son as contas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Rivas, non é posible unha votación separada porque isto leva ao mismo trámite que o documento orzamentario. Sí que podería haber propostas de baixas e propostas de altas sempre que o importe final fose o mesmo. Temos que votar o expediente na súa totalidade. Por lo tanto, procedemos. No, porque forma parte do mismo expediente. Non, miña non, eu consultei os servizos técnicos e me indican que... A ver, señor Rey, é unha decisión súa desde o momento en que trae este punto como trae o pleno municipal. Podría vir solo este punto, pero ven con todo o expediente de incorporación de remanentes como ven sempre o pleno. É verdad que podería vir separado. Unha vez que ven completo, pode sobre unha partida facerse unha alta ou unha baixa, pero non separarse do expediente completo. Procedemos á votación, xa o tiñan vostedes, o documento, supoño que tamén o posicionamento
votos sobre o mesmo. Polo tanto, imos a votar. Votos a favor, votos en contra, abstencións. A proposta é aprobada por 13 votos a favor, 3 en contra e 8 abstencións. Pasamos ao seguinte punto, señor secretario. Punto 8. Dar conta do informe de morosidade do período medio de pago a proveedores correspondente ao primeiro trimestre de 2025. Vale. Ten a palabra novamente a conselleira de Facenda e Patrimonio. Moitas grazas, xa lle dá risa, señor alcalde. Pois sí, neste punto temos que dar conta da morosidade no Concello de Ferrol. E podo informarlle, señor alcalde, que o Concello de Ferrol non ten morosidade. Quero agradecer a todos os meus compañeiros e compañeiras de goberno a súa implicación e o seu esforzo neste asunto, non? Pois si todos eles e todas elas, se non estiveran implicados e comprometidos coa correcta tramitación das facturas nos seus servicios e nas súas áreas, pois é claro que non teríamos conseguido pagar todas estas facturas nos prazos establecidos. Esta é a importancia de ter un goberno unido, un goberno no que remamos todos na mesma dirección. Moi brevemente, neste primeiro trimestre se pagaron casi 1000 facturas, 987 facturas concretamente, e casi o 90% delas foron pagadas en plazo. Se fixeron pagos, polo tanto, de máis de 7 millóns de euros e o período medio de pago legal baixou en 9 días con respecto ao trimestre anterior, atopándose en 42 días, que é absolutamente dentro do período legal de 60 días. Polo tanto, o Concello de Ferrol cumpre o período medio de pago en termos legais e cumpre o período medio de pago tamén en termos económicos, atopándose respectivamente en 42 e en 27 días. Como dixen antes, cando falaba das actuacións que imos levar a cabo co suplemento de crédito, pois tamén incorporamos unha partida importante para a digitalización do Concello, non? Este Concello precisa pegar un salto digital para automatizar e axilizar todos os procedementos administrativos, además de mellorar, por suposto, a atención aos veciños e estar ao servizo dos ferroláns. Pois con estes cartos que engadimos agora e máis con outros cartos que engadimos nos anteriores presupostos que fixemos, eses presupostos que os señores da oposición decían que non valían para nada, pois imos poder facer realidade ese salto digital e colocar Ferrol onde merece estar. Queda moito traballo por diante, non nos conformamos, sobre todo porque sabemos o que nos ven encima nos próximos anos, non? Que é tramitar e pagar todas as facturas que van vir, que tan pronto como se empecen a executar todas as obras e os proxectos, pois van a vir moitos millóns e moitas facturas para tramitar, non? Por iso tamén aumentamos a plantilla municipal e por iso estamos incorporando tamén funcionarios ao Concello. Por tanto, acabo como empecéi, pois nós si temos orzamentos, nós si cumplimos cos pagos das facturas e podemos decirlles aos veciños e as veciñas de Ferrol que o Concello de Ferrol, o seu Concello, non ten morosidade. Moitas grazas. Moitas gracias, concelleira. Señor Suárez, vai intervir. Polo BNG vai intervir alguén. Señor Beceiro, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Evidentemente é un bo dato que o PMP se cumpra, non? Pero, o que hai que analizar é se realmente é pola xestión ou é porque, como vostede ben di, van entrar moitas facturas, pero ata día de hoxe non entraron. Evidentemente, é moito máis fácil traballar, é moito máis fácil tramitar as facturas nos negociados cando hai poucas que cando hai moitas. Eso é elemental, non? Tamén hai que decir unha cousa que se olvidou, señora Sanjorgo. En 2 anos é a primeira vez que cumplen o PMP, que non o dixo, a mellor non se acordou, pero levan 2 anos incumplindo o PMP, con datos bastante peores que os dos gobernos anteriores, esos gobernos
que vostede califica de moitas maneiras, non? Entonces, bueno, evidentemente, ao haber menos facturas que xestionar, pois é máis fácil que as facturas anden de negociado en negociado hasta chegar á tesorería, non? Bueno, xa non vou recordar agora as execucións que tiveron dos orzamentos, porque xa o debatimos noutros puntos, simplemente decir que estaría ben analizar o período medio de pago con un tanto por cen de orzamento executado pois decente, en valores decentes. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Fernández. Quere pechar, concelleira, ten vostede a palabra. Sí, moitas grazas, tenente alcalde. Bueno, pois non tiña pensado intervir porque isto é un dar conta, non? Pero, bueno, lle teño que respostar ao señor Fernández Beceiro. Señor Fernández Beceiro, eu teño aquí os datos, xa sabe que son un pouco puñeteira, como dixo que iba a pasar a historia como a máis contable, non? Pois teño que ganarme esa fama. Entón, teño aquí o primeiro trimestre, o PMP seu do primeiro trimestre do ano 2022. E nos está dicindo que non sei que, claro, que temos menos facturas. Pois non é certo, porque, mira, temos as mesmas facturas que vostedes nese trimestre, a diferencia que son máis grandes agora, porque vostedes tiñan 5 millóns de euros de volumen e nós temos 7 millóns. E teño que decir que no primeiro trimestre de 2022 vostedes non cumplían o PMP e nós agora si o estamos cumplindo. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Sanjurjo. Pois rematado o dar conta, pasamos ao seguinte punto, secretario. Ben, punto 9. Presentación da memoria anual do ano 2024 da Comisión Especial de Suxestións e Reclamacións en cumprimento do previsto no artigo 13.6 do Regulamento de Participación Cidadá do Concello de Ferrol. Moi ben, pois imos presentar esta memoria anual do ano 2024, que abrangue, como ben saben, o último trimestre do ano 2024, que foi cando comezou a pôr en marcha esta comisión de queixas e suxerencias. Como ben saben, foi levada a comisión informativa do pasado 24 de abril, onde todos os grupos pois poderon analizar estas memorias. Creo que o que se reflicte son tres cousas principales basicamente, non? A primeira, pois, a importancia deste goberno de atender a cidadanía, de dar resposta ás queixas e suxerencias achegadas pola veciñanza e de ter, creo que, unha relación fluida. En segundo lugar, pois, unha maior eficiencia dos servicios municipais. Gracias a estas achegas dos veciños podemos investigar e, por tanto, podemos resolver dunha maneira máis eficiente a problemática da veciñanza. En terceiro lugar, pois, unha maior transparencia do goberno, non un contacto, como digo, directo co veciño, xa que todas as queixas e suxerencias pois son atendidas, insisto, con un contacto directo para dar resolución aos problemas. Os datos da memoria que todos temos creo que son positivos, e da memoria podense extraer pois tres conclusións basicamente, non? É que todas as queixas e suxerencias foron atendidas, que todos os veciños recibiron resposta das que se presentaron e que a maior parte destas queixas foron arranxadas con accións dos servicios municipais. Polo tanto, en definitiva, unha memoria clara que indica que estamos no bo camiño, pero que, sin lugar a dúbidas, temos que continuar traballando para reducir tempo na resposta e nas actuacións. E remato xa a miña intervención pois dando a noraboa e felicitando o Departamento de Participación, tanto a Jorge e a Ramón, polo traballo que están a facer con esta comisión. Nada máis pola miña parte, moitas gracias. Polo parte de Ferrol en Común van intervenir, señor Suárez, ten vostede a palabra. Bueno, moi breve, únicamente dúas cuestións. A primeira, felicitar os empregados públicos, especialmente de participación, pero tamén de todos os servizos, pola rápida resposta das reclamacións, suxestións que chegan a este servizo, polo seu impecable traballo, que a verdade que é espectacular. Pero, bueno, a segunda cuestión que quero dicir tamén é que hai que tratar de que esta canle de comunicación, primeiro, non sexa única, e, segundo, que sexa máis publicitada, porque estou convencido de que se tivera máis publicidade, fora máis coñecida pola cidadanía, tería moita máis acollida. De momento, o análise de 3 meses non é significativo do que pode comprender, pero que creo que unha canle que debe potenciarse moitísimo máis para mellorar
a percepción que ten a cidadanía dos partidos políticos, nada máis, e grazas, e do Concello. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Señor Reina. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, sumarme á felicitación aos traballadores e traballadoras municipais, que son os que fixeron este traballo de recibir as reclamacións e dar resposta ás mesmas. Comentar que, tal e como fala o propio documento na primeira conclusión, isto realmente o que está analizando son as reclamacións e suxestións dos 3 últimos meses e, como di o propio documento, se pode considerar unha experiencia piloto de cara ao ano 2025 e dentro desta experiencia piloto de cara ao ano 2025, tal e como fixemos en comisión, queremos propoñer que aquelas reclamacións cuya resposta aparecía nas tablas, como que se comunicou ao departamento correspondente, que se lle faga un seguimento ata acadar a resolución do problema plantexado polo veciño ou veciña, como o que comentamos na comisión. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Moi ben, como creo que deron conta na comisión deste tema, moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto. Punto 10. Dar conta da aprobación das memorias justificativas de emprego a beiro do PES 2024-2026, das subvencións nominativas da Cofradía de Pescadores e Mariscadores de Ferrol, así como das subvencións de concorrencia da anualidade 2024. Tamén se deron conta na comisión informativa. Se lles parece, pasamos ao seguinte punto. Punto 11. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero donde 1 de xaneiro ata o 28 de abril de 2025. Ten a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos os compañeiros e compañeras de corporación e ao público que hoxe nos acompaña. Comenzamos o pleno con un minuto de silencio polo asasinato de María, unha muller de 38 anos, nai de un neno de 14 anos, que foi asasinada por a mans de a súa parella en Aldea Nueva do Camino en Cáceres. Pero María non foi a única muller asasinada neste mes de maio, sino que tamén temos que lembrar a Rocío, de 55 anos, que tamén foi asasinada a mans de a súa exparella en Cartalla, Huelva, e a Marián, de 35 anos, que súa parella asesinouna en Aro. 12 mulleres no que va de ano 2025. Amosamos nosa máis absoluta condea a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio ás víctimas. E tamén queremos dar apoio aquí en este pleno a 2 mulleres que están debatíndose entre a vida e a morte. Unha delas é do Barco de Valdeorras e outra de Verín, que foron golpeadas e feridas a mans de sus parellas, con lo cual les desexamos unha pronta recuperación. Moitas grazas. Moitas grazas. Seguinte punto. Punto 12. Dar conta da resolución de 22 de maio de 2025 da aprobación da memoria justificativa das subvencións concedidas pola área de igualdade no ano 2024. Ten novamente a palabra a concelleira de Muller e Igualdade. Grazas de novo, señor alcalde. Pois ben, hoxe venimos a dar conta desta memoria xustificativa da subvención concedida no ano 2024 á área de igualdade. Esta subvención dimana do PES. Estas subvencións nominativas foron xa entregadas e xa foron finiquitadas. Os obxectivos estratégicos son promover e apoiar, como non, e impulsar a igualdade, prevenir a violencia de xénero, informar aos rapaces e as rapazas e a aprobación en xeral dos risgos do uso das redes sociais. Das 4 entidades a que se lles concedeu a axuda, hai que decir que se tramitaron todas a excepción de Alvixe, que presentou renuncia por a imposibilidade de subsanar uns defectos que tenían con a documentación.
O importe, polo tanto, non foi o 100%, sino que foi do 95,15%, un total de 49.000 euros o que se foi entregado a estas entidades. Polo tanto, os obxectivos foron cumpridos. Moitas grazas. Pois moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto. Perdón, non a vir a señora López. Ten a palabra. Moitas grazas, moi boa tarde a todos e todas. Un saúdo especial aos colectivos que hoxe están aquí presentes. Interveño neste punto pola subvención á entidade do Colexio de Abogados, que para os 3 grupos da oposición non nos pareceu o máis axeitada posible. A liña de subvención contra a sensibilización contra a violencia de xénero non pode estar basada en soamente cumprir a lei para non ter problemas judiciais, senón que ten que ter un amplio espectro e visión no que incidir, así como outras melloras que se propuxo tamén por parte da oposición, como que se foran en grupo pequeno, ou mesmo que non se utilicen termos non admisíveis e que, por moi polémicos que sexan, non pode ser un punto de partida para a sensibilización dun tema tan importante en nunhas cidades onde se fai moi necesarias estas actuacións. É por iso que, aínda que apoiamos estas accións pola súa necesidade de posta en coñecemento á sociedade, ten que ter un amplio espectro, ten que ser varias entidades as que traballen conxuntamente. Así como tamén que dende o noso grupo, como xa todos os aquí presentes coñecen, as subvencións nominativas non son nin equitativas nin igualitarias, polo que nunha área como a de igualdade, o máis convinte e xusto para todas as entidades sería ter unhas subvencións de concorrencia competitiva. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Pasamos. Sí, moi ben, brevemente. Simplemente, señor alcalde, por alusións, se estudiará a proposta que xa se nos trasladou por parte dos grupos. Non obstante, simplemente quero dicir que os colexios ou os centros educativos que se postularon para estas xornadas foron en total 9 centros educativos, 6 delos de educación primaria, quinto e sexto, e 5 deles de secundaria, de primeiro e segundo de ESO. Se remitiu unha enquisa, quero dicir que se remitiu unha enquisa despois das xornadas en as que interviniron unos 400 alumnos. Esta enquisa foi para evaluar o nivel da satisfacción e a resposta que enviaron varios centros foi valorada con total, de unha maneira aséptica, pero sí amosaron interés en volver a participar. Dixeron que dos puntos deron o máximo puntos tanto aos contidos que estaban adaptados ao alumnado como as actividades que se fixeron, como os contenidos foron suficientemente claros para eles, o tempo adicado tamén, os recursos empreados o mismo, a metodoloxía, actividade tamén que foi moi útil e recomendada. O único que, uno deles dixeron que si se podía facer no próximo ano con un grupo máis reducido de alumnado, que se agradecería. Entón, polo tanto, tenemos unha valoración positiva desta actividade, que elo non significa que non se vaya a facer outra actividade, que sea complementaria, pero é xusto decir que os centros educativos deron parabéns á actividade. Moitas grazas. Señora López. Sí, como ben dís, creo que os centros educativos, como xa dixen na miña exposición, necesitan dese tipo de información. Tamén é verdade que o profesorado tampouco nin somos os mellores para avaliar se son os contidos os máis necesarios, e máis que nada porque sabemos que ese tipo de charlas funciona mellor en círculos máis pequenos que en círculos grandes. É verdade que faise necesario, e comprendo totalmente que queiran se repitan ese tipo de actividades, porque, como xa dixen, siguen sendo moi necesarias, e non é que non estemos de acordo en que se fagan, senón que ese amplio espectro que faise moi necesario para, aínda que vayan moitos máis alumnos, si que se fagan en grupo pequeno e non en grande. Moitas grazas. Moitas grazas. Aclarado,
Pasamos ao seguinte punto. Punto 13. Proposta de aprobación inicial de ordenanza de protección contra a contaminación acústica do Concello de Ferrol. Ten a palabra para a presentación da proposta o concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes a toda a xente que nos acompaña neste pleno. Bueno, pois traemos a aprobación inicial da ordenanza de protección contra a contaminación acústica máis conocida como a dos ruídos, non? Como todos sabemos, esta é unha competencia municipal. A anterior ordenanza que había que foi derogada xa consta do ano 2012. No ano 2018 foi contratada unha empresa que realizou unha proposta de ordenanza que posteriormente non se levou a cabo e se tramitou como quedou, unha fase de un borrador. Con data de xullo de 2024, a técnica de Medio Ambiente realizou unha memoria para proceder á contratación dunha empresa para que puxera ao día o borrador ese que se estaba contratado no ano 2018. Era unha revisión que xa dixen era para actualizala e que xa se fixera no ano 2018. Con ese borrador se fixeron aportacións, se mandou a todas as dependencias municipales, estamos falando de urbanismo, seguridade, patrimonio, para que fixeran as súas aportacións. Con carácter previo á elaboración do proxecto, se recabou unha consulta pública para a xente que quixera facer aportacións e suxerencias e foi publicada na página web do Concello Municipal. Tuveron un período de 15 días hábiles para que o cidadán fixera esas aportacións. Foi no plazo do 31 de marzo hasta o 24 de abril deste ano. Con data 19 de maio, a Xunta de Goberno aprobou o proxecto. O 23 de maio foi dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Urbanismo, que esta se aprobou para traela ao pleno para a súa aprobación. Isto vai estar, é unha aprobación inicial, vai estar exposto por un período de 30 días hábiles para que se poden presentar alegacións e suxerencias e no caso de que non se fagan as aportacións correspondentes quedará aprobada definitivamente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, nos consideramos, dende logo, imprescindible que se regule o ruído na cidade, é algo polo que apostamos xa no noso mandato. Vostede fala do ano 18, que foi cando fixemos este borrador, mesmo adquirimos un sonómetro que quedou aí aparcado e aínda non se usou nunca. Pero creo que as cousas hai que facelas dunha forma ordenada, consensuada coa cidadanía, máis alá dunha consulta pública. Esta ordenanza non debe ser moi boa cando tanto os hosteleiros da cidade como os veciños do centro san en contra dela. Eso debe ser significativo de que algo non está ben feito. Creo que se está a empezar a casa polo tellado, porque tamén se está falando de que se van a adquirir 2 sonómetros a maiores e que hai que formar aínda a 2 parellas por turno para poder usar eses sonómetros, pero todo isto está sen elaborar. É dicir, imos ter unha ordenanza en teoría aprobada que non vai ser poder aplicada por falta do material necesario para facelo e por falta de formación das persoas que deben xestionar eses sonómetros. Creemos que é necesario un diálogo pacífico e constante con todas as partes implicadas, máis alá, como digo, dun período pechado de consultas públicas onde non se pode escoitar o que a cidadanía demanda en todos os sectores. Creemos que a ordenanza en si mesma ten moitas partes difusas, non sabemos que zonas son as que van a estar afectadas por eses plans de afectación acústica, non sabemos ante quen hai que pedir as autorizacións, de que trámites burocráticos deben seguir para facer actuacións na rúa dentro dos horarios permitidos aos diferentes establecementos e tampouco, xa nos parece o colmo, que non nos parece ben que se restrinxa a liberdade de manifestación recollida na Constitución. É dicir, calquera persoa que queira unha manifestación, concentración análoga de grupo de persoas que leven algo de megafonía, vexase organizacións sindicais, Marcha Mundial das Mulleres, é dicir, calquera colectivo que queira
protestar ou demandar unha dignidade na súa vida contra este goberno ou contra outros, vai ter limitada a súa actuación porque ten que pedir unha autorización ao Concello, cal nos parece ata ilegal porque ese dereito de reunión non se pode cohibir por parte dun Concello ou dun goberno local. Por lo tanto, nós creemos que a día de hoxe non podemos apoiar esta aprobación inicial porque aínda que a empresa e os servizos puxeron toda a súa vontade, parecenos que está moi afastada da realidade da Rúa de Ferrol, que ten moitos aspectos que son incompatibles coa actividade diaria e cotiá que se sigue por costume nesta cidade, e creemos que, como dixen ao principio, se non satisfixo a ninguén na súa aprobación inicial, nin a colectivo de hosteleiros, nin ao colectivo de veciños e veciñas, nin a ningunha entidade e organizacións sindicais, é que algo se está a facer mal. Por lo tanto, non imos a aprobalo, supoño que vostedes sí, e faremos as achegas oportunas nese prazo de 30 días hábiles, co fin de que sexa unha ordenanza moito máis real e concreta e pegada ao terreo, e tamén creemos que debe diferirse a súa vixencia a cando os sonómetros estean a disposición do Concello e os policías locais formados no seu uso, e ata entón que se suspenda a súa vixencia. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Señor Montero Castrillón, ten a palabra. Ola, boa tarde a todos e a todas. Mira, eu quería comenzar por facer unha pequena reflexión, porque por un discursos, se dan a veces discursos un pouco antipolíticos, e se fixo aquí algunha reflexión antes de afearnos un pouco, que parece que non podemos estar en organizacións políticas, que temos que estar a título individual, non? Nós somos unha organización política e defendemos sempre os intereses do pobo galego, por eso igual nos chamamos Bloque Nacionalista Galego. Defendemos os dereitos da clase traballadora, por eso felicitamos as loitas de todos os colectivos, como é o colectivo dos traballadores de Mafesa, e somos, dende logo, antiimperialistas, por eso sempre estaremos, desde o primeiro momento, estuvemos a favor do pobo palestino, e sempre estaremos a favor do pobo palestino e contra os xenocidas do goberno de Israel, non? Volvendo un pouco agora, indo un pouco ao tema da moción, o que mal empeza, mal remata. Esta ordenanza de ruídos é un bo exemplo disto. Vostedes permitiron e patrocinaron incluso festas en horarios e sin ningún control, con dos responsables á cabeza, o señor alcalde e o señor Arán López. Pelexas na rúa, veciños e veciñas con colchóns contra as fiestras, problemas nos negociados para buscar quen asine un documento ou un convenio que rozan, xa vou poñer entre aspas, que rozan a ilegalidade, valedora do pobo pedindo información e advertencias con denuncias á Fiscalía, algo que todos e todas sabíamos que acabaría mal. Claro que é necesario, é bon ter unha ordenanza. Nós sempre defendimos que se tiver unha ordenanza e sempre apoiamos ter unha ordenanza. Pero vostedes podían haber tomado algunhas medidas. Antes tamén tiñan a normativa galega, estatal, non dialogaron coa veciñanza nin con sectores máis afectados en busca de solucións. Deixaron medrar o problema ata que reventou. A ordenanza ven ás presas, é unha participación real, ven cunha participación moi limitada e sen buscar o maior consenso posible cos diferentes colectivos da cidade. Trae demasiada burocracia para algúns colectivos, dúbidas en poder cumplirse en algúns casos e moitas multas. Eso sí que é verdade que multas traen. Niso sí que son eficientes. Tamén é unha ordenanza arbitraria que deixa aberta a valoración do goberno, a súa aplicación e non aplicación. No artigo 9, os obxectivos de calidade acústica poderán ser suspendidos polo Concello con motivos de organización de actos de especial proxección oficial, culturais, relixiosos ou de naturaleza analóxica. Por lo tanto, pode ser moi restrictiva e ao mesmo tempo pode ser ao revés, depende sempre da vontade do goberno, non? O de relixiosos, que non falte. Queremos aplicar moita misa, pero poucos dereitos fundamentais, que pasa polo dereito á folga, a mobilización social. Van prohibir usar megáfonos ou berrar a xente. Van prohibir pasar megafonía nas campañas electorais. Igual a vostedes, claro, lles dá igual porque vostedes teñen manipulada a radio e televisión galega.
cantos vos profesionales nesa televisión en que maus se encontran, non? Van multar unhos rapaces ou rapazas por xogar nas pistas ás 10:30 da noite no mes de xullo. O calmado do tráfico non lles importa. Aumentar as velocidades de coches é tamén máis ruído, pero non aumentan máis porque non lles deixa a lei, por ganas non lles falta. Como pensan aplicar unha ordenanza, como dicía o señor Suárez, con só 5 ou 6 policías para as 24 horas do día? Porque supoño que terán vacacións, ademais, e días libres. É un só sonómetro de momento. Pois se sabería, van vostedes apañados. Resumindo, traian cousas ben traballadas, unha ordenanza non só para sair dos problemas nos que vostedes se meteron, senón para beneficio e conxunto da veciñanza, non? Nos, de todas formas, como non somos o partido do non, como se nos tacha moitas veces, vamos a absternos coa confianza de que isto se poida mellorar, só é unha votación inicial, unha aprobación inicial, polo tanto, pensando en que a xente poida aportar cousas e que esta ordenanza poida chegar a un consenso máis amplio e unhas melloras, vamos a absternos, pero vostedes miraron para outro lado, deixaron medrar os problemas, e os problemas viñeron de riba. E ora a solución cada vez é máis complexa. Non gobernaron, basicamente. Grazas e nada máis. Moitas grazas. Señora Lamas Villar, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, de entrada, boa tarde a todos e a todas. De entrada, saudar positivamente que se avance nunha regulación, nun trámite que é necesario. Gustaríame puntualizar, xa o fixo brevemente o señor Tomé, que efectivamente no ano 18, sendo alcalde o señor Suárez, xa se contratou unha asistencia técnica para a elaboración destes documentos que se traballaron no mandato anterior. Ser xustos tamén de que lle consta perfectamente o señor Tomé que era unha da documentación que se lle deu conta no traspaso de poderes. Por lo tanto, o digo porque moi habitualmente se fala de que non había proxectos, non había nada. Bueno, pois a veces sí que había cousas, verdad, señor Tomé? Evidentemente non nos vamos a opoñer a tramitación dun documento necesario, moi necesario nesta cidade, especialmente porque tamén a veces hai que botar a vista atrás por unha mala decisión que se toma no ano 2012. Por que unha mala decisión? Porque era certo que había que derogar algúns puntos da ordenanza que existía no Concello de Ferrol. Para adaptacións normativas, non recordo exactamente cales eran os puntos, pero en vez de optar por unha derogación parcial daqueles artículos nos que había unha contradición, se optou por unha derogación completa da ordenanza. Por lo tanto, se quedou sen unha ferramenta que viña sendo útil, pois logo había que empezar de cero. Evidentemente, como dicía, non nos vamos a opoñer porque os trámites hai que facelos, pero tampouco vamos a apoiar porque, unha vez máis, a nosa sensación é que fixeron con este procedimento o mesmo que con todo. Fan o que queren, non atenden a ninguén, nin sequera contestan as dúbidas que fixemos en innumerables ocasións na comisión, o saben os que participan na comisión de urbanismo e de servizos, de que en innumerables ocasións, dentro do Grupo Socialista, preguntamos por o sonómetro, pola cualificación das persoas, como se ia a subsanar o uso dese sonómetro. En innumerables ocasións preguntamos, insistimos durante moitos meses, e a verdade é que exactamente como procedimento desta ordenanza a información foi vaga. Foi vaga porque no fondo non queren contar con nós. Non queren contar con nós e tampouco queren contar con todos eses colectivos que cando están vostedes na oposición collen a súa bandeira, aparentemente se preocupan polos seus problemas, pero logo cando lles toca gobernar xa non tanto. Por poñer un exemplo, era un problema que as atraccións nas festas estiveran na Praza de España ata que gobernaren vostedes e as volven a colocar na Praza de España. Entón, desecharlle xorte, porque teñen un traballo de abondo que para mellorar a vida das persoas, como ben indica na exposición de motivos da proposta, e conciliala e que sea compatible co ocio e coas actividades que deben desenrolarse na cidade, reivindicativas, culturais e de todo tipo. Agora sí que hai unha cousa que llevamos a exixir, que nos informen de como, agora a ver se temos a sorte de que nos informen puntualmente de como van a aplicala.
cando se van a formalizar os contratos para comprar eses sonómetros, que persoas son as adicadas para facer esas medicións e que nos expliquen, por favor, polo miúdo, como se vai a executar esta reglamentación, porque, como xa indicaban algún dos outros portavoces, é un pouco empezar a casa polo tellado. Danos a sensación de que están facendo a regulación, o cal é positivo, sobre todo sería moito máis positivo se tiveran en conta os intereses de todos e de todas, pero detrás deso hai a importancia de ter que aplicala. Polo tanto, insistimos nesa solicitude de que, por favor, déanos conta de como vai aplicala na comisión. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Novo turno para o concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Bueno, como xa dixen ao principio, isto é unha aprobación provisional no pleno, pero tamén quero decir que nosotros entregamos a documentación toda para que se fixeran aportacións. Nosotros recibimos aportacións de hostelería, do barrio da Madalena, dunha central sindical e dun particular. Nosotros algunhas as aceptamos. Os de hostelería, a que fixeron, había unha controversia, era o asunto do asunto das terrazas. E o que se les dice que teñen que controlar o comportamento. Eles, se na terraza que teñen fan ruído, non van a ser os responsables. Entón, xa digo, isto é unha aprobación provisional. Teñen 30 días para facer aportacións e alegacións e o estudiaremos entre todos. Nada máis, e moitas gracias. Moitas grazas. Sí, señor Suárez. Moi rápido, telegráfico, porque antes me esquecín que tamén que teñamos en conta fago un chamado dende aquí a protexer a nosa cultura local. Quero dicir, os concertos que se fan na rúa, eu reivindico eses espazos onde disfrutan nenos e maiores, que se fan a horas que non son intempestivas e que é o único espazo moitas veces que teñen os grupos locais para poder demostrar a súa cultura á cidadanía, nada máis. Moitas grazas, señor Castrillón. Non, só brevemente unha cousa, a ver, tampouco veña aquí de tan fantástico porque vostede, a ver, as alegacións, por exemplo, que pasaron os veciños e veciñas, nin as pasou o día da última comisión. Vostede non as tuvo que pasar despois, non tuvemos nin oportunidade de preguntarlle por que se aceptaba algunha nin por que non se aceptaba. Tampouco se poña tan estupendo. Bueno, creo que... Breve turno de peche. Perdón, señora Lamas, perdón. Grazas, señor alcalde. Moi breve, perdón, na mesma liña do que comenta o señor Roberto Montero, perdón, que eu son un desastre pos apelidos. Deunos máis explicación, señor Tomé, agora co que nos deu nas comisións e que agora nos fala, as falaremos entre todos, supoño que será entre todos vostedes, porque con nós espero que isto sea un antes e despois e que en diante nos den máis explicacións, pero apenas isto ocupou 2 minutos da comisión, o sabe vostede igual que a min, explicou máis vostede agora das aportacións que fixeron os colectivos ou os particulares do que explicou no procedimento lóxico que hubiera sido nunha reunión ou nunha comisión, e claro, a verdade é que eso nos ten un pouco molestos porque efectivamente as comisións poden ser un espazo onde podamos hablar e discutir e agora defender que foi un traballo feito entre todos cando non é así. A verdade, vostede sabe ben que non estamos tendo a oportunidade de participar apenas nas súas decisións, vale? Moitísimas gracias. Agora sí, turno de peche. Turno de peche. Como xa digo, esta é unha medida provisional, hai un plazo aberto de 30 días para facer aportacións e alegacións, se entregará a documentación correspondente, como se fixo o outro día que se vos remiteu aos grupos con as contestacións dos que fixeran as reclamacións. Imos a proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben, a proposta é aprobada por maioría de 13 votos a favor, 2 en contra e 10 abstencións. Pasamos ao apartado de mocións.
Hai dúas que teñen solicitude de palabra. Vamos a empezar por orden de presentación, polo tanto, como ven sendo habitual, imos polo tanto punto número 18, e antes ten a palabra dona Olga Maía Pena. Ola, boa tarde. Bueno, eu e máis un grupo de pais e rapaces estamos hoxe aquí porque, bueno, habría que remontarse ao ano 2023, en decembro, cando o conselleiro citou aquí unha rolda de... Bueno, unha rolda, ai, Jesús. Como se chama isto? Sí. Bueno, que reuníronse no edificio da Xunta con varios institutos, o sea, con varios directores do instituto, o señor alcalde, bueno, algún membro máis. Que pasa? Que aquí explican que a Xunta dispón de aproximadamente uns 7 millóns de euros para acometer obras de ampliación, rehabilitación e mellora en 7 centros educativos, nos que, entre eles, incluen o IES Concepción Arenal, que é o que veño eu a defender. En palabras exactas do señor conselleiro, di que hai que reflectir o compromiso explícito da Xunta de Galicia cos cidadáns ferroláns, que supón unha importante renovación das principais infraestructuras do ensino neste concello. E ademais asegura que avanzan os trámites administrativos para todas estas actuacións que van a comenzar ao longo do 2024, coas redaccións dos distintos proxectos que se detallen en cada centro, desde unha perspectiva técnica e como burocráticamente solen falar. Isto ocurre en decembro de 2023, como acabo de decir. Pero, a data de hoxe, o IES Concepción Arenal nin se lle ve, nin se lle espera. O que pedían era cubrir unha pista ou algo análogo, porque os rapaces de Concepción Arenal pois teñen que facer educación física como o resto dos rapaces. Que pasa? Que coa nova lei hai, teño por aquí anotado, un momentiño, por favor, unhas 48 horas semanales de educación física. Ben, desas 48 horas semanales, 32 son 2 profesores á vez. Desas 32, en 16 horas semanales, hai 2 profesores que se solapan para que levar os rapaces a impartir a asignatura de educación física. O xinazo co que conta o instituto non caben 2 cursos, non é inviable meter a 2 cursos á vez. Polo tanto, en inverno, cando chove, pois un dos cursos o ben se queda en súa aula ou vai á aula de usos múltiplos, que non é axeitado para facer a educación física, ou ten que facela nos corredores de pasillos, que se a aula de usos múltiples non é axeitada, os corredores serán moito menos. Entón, bueno, gracias aos grupos parlamentarios, xascendo, municipais do PP, de Ferrol en Común e do BNG, pois hoxe estamos aquí. O PP ven despois, que vou dar tamén as gracias por votar que sí á moción. Bueno, pois eso, o PSOE é que son cidadana da pé, non estou acostumbrada a estas cousas. Pouco máis. Entón, o que pedimos é eso, o que se cubra unha pista, ou que hai un espazo moi bonito así á dereita do instituto, non sei se o coñecedes, un instituto precioso, o máis bonito de Ferrol, o máis grande, o máis histórico, o único que non pode facer educación física. É algo un pouco, non sei, raruno. Hai un ala onde actualmente é un aparcadoiro, pero bueno, pode ser a mellor anexionar un edificio e facer un xinasio acorde coas necesidades dos rapaces e das rapazas. Pois eso, o dito, moitas gracias a vos por poñer esta moción e a vos por votar que sí. Moitas gracias.
ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista, o señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, pois permítame darlle as grazas tamén a Olga por ternos expresado aquí en representación da AMPA pois unha inquedanza que é un deses temas que importan. Eu xa sei que ás veces este ruído que nos rodea a todos nestes últimos tempos nos impide ver pois a realidade das cousas, non? Eu creo que o ensino público é seguramente o meirán de valor que fomos quen de conseguir despois do moito traballo e moito esforzo. E concretamente, pois dispor dun centro como o Centro Concepción Arenal na nosa cidade é un privilexio. É un privilexio porque foi un centro de referencia como decía algún dos pais na xuntanza que tivemos con eles. Alguén o definiu como unha catedral do ensino, non? Bueno, pois para ser unha catedral do ensino, eses rapaces e rapazas que reciben diariamente clase nese centro deberían de dispor das mismas oportunidades de poder facelo nunhas instalacións que estiveran axeitadas. Pero claro, aquí trátase máis en moitas ocasións de vender o que non se fai que de verdadeiramente facer. Porque en realidade neste tempo sí que houbo momentos nos que se puideron acometer esas obras, non? Eu creo que este é un dos principais problemas que ten a nosa cidade, non? Defender e prestixiar os nosos servicios públicos, non? Creo que todo o mundo recoñece que o Concepción Arenal é un centro de referencia, que, aparte, e por sorte, ten a moitos alumnos e lle corresponde á Consellería de Educación ter os ollos postos pois para garantir que eses alumnos, rapaces e rapazas, podan recibir as súas clases nas mesmas condicións que o resto de estudantes, non? E, polo tanto, eu creo que sobran as palabras, non? Señor alcalde, vostede ten a obriga de, tal e como fixemos estes días atrás, procurar falar do de medio prazo, pero tamén das cuestións do día a día. Este asunto parece que quedou esquecido. Como decía, non se pode facer política vendendo cousas e despois non acometelas. Creo que é urxente, por iso lle solicitamos esa xunta de voceiros para que puidera vostede ter o tempo suficiente para dirixirse ás nais e pais dese centro. Se lle parece, podemos facer o mismo que estamos a facer co tren, si é necesario todos os grupos políticos desplazarnos á Consellería a ver se cadra hai unha unanimidade por parte de todos os grupos políticos en defender que os alumnos do Concepción Arenal podan dispor das mesmas aulas que o resto de rapaces e rapazas. Eses temas son da súa competencia, da súa incumbencia e os principais problemas que hai que atender. E, polo tanto, lle pedimos estos dous puntos que aparecen na moción, que se dirixe a vostede a Xunta de Galicia para modificar os orzamentos e facer posible esa reforma con carácter definitivo que xa sabemos que non vai a ser inmediata, que resolvan eses problemas técnicos dos que se fala cando se lle pregunta a eses responsables de educación e que, entre tanto, o Concello de Ferrol asuma, quizáis, unha das cuestións máis importantes que ten que asumir, que é que os servicios públicos na nosa cidade funcionen axeitadamente. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora, bueno, vamos de maior a menor, ou que? Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, dar as gracias a Olga pola súa intervención en nome da AMPA do Concepción Arenal, tamén a todos os que, tanto os que acompañan aquí hoxe como os que poden estar véndonos dende as redes sociais, tanto nais, pais como alumnado, para poder solicitar unha mellora no seu centro. Unha mellora que non é banal, senón que incide na calidade de realizar e ter unhas aulas de educación física en condicións. Vou repetir un pouco que xa presentou Olga, pero creo que é importante. A comezos do primeiro trimestre do curso 2022-23, co aumento de 2 a 3 horas lectivas semanais para primeiro de bacharelato coa LOMLOE e coa chegada das choivas, comenzaba esta problemática, onde
o ter sobre 7 grupos do nivel educativo de primeiro de bacharelato máis os restantes da ESO, é imposible que non coincidan moitas horas. En total, sobre uns 18, os 3 profesores de educación física impartindo aulas, o que en épocas onde hai choiva utilízanse as pistas interiores, onde en épocas onde non hai choiva utilízanse tamén as pistas exteriores, pero en días que no inverno son moitos, os días onde chove, ou mesmo sen chover, pero que choveu con intensidade na noite anterior, poden esvarar as pistas e faise necesario un espacio máis, un espacio cuberto que estexa dispoñible, e ao non habelo, polo menos un grupo do alumnado ten que utilizar os corredores. Neste curso que estamos a rematar non houve unha liña de segundo bacharelato, polo que esa aula utilizouse como multiusos nesas situacións, pero que conleva que se teñan que realizar un determinado tipo de actividades e máis moderada, sen ser posible ter unha clase de educación física habitual. Pero para o próximo curso volve a terse esa liña e volverase a non ter disponibilidade desas aulas multiusos. Polo tanto, volveremos a ter esa mesma problemática. En decembro de 2023, ás portas dunhas eleccións autonómicas, o conselleiro de Educación, co alcalde, a concelleira delegada, a delegada territorial, comprometéronse cos directores dos centros da cidade, dos IES e dos FPs a investir 7 millóns para rehabilitacións, ampliacións e melloras nestes 7 centros. Nestes centros estaba a previsión de dotar o IES Concepción Arenal dunha pista cuberta. Segundo aínda aparece na web da Xunta de Galicia, todas as obras comezarán os seus trámites en 2024. E a partir dese decembro de 2023 non hai e non houbo máis noticia. Son recurrentes as miñas preguntas nas comisións e no Consello Escolar Municipal sobre estes investimentos e non se me contesta nada máis que está facéndose. Están traballando niso. Preguntamos tamén dende o meu grupo por onde se podían ver esas partidas. A concelleira díxome que estaban, pero que me diría exactamente na partida xeral que estaban, pero sigo a espera. O que si non pode esperar máis van ser a rapazada do IES Concepción Arenal, un centro neurálxico da cidade, que no 2017 cumpre 100 anos e que é referente non só na cidade, senón en toda a comarca, e que ten máis de 800 alumnos esperando esa mellora. Unha mellora que, aínda que non sexa definitiva, necesita dunha solución temporal que dé resposta ao problema de espacio que lle supón para realizar con calidade a materia de educación física nos días de choiva. Agora son vostedes os que, despois de 1 ano e medio, nos digan onde están eses proxectos e cal vai ser a solución a tomar. Moitas grazas. Moitas gracias, señora López, por Ferrol en Común. A señora Purriños ten a palabra. Moitas grazas, moitísimas grazas a todas as persoas que hoxe nos acompañan, especialmente a Olga, por con esa claridade explicarnos o que está a pasar, que creo que xa non temos moito máis que engadir, non? Que hoxe es Concepción Arenal, pois evidentemente un centro de referencia da nosa cidade, máis de 800 alumnos, como ben comentaba a miña compañeira, un montón de aulas de bacharelato, atagué, que eu ata me asustei, tantísimas aulas de bacharelato, e con esa asignatura de educación física que realmente queda relegada a un segundo plano e que, ademais, ten moitísima importancia para a rapazada, que eso aínda non o dixemos, creo que é o único que quedaba por aí, non? Ao final, esa educación física necesita ese espazo nese centro e non hai capacidade, simplemente eu, por engadir algo máis, recollendo un pouco as palabras de María, queda claro que dende a Consellería, dende o 2023, non houbo resposta, queda claro que hoxe temos que defender e apoiar o que ese colectivo educativo, pais, nais, alumnado, profesorado, etc., hoxe estades aquí, evidentemente, pero sí que é certo que o que temos que pedir é unha solución inmediata, porque o curso comeza en setembro. É dicir, se en setembro non temos unha solución, chamámoslle temporal ou chamémoslle X, evidentemente vai pasar exactamente igual como di María os días de choiva, que esa rapazada teña que estar na rúa, porque a rúa, aínda que sexa un entorno pechado e o aire libre,
practicando educación física, que evidentemente non se pode, e por desgraza, igual teñen que voltar aos corredores, ás esas aulas multiusos que non están evidentemente adaptadas para que poidan facer a súa actividade, etc. Entón, bueno, simplemente dar as grazas de novo, creo que hoxe o Partido Popular ten que botar a man, non hai outra que apoiar o que está pasando neste centro educativo, conxuntamente intentemos que esas palabras do 2023 sexan unha realidade canto antes e para o curso que ven o futuro, pois esa rapazada teña esa pista cuberta, ese pabillón, chamámoslle X, da mellor maneira posible, evidentemente técnica, respetando tamén a estética e o valor que ten ese edificio e tamén a venciñanza que está moi preto, é dicir, que se busque a opción máis favorable para todas e todos e que por fin poidan realizar esa educación física obrigatoria e moi necesaria con toda a tranquilidade e seguridade. Moitas grazas. Gracias, señora Purriños. Polo Goberno ten a palabra a concelleira de Educación, señora Cons. Boas tardes a todos e a todas. Un saludo especial a todos os colectivos que están aquí presentes e moitas gracias a Olga polas túas palabras e pola túa preocupación polo benestar do alumnado do IES Concepción Arenal, instituto que coñece moi ben, xa que eu tamén estudei nel e sei de sobras que é un instituto de referencia para a nosa cidade. Xa vos adianto que o noso voto vai a ser a favor porque a prioridade deste goberno é que o noso alumnado teña unha boa calidade educativa, polo que a necesidade de acondicionar o instituto para facer educación física é fundamental recoñecela. É un espacio no que soamente proporcionará instalacións adecuadas para as diferentes actividades, senón que mellorará a calidade educativa e o ambiente escolar. Cun novos acondicionamentos para poder realizar educación física terán espacios máis versátiles, diferentes actividades extracurriculares e enriquecendo a vida estudantil. Estamos a traballar coa Consellería de Educación para poder levar a cabo esta inversión e poder realizarla os proxectos técnicos necesarios. Pondremos os medios municipais pertinentes para que o próximo curso, igual que estamos a facer co IS Ferrolvello, o cal tampouco ten o pabellón, e polo que estivemos a traballar para que poidan ter os medios necesarios e a Consellería se lles construya dito pabellón tan necesario para ese centro educativo. Pois o mesmo vai a ocurrir co IES Concepción Arenal. Este goberno está a buscar as mellores solucións e imos poñer todos os medios municipais necesarios, polo que mantendremos as reunións pertinentes coa dirección, ofertando unha boa alternativa para que o alumnado poda realizar as súas clases de educación física. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cons. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois, sinceramente, creo que temos que estar satisfeitos porque, bueno, vaise votar esta moción por unanimidade, o cal é unha boa nova. Pero eu creo que, bueno, isto xa ten pasado en moitas ocasións. Agora imos a facer seguimento de que isto se cumpra. Porque a verdade é que xa se ten dito aquí. Eu creo que unha problemática que era perfectamente coñecida, que creo que entra dentro de eso do que fala a Consellería, que a veces se fai inintelixible, como é as arquitecturas pedagóxicas. Creo que non debería de contemplar que os rapaces e rapazas teñan que facer clase de educación física, como dixo a compañeira, nos corredores, non? E creo que este problema é un problema grave, realmente, non? Se imagina vostede que na Catedral do Ensino haxa rapaces e rapazas facendo permanentemente durante varios días o ano gimnasia ou educación física nos corredores mentres se está impartindo clase. Creo que os problemas, evidentemente, que nos preocupan a todos, que ben decía a compañeira Nerea, son, bueno, pois poden ser problemas para protexer o patrimonio, problemas para evitar o ruido, problemas que son facilmente resolubles se se empeza a traballar arreo. Pero, señor alcalde, eu sí que lle digo, no ano 2024 se estaba falando deste asunto e non se moveu ningunha sola lousa. E, polo tanto, estes temas, que son temas do día a día, non son temas grandiosos como outros que se tratan neste pleno, son os temas de incumbencia deste goberno. Min, agradecéndolle que faga xestións, tamén lle vou a pedir outra cuestión,
que nos manteña ao corrente do que pasa, para que lle podamos trasladar a información aos pais e nais, porque se solicitamos unha xunta de voceiro era precisamente para que os pais e nais estiveran informados do que se estaba a facer, ou decirlles que non se estaba a facer nada. En todo caso, agradecer o voto e que esta moción se aprobe por unanimidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Bueno, alégrome moito que o voto do goberno sexa a favor, pero que compromiso van ter vostedes para que a partir do 8 de setembro este alumnado vai a ter garantido unhas aulas de educación física de calidade? Non se pode comparar co IES Ferrolvello, porque eles, aínda sen ter pabillón cerca, saen a facer educación física noutro pabillón. E coa conseguinte problemática que isto conleva é que tampouco son a solución para o IES Concepción Arenal. Estes proxectos íanse comenzar no 2024. Seguimos sen saber en que fase están a estas alturas do ano, mediados do 2025, en que fase están? Como están? Que é o que hai? Que nos poden dicir sobre eles? Alégrome, de novo, alégrome moitísimo que se vote a favor, pero este grupo de familias e alumnos necesitan unha solución para o 8 de setembro. E volvo a repetir, o 8 de setembro, que non queda nada. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriños Carballeira. Nada, simplemente engadir, bueno, tamén felicitar polo ese voto favorable, creo que non podía ser de outra maneira realmente, pero simplemente engadir unha cousa que sí que é certo que tamén se votou a favor sobre a problemática da auga do Isaac Peral e están sen auga. Entonces, evidentemente, hoxe está estupendo que estas familias estén escoitando, estes pais nais profesorados estén escoitando o que está pasando e realmente teremos ese seguimento como ben apuntaba o señor Mato. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, a concelleira de Educación. Ben, nada, pois para rematar, claro que por suposto que o ano que ven o 8 de setembro, os alumnos do Concepción Arenal terán unha resposta e poderán facer a educación física non nos corredores, sino nunhas aulas adecuadas. Moitas gracias e nada máis pola miña banda. A auga empezará a obra o 22 de xuño. Grupo Socialista, señor Mato, turno de peche breve. Nada, señor alcalde, eu o que lle pido é que vostede que ten capacidade se dirixa con carácter inmediato á Xunta de Galicia para que efectivamente ese compromiso que acaba de adquirir a súa concelleira pois se poda cumplir axeitadamente. Insistir que en este pleno se teñen votado moitas mocións e que vamos a estar expectantes e vixiantes para que eso sexa unha realidade, porque si esta é a nosa catedral do ensino, como se lle cheaba a boca ao conselleiro cando chegou a facer a venda, merece a pena que se restaure o pórtico da gloria. Mais nada. Moitas grazas, señor Mato. Imos, polo tanto, a proceder á votación desta moción. Votos a favor. A moción é aprobada por unanimidade. Pasamos agora á moción número 19, porque tamén hai unha solicitude de palabra de José María Mata. Señor alcalde, señoras e señores concelleiros, membros da Corporación Municipal, veciños e veciñas que asisten a este pleno. Son José María Mata Pardo, presidente do Comité de Empresa da Mafesa, e comparezo diante deste pleno en representación do cadro de persoal da compañía para trasladarlles unha preocupación que non é nova, pero que a día de hoxe xa resulta insostible. A perda constante de poder adquisitivo e o deterioro das condicións laborais na nosa empresa. Nos últimos anos, nos que o custo da vida incrementouse dun xeito brutal, as traballadoras e traballadores de Mafesa sufrimos unha perda real de arredor dun 13% do noso poder adquisitivo.
Mentre o custo da vida non para de aumentar, os nosos salarios non o fan ao mesmo ritmo. E todo isto sen que se resinta nin un só día o servizo que prestamos. Emafesa presta un servizo público esencial. Ese servizo garántese polas traballadoras e traballadores que formamos o cadro de persoal. Estamos presentes os 365 días do ano, en quendas de mañá, tarde, noite, domingos, festivos, en plena pandemia, durante temporais ou ante apagóns. Sempre. Porque detrás de cada villa que se abre nun fogar ou nun centro sanitario hai unha persoa traballando para que ese servizo esencial chegue coa calidade e continuidade exixidas. E con todo, o recoñecemento que recibimos é o silencio ou, peor aínda, o desprezo. Desde este goberno municipal chegouse a afirmar que, por fortuna, seguimos cobrando a fin de mes. Como se cobrar un salario fose un privilexio e non o resultado do noso esforzo constante. Esta afirmación non só é impropia, é profundamente ofensiva. A proposta de convenio que se nos presentou, coa connivencia do Concello, mayoritario no Consello de Administración de Mafesa, non dá resposta ás necesidades reais da plantilla, non garante a recuperación do poder adquisitivo perdido, non regula un sistema de promoción profesional transparente e equitativo, e perpetúa unha situación de desigualdade interna, coa existencia de ascensos opacos sen criterios públicos nin procesos abertos. Compre dicilo con claridade, esta é unha situación que se repite cada vez que se abre unha negociación colectiva. Os intereses do persoal seguen a ser relegados, os convenios prolongados no tempo e as propostas sistemáticamente insuficientes. Parece que os dereitos do persoal de Mafesa ocupan sempre un segundo plano. E por riba, de forma constante, repítennos que en Mafesa é unha empresa en perdas, como excusa para xustificar propostas de convenio a baixa. Porén, hai feitos que desmontan este relato. As contas foron aprobadas e as tarefas do servicio aumentáronse. Moitas de nós tamén as pagamos como abonados. Todo apunta a que se está construindo un relato de saneamento económico de cara a futuras citas nas urnas, a costa dun férreo control de algúns salarios e da contención das condicións laborais. Suben os recibos, pero os nosos salarios seguen sen alcanzar esa mesma proporción. Non é xusto. O Comité de Empresa, con amplo apoio da plantilla, decidiu iniciar un proceso de movilizacións para defender un convenio digno, e non descartamos chegar a medidas máis contundentes como a convocatoria de folga, se non se producen avances. Esta situación tamén pon de relevo os problemas que xorden cando a xestión dun servicio público esencial recae, aínda que sexa de xeito parcial, en mans privadas. A experiencia de Mafesa é clara. A parte privada prioriza os seus intereses por riba do interese xeral, e iso tradúcese en falta de transparencia, ineficiencia e, sobre todo, desatención das condicións do persoal que sostén o servizo. Pero a responsabilidade non é só da parte privada. A parte pública tamén decide, e moitas veces decide segundo os seus intereses políticos ou electorais, cando e como se actualizan os prezos dos recibos, xa sexa aos abonados directos ou aos concellos aos que se suministra auga en alta. Esas decisións non sempre responden a unha boa xestión económica nin a criterios de sustentabilidade do servizo, senón que moitas veces priorizan o impacto electoral fronte ao interese colectivo. Agardamos, pois, que o Partido Popular sexa coherente co dito aquí a última vez que viñemos, e que agora que está no goberno actúe como dicía que debía de actuar o goberno anterior. Por todo isto, solicitamos a este goberno municipal que asuma as reivindicacións do persoal contidas na proposta social do convenio colectivo, que asuma a súa responsabilidade como socios maioritarios de Mafesa e non se agache tras unha parte privada que xa ten demostrado por activa e por pasiva a súa incapacidade para xestionar axeitadamente este servizo básico do noso Concello. Solicitamos deste Concello que tome parte activa na negociación do convenio, exercendo de xeito directo a súa responsabilidade para co persoal de Mafesa, pois non é posible manter un servizo público de calidade sen traballadoras e traballadores con dereitos laborais garantidos. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo grupo propoñente ten a palabra o seu voceiro, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu, en primeiro lugar, quixera agradecer a José María a súa presenza neste pleno e aos compañeros e compañeras que o acompañan unha vez máis para tratar, como ben dixo el, un tema que é certo que non é novo, pero que a día de hoxe resulta insostible, porque as decisións que se teñen tomado ao respecto da situación de Emafesa teñen, como sempre,
unha consecuencia evidente e é a precarización das condicións laborais dos traballadores e traballadores que desenvolven a súa actividade, como ben dixo tamén José María recurrentemente, e facendo que un servizo esencial e básico como é a xestión da auga se poida seguir desenvolvendo en esta cidade a pesar da nefasta xestión da parte privada, que é a que controla a empresa Emafesa, coa connivencia e colaboración da parte pública, neste caso o goberno municipal. Un goberno municipal que non contento con ese tipo de comportamento colaboracionista coa parte privada se permite agora o luxo de ter actitudes de carácter cando menos impropias, por non chamalas insolentes como as que se acaban de relatar aquí, ou afirmacións nas que chegan a decir que dade gracias a que seguides cobrando ou que non ten ningunha intención de mellorar as condicións laborais deses traballadores e desas traballadoras. Creo que isto xa é unha falta de respeto non só ás persoas que desenvolven estes traballos, senón a calquer colectivo que con toda legitimidade fai unha defensa dos seus dereitos. E penso que este goberno local, cando menos, debería medir a súa actitude, porque ten unha responsabilidade non só diante da veciñanza, sino diante de todos e de todas nós. Pero a situación que estamos a vivir hoxe dase, curiosamente e contradictoriamente, ao mesmo tempo que o goberno local ten tomado decisións desde a chegada ao goberno desta cidade no momento actual. Unha primeira decisión que pasou por subirlle a auga á veciñanza de maneira exponencial desde o primeiro día do goberno do Partido Popular, despois de que no anterior goberno do Partido Popular, dirixido polo actual alcalde, se decidira facerse cargo dunha depuradora que non podía funcionar e gardarlle as costas a Xunta de Galiza diante daquela situación esperpéntica. Despois de que teñamos que seguir pacándolle o saneamento aos veciños e veciñas do Concello de Narón ou despois de ter que financiar obras xestionadas por unha empresa como a Aquaes de carácter estatal con sobrecustes derivados da súa nefasta xestión na execución deses traballos e que teñen como consecuencia que as condicións laborais destas persoas cada vez son máis deficientes. Creo que vai sendo hora de que por parte da parte pública que forma parte desta empresa privada e que ademais o fai e que forma parte desa empresa con maioría, creo que vai sendo hora de que cambien vostedes as súas prioridades e que empecen a defender os intereses da veciñanza e os intereses das persoas que desenvolven ese traballo e que empecen a exixirlle contas á parte privada da súa nefasta xestión, porque se algo queda acreditado ao longo de todos estes anos, cando se valora ou se analiza as contas de esa empresa, é que son moi cuestionables as decisións que se teñen tomado por parte de esa empresa para xestionar os recursos que no fondo pagamos todos e todas as ferrolás e que vostedes deciden entregar a parte privada da empresa a costa das condicións laborais dos traballadores que hoxe están aquí. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, dar as grazas a José María pola súa intervención e a todos vos pola paciencia de aguantarnos aquí tantas horas debatindo. Dende logo, primeiro, tedes todo o noso apoio por parte de Ferrol en Común as vosas reivindicacións. Bastante peculiar que cando hai unha emerxencia local, como ben se dixo, tipo apagón, calquera tipo de incidencia, o día seguinte, calquera que goberne, o alcalde se agradecer a todos os servizos municipais o seu servizo, bombeiros, policías, traballadores de Mafesa, pero que logo eso non repercute nun recoñecemento real e palpable máis alá das palabras. Creemos que a día de hoxe estamos vivindo o tempo máis oscuro que está a vivir en Mafesa en canto a traslado de información. Sabemos mesmo que os traballadores que están aquí corren un risco pola xestión caciquil que se fai por parte da empresa privada
do cadro de persoal, ameazas ou relegación a postos peores dos que están a ocupar ou freos na súa promoción, precisamente unha xerencia que non cobra pouco polo seu traballo, creo que cobra máis que o alcalde, creo recordar, polo menos que cando gobernaba eu, co meu salario. Ben, Mafesa é unha empresa do sector público, eso non fai falta recordalo, pero ten a desgraza o seu cadro de persoal que é do sector público para o malo, é dicir, cando se quita unha paga extra, para eso si son sector público, cando se recortan os días de permiso por enfermidade, para eso si son sector público, eso non dicimos nada, pero cando negocian un convenio onde o Concello deberá tomar parte, porque forman parte das contas xerais do Concello, para eso non son sector público, é cuestión da negociación da empresa privada cos traballadores. Eu creo que o goberno, o mesmo trato que lle deu cando estaba na oposición ao cadro de persoal de Parques e Xardíns, que foron abandeirados na defensa dos seus dereitos laborais, pois agora, sendo coherentes, deberán facer o mesmo co cadro de persoal de Mafesa. Por lo tanto, creo que se debe ser firme. É unha empresa que no ano 2030, se non sucede nada extraño, que todo é posible, va a ser enteramente municipal, e debemos coidala e protexela, e iso pasa por coidar e protexer os seus traballadores que fan un servizo esencial para a comunidade. Nada máis, e gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois, efectivamente, miren como son as cousas, Mire que eu, que fun criticado en numerosísimas ocasións por defender xustamente a empresa Mafesa neste pleno, hoxe me atopo cunha situación ben distinta, señor alcalde. Creo que xa o dixo o meu voceiro hai un intre. Eu xa lle avancei, cando gobernaba, que tiñan que pasar algunhas cousas. Que vostedes tiñan que aprobar unhas contas que estaban afogando económicamente a Mafesa. Que vostedes tiñan que axudarnos a consolidar unha empresa mixta que vai camiño de finalizar as súas obrigas de xestión no ano 2030 e preparar a remunicipalización. Eu xa lle dixen que había que reclamar incluso xudicialmente as débedas de Narón, porque eso estaba poñendo en risco a estabilidade desta compañía. Eu xa lle dixen que había alternativas tamén para non ter que subir os recibos da auga si se quería, que como parte pública e como empresa pública había outras alternativas. Eu xa lle dixen, e o mantiven informado durante os 4 anos que fun alcalde, de que era imprescindible dispor de caudalímetros nos colectores para saber quen e como consumía auga. Eu xa lle dixen tamén que había que denunciar os convenios que tiñan vencemento co resto de municipios para que non pagaran auga máis barata do que custa procesala. Sempre defendín a Mafesa neste pleno por un motivo, porque sei o que vale ter unha empresa que debería de ser pública e municipal para xestionar a auga. Eso nos permitiu, entre outras cousas, señor alcalde, yo lembro, por exemplo, poñer unha taxa cero cando foi a pandemia. Nos permitiu porque tomamos nosa decisión de que se puxera esa taxa cero. Eso nos permitiu manexar e facer política con un servicio básico de xeito que non tiveran que pagar máis os que menos teñen. Eu teño defendido en moitas ocasións e mesmo quedándome solo neste pleno. E mire, eu hoxe vou a facer algo distinto do que fixo vostede. Lembráballe o compañeiro Suárez o que decían vostedes en relación con Parques e Xardíns. Pois mire, eu non lle vou a pedir estar presente nas negociacións como grupo político. É unha responsabilidade que teñen vostedes. Arranxen a condición do convenio de Mafesa. Eu non necesito estar presente, simplemente necesito que o arranxen. Necesito que o arranxen porque, entre outras cousas, vostedes subiron por termo medio a auga de todos os veciños e veciñas de Ferrol un 40%. E ainda hoxe, sendo concelleiro neste pleno, non sabemos nin como está a situación dos caudalímetros, non sabemos como están as reclamacións xudiciais a Narón, non sabemos como están nin siquera cales son os caudais que nos está a deber ese municipio veciño ou que se vai a facer con eses convenios que hai asinados co resto de municipios da comarca. Miren, xa o teño dito neste pleno en algunha outra ocasión. Temos moi pouco tempo para remunicipalizar íntegramente a empresa municipal de auga. Deberíamos xa estar traballando niso. Eu me sinto frustrado
xa saben que compro falar con bastante rigor, pero vayan vostedes á meroteca, Eu me sinto frustrado porque nestes 2 anos que levan vostedes gobernando, non tivemos ningunha información ao respecto. Eu, poden mirar tamén, e a reclamei en varias ocasións. Que distinto era, señor alcalde, cando eu me xuntaba con vostede para falar deste tema que me parecía capital con vostede, e todo hai que dicilo co resto de grupos. E, polo tanto, o que lle pido, Garden silencio, o que lle pido, señor alcalde, é faga vostede como queira. Un momento, señor Mato, discúlpeme un segundo. Gracias. Por favor, garden silencio para poder escoitar a todos os portavoces municipais no uso da palabra que representan a pluralidade que existe neste Concello. Señor Mato, continúe. Faga vostede como queira, pero eu o que lle pido é que se poña a traballar para que ese convenio se poda asinar o máis asiña posible. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Popular ten a palabra a señora Sanjurjo. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas noites xa a estas alturas de pleno. Saudamos ao señor Mata, presidente do Comité de Empresa, boas noites, José María, e tamén aos seus compañeiros e compañeiras das representacións sindicais. Como sabe, o xerente da empresa, como en calquer empresa, ten entre as súas funcións a negociación cos traballadores. Non obstante, dende o Consello de Administración tomaremos as medidas necesarias para que esa negociación avance. Señor Rivas, vostede pasaba por aquí, non? Porque escoitando parece que é vostede unha criatura inocente. Dende o primeiro día tocoume en primeira fila sufrir e traballar dende o primeiro minuto que chegamos ao goberno desta cidade. E non vendo os toros detrás da barreira como fai vostede. A empresa mixta Emafesa fundouna un alcalde do seu bloque nacionalista. Vostede leva como concelleiro en Ferrol hai máis de 15 anos e foi vostede actor principal dos últimos 2 gobernos de Ferrol os pasados 8 anos. Vostede co seu voto impuxo como alcaldes de Ferrol o señor Suárez e o señor Mato, un detrás de outro. Un récord, porque a posteridade decidirá cal de eles foi peor para esta cidade e tamén, que é o que nos ocupa agora, cal foi peor para a empresa Emafesa. Dende logo, a Ferrol non lle fixo vostede ningún favor, senón todo o contrario, e a Emafesa a afundiron sin piedade. A desfeita que montaron entre os tres. Con deudas millonarias, non se trata agora de sacar aquí balances nin dar conta das contas, pero con deudas millonarias e varios anos sin pagar siquiera as facturas da luz, porque nin a luz pagaron 6 millones de euros en deudas solo de la luz. Nestes 8 anos, señor Rivas, nunca lle escoitei romper unha lanza polos traballadores da empresa. Pola súa culpa, os seus socios de goberno non puideron sacar adiante as contas de Emafesa nestes 8 anos. E o resultado é que heredamos Emafesa con dificultades económicas e financeiras moi serias. Tamén lle digo, nos casi 2 anos que levo aquí, nunca, repito, nunca, veu preguntarme o meu despacho, nin me chamou, nin me preguntou por un pasillo pola situación dos traballadores e traballadoras de Emafesa. Nunca me preguntou se teríamos que facer axustes de xente e tampouco pediu, nin aconsellou, non facer recortes de plantilla. Nunca se interesou polas situacións dos traballadores. Esa é a única verdade. Tampouco aportou ningunha solución, nin fixo ningunha proposta. O contrario, cando nos vimos obligados a actualizar as tarifas para equilibrar os custos dos servizos que estaban totalmente desequilibrados en millóns de euros e poñendo en serio perigo a empresa, vostede votou en contra.
sabendo que a non actualización das tarifas derivaría irremediablemente en consecuencias graves para a empresa e, por conseguinte, para os traballadores e para as traballadoras. Por eso, señor Rivas, fai falta ter a cara de cemento armado para vir hoxe aquí e utilizar os representantes dos traballadores para facer política para o seu partido nacionalista. O que está facendo é valerse dos problemas e da preocupación dos traballadores de Emafesa para facer política para o seu partido político. Vostede nos deixou claro que estamos solos e que solos imos ter que resolver os problemas da empresa Emafesa. Problemas que son moitos e moi graves. E, señor Mato, teño unha frase para vostede. Acaba de chegar, pero teño unha frase para vostede. Quen foi alcalde de 2019 a 2023? E que fixo? Así que inste vostede o que queira que nos faremos o que teñamos que facer para garantir a viabilidade da empresa e, por suposto, a permanencia de toda a plantilla nas mellores condicións laborais posibles. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Turno do grupo propoñente. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, eu, en primer lugar, gustaríame decirlle a señora Sanjurjo que sería interesante que algún día pudiera vir a este pleno municipal e non mentir. Porque nin eu levo 15 anos en esta corporación municipal, nin Emafesa fundou Xaime Bello, nin o Bloque Nacionalista formou parte de ningún goberno municipal desde que Xaime Bello deixou de ser alcalde desta cidade. Eso para empezar. Pero despois, según vostede, si temos a capacidade de tomar ese tipo de decisións desde a oposición ao longo de todo este tempo, creo que as posibilidades de acción que tería o Bloque Nacionalista Galego desde o goberno serían inmensas e empezaríamos a tomar decisións que rematasen con gobernos como o seu. Porque se hai unha orixe, se hai algo ao que nos podemos remontar para saber cal é a situación actual da empresa, é a derivada de vostedes, e non de calquera vostedes, sino de unha parte sustancial dos que hoxe están sentados aí, a empezar polo señor alcalde. Miren, a empresa está como está, porque vostedes, no ano 2014-2015, e este señor, o señor alcalde, o señor Rei Varela, quixo vender, antes dunhas eleccións municipais, que a cidade de Ferrol iba a comezar coa depuración. Para iso se fixo cargo dunha infraestructura obsoleta, que ninguén controlou, que non tiña nin a recepción desa obra, e o fixo exclusivamente por interese electoral. Subiulle non, creou unha nova taxa, a taxa de depuración, que fixo que os veciños... Señor Rei, creo que despois das intervencións que teñen feito en este pleno municipal, algo poderemos decir. Porque foi vostede quen creou, foi vostede o arquitecto. Creo que xa o saben todos, pero ten que rematar, que o tempo, senón non vamos a rematar o pleno. Todos non, a señora Sanjurja creo que non o sabe. Creo que vai ser mellor que informe. Que quere, que revise os tempos, a ver se non se cumpren ou que. Perdón? Eu creo que todos van cumplindo os tempos, incluído vostede, señor Rivas. Si, eu vou cumprindo os tempos, até que... Quedan 5 mocións. Sí, claro que quedan 5 mocións, pero digo que hai cousas que se cadra debería explicarlle ao seu grupo. E a primeira é que a situación actual da empresa é derivada das súas decisións, das decisións que vostede tomou no ano 2011, no período 2011-2015. A empezar por facerse cargo de esa infraestructura.
Despois, por prometerlle aos veciños e veciñas que iban, a cambio, desenvolver funcionamento na zona rural, que Emafesa se quedou co diñeiro para poder desenvolvelo. E a primeira decisión que toman cando chegan ao goberno no actual período é subirlle a auga aos veciños e as veciñas para supostamente sanear unhas contas que derivan das decisións que vostedes tomaron. E vostedes forman parte de ese Consello de Administración desde aquel momento e forman parte agora. E, por tanto, que veñan aquí a dar argumentos como os que veñen a dar, ademais de estar fora de lugar, e non saber o papel que ocupan. E, sobre todo, cando nesas supostas negociacións colectivas vostedes lles chegan a decir aos traballadores que menos mal e grazas a que siguen traballando. Remate, señor Rivas. Remato. Ten un turno de peche, o seu tempo xa rematou nesta volta. Remato, agora señor Rei. A palabra polo Grupo de Ferrol en Común, o señor Suárez. Retiro a palabra, señor Rei. Bueno, mire, señor Rei, nada. Por mí non hai problema. Isto é cousa de 25. Eu trato de que todos respeten os tempos. Vostede trata de que algúns falen e outros non falen. Non se preocupe, señor Rei. Creo que todo o mundo pode falar. No, todo o mundo non pode falar. E é evidente que hai cuestións que a vostede non lle interesa que se falen en este pleno municipal. E creo que a situación de Mafesa é algo que deberíamos falar todos e todas. Señor Suárez. Mire, señora Sanjurjo, creo que a súa intervención estivo totalmente fora de lugar, perdeu completamente as formas, falar dos peores alcaldes, a xestión de Mafesa. Se quere un día tratamos de forma monográfica a xestión de Mafesa, pero creo que os traballadores que están aquí presentes merecen respostas e non pois esa sacar a escopeta de perdigóns, como di vostede, empezar a disparar sin ton ni son. Da súa intervención, o único que dixo é que as propostas dos traballadores as levaría a Consello de Administración, unha intervención de 5 segundos, e o resto foi esbardallar. Creo que eso non é algo que sexa propio dun concelleiro de goberno, faltando esas, porque podemos facer todos arqueoloxía, eso sí que é verdad, podemos facer todos ver de onde ven esta situación, como vostedes votaron en contra dunhas contas que logo volveron a aprobar sendo as mismas, quen levou ao límite esa empresa pública, por que non temos ninguna información de como está o xuizo con Narón, de como está a falta do pago do canon, de como está a medición dos caudalímetros, que se pregunta comisión tras comisión, e vostedes non din nada. Ven aquí a facer un espectáculo público lamentable no que os traballadores é o que menos lle importa de todo. Eu creo que eles merecen certezas, merecen apoio e merecen unha atitude firme por parte do goberno entre a parte privada de Mafesa. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Nin llevou a dedicar ningún minuto ao que dixo a señora Sanjurjo, pero ningún minuto, porque a este pleno, señora Sanjurjo, despois de 2 anos de goberno, hai que vir aprendido e leído. Pero sí que lle pido unha cousa, señor alcalde, que se poña vostede a fronte da negociación do convenio dos traballadores de Mafesa. Eu creo que ten vostede que facelo, porque se hai algo que é relevante, se vostede está a presumir agora da xestión que se fai da empresa, debería de empezar por facer extensiva esa situación tan boa que atravesa hoxe, porque o din vostedes, eu non me vou creer que tiven que pelear moito coa parte privada da empresa, como digo, en moitas ocasións, en soidade, os traballadores fixen o que puiden, pero señora Sanjurjo, que sí que lle digo, é que a mí me gustaría saber cal va a ser o futuro de todos eles, porque me dixo vostede un pouco preocupada cando falou de que podería ser moito peor. Miren, con isto non se pode xogar. Insisto, e vou volver a pedilo por 15ª vez en este pleno. Creo que somos representantes lexítimos dos cidadáns de Ferrol. Señor alcalde, necesitamos coñecer en que situación se atopa hoxe ese recurso que temos contra Narón, cales son as medicións dos caudalímetros, que se vai a facer con esa auga que nos están pagando os concellos veciños por baixo do que custa, e que perspectivas temos
para o futuro da empresa Mafesa. Isto é urxente, señor alcalde. Eu non debería de vir a este pleno. Pode coller vostede a hemeroteca casi en cada pleno reclamando esta información. De verdade que o que me resta xa, non sei, terei que ir ao xulgado a reclamar esta información porque non a teño, señor alcalde. E eu volvo a lembrar, fixen as preguntas por escrito, están nas actas e non dispoño desta información. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Señor Mato, pois debería de dedicarme un minuto. Debería de ser vostede máis humilde e menos soberbio e respostarme. Que fixo? Porque eu lle fixen unha pregunta corta, lle dediquei 5 palabras. Foi vostede alcalde do 2019 a 2023 e lle preguntei, que fixo? Normal que non me dedique un minuto porque non me pode contestar, non fixo nada. Non somos capaces de escoitar porque non estamos estancados no no e creemos nos puntos de encontro. Vostedes solo traballan para os que lles votan, pero en este goberno traballamos para todas e para todos. E mire, os temas dos traballadores son temas importantes, son temas serios e son temas delicados. E non debería vostede, señor Rivas, utilizar os problemas dos traballadores para facer a súa política para o seu partido político. De todas maneiras, alá vostede saberá, pero xa ve que a súa estrategia non dá resultado. Eu me ciño os tempos por respeto ao resto da corporación e, como digo, xa ve que neste asunto, como noutros, este goberno é o que loita polos intereses dos veciños e non como fan vostedes que solo defenden aos veciños que lles votan e abandonan ao resto. Lle propoño que reúna, señor Rivas, aos 88 traballadores e traballadoras de Mafesa e lles conte o que estiveron facendo vostede e os seus socios de goberno estes 8 anos. Que lles conten se estiveron xogando o Monopoly ou que estiveron facendo con Emafesa. Teñan vergonza para falarlles e contarlles a verdade, que foi vostede un cómplice pasivo durante estes 8 anos. Moitas grazas. Señor Rivas, ten vostede a palabra, turno de peche. Sí. Mire, señor Rei, eu creo que hai situacións en política que son duras, que son complexas, incluso que podemos facer afirmacións máis ou menos acaídas ao contexto. Incluso poden utilizar palabras fortes para describir situacións que poden non selo tanto. Pero a maneira que ten o Partido Popular e a maneira que teñen vostedes de actuar en este pleno municipal non só os desacredita como organización política e como goberno desta cidade, sino que ademais é vergonzante. Sinceramente, eu hoxe sinto vergoña e non vou a falar máis do tema de Emafesa, porque creo que xa temos tratado en este pleno municipal en moitas ocasións. Sinto vergoña da súa actitude, da súa maneira de enfrontar os problemas e de facelo ademais diante das persoas que veñen aquí buscando solucións. Que vostedes veñan aquí a decir que o Bloque Nacionalista Galego instrumentaliza as traballadores e traballadores dunha empresa que se manifestaron hoxe diante deste Concello ás 6 da tarde, que están en este pleno municipal, que pediron a palabra e que o único que fixemos foi dirixirnos a eles para ofrecerles a posibilidade de participar en este pleno municipal en base ás demandas que eles tiñan e que podíamos canalizar a través dunha moción que vostedes, obviamente, xa limitan a 2, non vai a ser que se traten aquí excesivos temas, sinceramente, é patético. É patético. E non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Procedemos á votación da moción. Votos a favor.
Votos en contra. Ben, a moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto. Punto 14, señor secretario. Punto 14, moción Señor do Rei, unha cuestión que me gustaría comentar antes de... Sí, señor Rivas. Dado que hai un número de persoas significativo que están pendentes de un dos debates, gustaríame que se pudera adiantar esa moción e, ademais, gustaríame que unha persoa cunha vinculación directa co que se vai a tratar pudera intervir no pleno si todos e todas as que estamos aquí estamos de acordo en que poida acontecer. Isto me refería a unha persoa, obviamente, asociada e vinculada á moción que presentamos desde o Bloque Nacionalista Galego relativo ao xenocidio en Palestina. Non hai solicitud de palabra, polo tanto, tense que tramitar formalmente esa solicitude. En todo caso, si están de acordo todos os grupos en alterar a orde do día, tendo en conta que hai persoas aquí, pola miña banda non hai impedimento. Pois pasamos entón a 20. O punto número 20. Perdón. Sí, non, señor porque Suárez. que tamén hai outras persoas, eu estou de acordo, estou de acordo co proposto, hai outras persoas pendentes da moción do Parque Pablo Iglesias tamén. Entón, se podemos, al debatir agora de Palestina e logo esa, pois tamén o agradezo. Se non hai obstáculo, non? Eu o que lles pido é controlar os tempos, de verdade, non o fago como tal, porque quedan, creo que, 4 ou 5. Porque saben que se presentou unha moción de máis, non vai a volver a pasar, porque nos seguintes plenos, cando se presente unha moción conxunta, van a indicar a que cupo corresponde esa moción. Ademais, así estará regulado quen defende a moción en primeiro lugar e quen pecha a defensa desa moción. Vamos a pasar ao punto, de acordo coa primeira solicitud, punto 20. Punto 20, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego urxindo accións para frear o xenocidio en curso na Palestina. Ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Rei. Grazas, señor Rei. Imagino que non para todos e para todas esta cuestión ten suficientemente interese, e o único que lles quixera pedir a todos e todas as persoas que hoxe están aquí é que cando menos que imaginaran unha situación na que un estado como o iraniano e coa protección china bombardease durante meses, día e noite, Tel Aviv. E gustaríame que se preguntaran que o que farían o resto de estados, a empezar por os Estados Unidos, a Unión Europea e mesmo o Estado español. E me gustaría que se preguntaran que dirían vostedes hoxe se trouxésemos unha moción para falar desa atrocidade. E a realidade é que a actual orde mundial non toleraría un só día este escenario nin esta aberración. Porque o que está acontecendo en Gaza e en Palestina é un xenocidio diante dos nosos ollos. E ademais para vergoña, supostamente, das democracias máis avanzadas da historia. Aquelas que se gaban de ser implacables coas injustizas, pero que miran para outro lado diante do asasinato de mulleres e nenos de maneira indiscriminada. Un comportamento que é absolutamente inhumano por parte dun Estado como o israelí e que non permite nin a entrada de axuda humanitaria. E onde, ademais, a referencia que parece que teñen todos e todas vostede respecto do que significa a democracia é un exemplo de esperpento cando se propón
para esa zona un restor, unha creación de apartamentos turísticos mentras morren miles de nenos ao longo de todo este tempo. Creo que vai sendo hora de que empecemos a asumir as responsabilidades que temos, que asumamos as responsabilidades políticas que nos tocan a cada quen desde a súa administración, a cada quen desde o seu lugar, e que empecemos a decir que basta xa de atrocidades inhumanas e de asasinatos indiscriminados como os que leva cometendo o Estado de Israel en Palestina ao longo xa de tanto e tanto tempo. Penso que un pronunciamento de todos e todas nós a favor das vidas e dos palestinos e das palestinas é, cando menos, un primeiro paso moral para empezar a rematar con tanto odio e con tanta maldade no mundo. Moitísimas. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Rogolles que garden silencio, por favor. Señor Suárez. Moitas grazas. A verdade que é difícil afrontar unha moción deste tipo con tranquilidade, vendo como cada día está morrendo nenos, nenas, mulleres, persoas maiores, cando se impide a entrada de alimentos, cando se impide o acceso ás escolas, cando non hai vivenda, non hai nin sequera estradas por as que circular. Permanecemos as democracias occidentais impasibles ante estes feitos nun exercicio de cinismo absoluto. Seguindo, facendo un exercicio tamén de símiles, creo que podemos preguntarnos que papel xogou a sociedade civil alemania cando Hitler invadiu Polonia e cando comezou a Segunda Guerra Mundial, cando comezou o exterminio de xudeus, de xitanos, de comunistas nos campos de concentración, que papel tiveron a ciudadanía normal consciente desta atrocidade. Pois o mesmo poden preguntarse os nosos netos, as vindeiras xeracións futuras, do papel que xogamos nós como sociedade civil, vendo como se está a arrasar un pobo, unha cultura. É algo que non se pode tolerar nunha sociedade que se di moderna, unha sociedade que se di tolerante, aberta, plural, e creo que deberemos avergoñarnos da nosa atitude. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Suárez, polo Grupo Socialista. Señor Mato, ten vostede a palabra. Moitas grazas, señor Teniente Alcalde. Pois, efectivamente, eu lembraba aí un intre que ás veces o ruido provocado nos impide darnos conta do verdadeiramente importante, non? Eu creo que o primeiro que hai que defender, como teño feito en moitas ocasións neste pleno, é que o que hoxe somos é un crisol de culturas, e que iso é riqueza, sempre foi. O que está a suceder en Gaza non é unha guerra, compre recordalo, lembralo cada vez. Aí non hai dous exércitos combatindo, hai un exército que está cometendo crimes de guerra. Creo que as persoas que somos críticas por natureza en relación á actitude dos gobernantes, temos que ter presente unha cousa, que é eso que se chama agora estar no lado bo da historia, non? Eu lembro sempre aquelas manifestaciones multitudinarias contra a guerra, non? E voto en falla. Manifestaciones multitudinarias agora en este país en contra da guerra de Gaza non son multitudinarias, incluso son a terceira ou cuarta noticia dun telexornal. Eso é indecencia. Indecencia vai contra a propia natureza humana. Hai unha masacre que está ocurrindo ás nosas costas,
estamos máis preocupados de falar de cuestións que non teñen ningún interese, que mesmo duran un día, mentres miles de nenos morren de fame e nós estamos mirando a televisión e xa non diferenciamos 40 de 400 nin de 4.000, 18.000, falábase de 18.000 nenos morrendo na franxa de Gaza. Eu creo que é unha cuestión de pura humanidade. Creo que esas son as consecuencias de coquetear cos partidos de ultradereita. Creo que ese é o risco e a visión máis importante deso que se chama cordón sanitario. Aquí non cabe ningunha dúbida. Eu creo que o rexeitamento ao que se está a facer debe ser total. Agardo que lideremos dende aquí algo que creo que debería de ser a nosa primeira reivindicación a calquera goberno, autonómico, nacional e mesmo internacional. E, polo tanto, agradezo a presencia desta xente que está sistemáticamente tamén defendendo a causa palestina. Eu creo que eso sí que é posicionarse no lado bo da historia. Non é tolerable, agardo que o goberno de España faga todo o que ten que facer para que isto cese de inmediato. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Polo goberno ten a palabra a súa portavoz, señora Pieltain. Moitas grazas, señor teniente de alcalde. Boas tardes, xa noites a todos e a todas. Un saúdo moi especial a todas as persoas que están hoxe no salón de plenos e aos que nos están a ver dende as súas casas. Estou segura de que a opinión sobre a guerra de Gaza é unánime entre todos. É unánime entre todos. Por favor, a guerra debe rematar. Todos os reféns e presos deben ser liberados. A axuda humanitaria debe chegar a ser distribuída entre a poboación, porque a traxedia humana que se está vivindo é totalmente inaceptable. Civiles inocentes están pagando o precio máis alto que se pode pagar. Pero non nos enganemos, hai víctimas en ambos bandos. Sofren os palestinos e os israelíes, e sobre todo sofre o pobo gazatí. Gaza sufre unha crise humanitaria extrema. Debemos recordar que en Israel a poboación tamén vive co medo constante a posibles ataques. E se temos que poñerlle un nome ao causante deste conflicto, ese nome é Hamás. Un momento, señora Pieltain, un momento, por favor. Prégolle silencio para poder escoitar a todos os grupos. Mire, todos os grupos as persoas que interveñen no pleno representan os ferrolás, polo tanto, pregámoslle silencio, por favor. Continúe. Está claro que o uso da forza nunca é a solución. As solucións finais teñen que pasar polo diálogo, o recoñecemento mutuo de dereitos e a igualdade. Pero isto resulta totalmente imposible cando temos un grupo terrorista metido no conflicto, que a única política que entende Hamás é a do terror. Utiliza ao pobo como escudos humanos frente ás tropas israelíes. A solución pasa pola intervención internacional. Non somos nosotros aos que nos corresponde, nin a Xunta de Galicia nin ao goberno español. É a Unión Europea a que debe marcar as liñas. Débese buscar a protección da vida humana. Señora Pieltain, un momento, por favor. Estánse proferindo insultos moi graves, polo tanto, vamos a pasar de grupo, se lle parece. Polo grupo propoñente. Señor Rei, eu creo que despois do que ten acontecido en este pleno municipal, en este mesmo pleno municipal, xa non me refiro a outros, tampouco estamos a falar de que aquí teña acontecido nada que sexa extraordinario. E o que sí me gustaría
é que por parte do Partido Popular se den os argumentos que se consideren oportunos, porque sinceramente do que se ten xa comentado, cando menos, si me gustaría dar unha resposta, e non sei se hai algún tipo de argumento máis que se pode esgrimir por parte do Partido Popular para non votar a favor dunha proposta como esta, da cal me gustaría ser coñecedor, porque, en primeiro lugar, creo que é evidente que isto non é unha guerra, é un xenocidio, e empecen a chamar as cousas polo seu nome, porque senón vai ser moi difícil que podamos entablar ningún tipo de diálogo, nin político, nin de ningún tipo. Anda que, despois da experiencia deste pleno, creo que dialogar con vostedes é bastante difícil. En segundo lugar, non hai víctimas en ambos bandos. Hai asesinados e asasinadas en un único bando. En terceiro lugar, non é o mesmo que o dubido, non é o mesmo ter medo a que te maten que te maten, Son cousas moi distintas. Non é o mesmo ter medo e dubido que haxa medo a que te maten en Israel. Dubido moito, pero sí teño claro e a certeza de que en Palestina matan xente, día tras día. E non hai un grupo terrorista, hai un Estado terrorista. E se queren vostedes, cando menos, empezar a actuar de maneira ética, en política, non estaría mal que empezaran a recoñecer isto. E a partir de aí podemos establecer o diálogo que vostedes queiran. Pero cando menos non falseen a realidade e den argumentos que cando menos poidan ter algún tipo de sustento. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, eu vou ser moi breve porque a verdade é que estou escandalizado cos argumentos que emprega o Partido Popular. Tamén, non, eu non estou de acordo con que se chame ninguén fascista, non estou de acordo en absoluto. Creo que os argumentos que vostede emprega é como cando se fala da guerra civil española como unha guerra fratricida, é moi similar. O que se está masacrando un pobo, xa o dixeron aquí, un xenocido que indiscutible, un pobo que está absolutamente en unha posición de inferioridade contra un Estado terrorista coa complicidade das democracias occidentais, que se di moito hai que facer, hai que embargar, hai que tal, pero de momento ninguén está a tomar medidas contundentes para parar o que é o asasinato masivo dun pobo inteiro. Creo que eso é algo que é constatable, que está abrindo os telexornais cada día, e negar esa evidencia creo que ampararse en consignas de partido que están sometidas a outros dictados máis elevados que teñen outro tipo de intereses máis alá da política local. Creo que non a vou justificar, dende logo, vostede está cumprindo un mandato, xa lle dixen moitas veces que o seu negociado é o dos papelones, que ten que defender aquí posicións indefendibles, pero creo que, ante todo, somos persoas, máis alá de militantes de partidos políticos, e non recoñecer que se está masacrando un pobo, creo que é indigno de nós como persoas. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois eu creo que, aínda que nos pareza abraiante, creo que calquera neste pleno debería de poder dar a súa opinión, aínda que non sexa compartida. Nunca defendín que naide poidera dar a súa opinión neste pleno, porque aquí a fin de contas estamos para debatir. O que sí que me produce é magua. Prodúceme magua, porque eu creo que cando se fala nestes termos, en este caso de Gaza, non? Pero xa ten pasado mesmo coa inmigración. Eu sempre prefiro pensar en que pensaríamos se algún de nós tivera o seu fillo, a súa filla, esa médico que onte tivo que atender a 9 fillos mortos no hospital no que traballaba. Imaginemos esa situación. É dicir, eu creo que para poñer algún exemplo do que se ten dito neste pleno, imagínense vostede nós que coñecimos o terrorismo en moitas formas e que eu nunca vou a defender como forma política. Imagínense vostede se a resposta neste caso do Estado fose a mesma que se está
a dar por parte do goberno de Israel en Gaza. Eu creo que eso bastaría, esa mínima empatía, para darse conta de que, insisto, temos que estar no lado bo da historia. Me alegro e lamento que non haxa máis gobernos, me alegro de que o goberno de España seña neste momento pois o principal valedor dos gazatíes en Europa, porque creo que máis aló do que se poda discutir ou non, isto ten que parar. Ningún de nós sabemos nin por riba o que a situación que ali se está a vivir. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Pieltain. Moitas grazas, disculpen vostedes tamén, pero vai a intervir a voceira do Grupo Popular. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, quero dicirlle que lamento profundamente a súa pérdida. Son unha persoa, eu tamén he sufrido nas miñas carnes o terrorismo. Desgraciadamente na miña familia morreu alguén por culpa do terrorismo. Xa yo digo, realmente sento a súa pérdida, pero eu creo que as nais choran igual en Tel Aviv que en Rafa. Es decir, choran do mesmo modo. Eu non estou dicindo que a guerra, que eu lle chamo guerra, porque é un conflicto entre dúas partes, sexa boa. Obviamente estou dicindo que hai que rematar coa guerra, pero que o que estou dicindo é que hai que valorar do mesmo modo as vidas dos nenos palestinos e as vidas dos nenos israelís, porque son igualmente inocentes. O que nós, a única posición que sí podemos defender é reclamar o fin inmediato das hostilidades, a apertura dos corredores humanitarios, que chegue realmente a comida, o respeto ao dereito internacional e o retorno ao diálogo político. Por iso, se o permiten, voulles solicitar a votación por puntos ou subpuntos, votar de maneira separada o punto 4.4 e o 5.3. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rai. Mire, din vostedes que hai que valorar do mesmo modo a vida dun israelí ou dunha israelí que a dun palestino ou dunha palestina. E é evidente que vostedes non o fan, porque se o fixeran, votarían a favor dunha proposta como esta. Se o fixeran, o que está acontecendo en Palestina non acontecería. E por eso mesmo, porque vostedes non valoran o mesmo a vida dun israelí ou unha israelí que a dun palestino ou dunha palestina, o que acontece en Gaza lles parece tolerable. Porque as nais de Tel Aviv non choran porque maten aos seus fillos e fillas. Porque non nos matan. Choran as nais dos palestinos e das palestinas porque ali sí que os matan. Por tanto, ese tipo de argumentacións, facendo comparacións respecto de realidades que nada teñen que ver e convertindo en víctima a quen é o verdugo, un verdugo que ademais é inhumano, ten un comportamento que xa lle gustaría incluso que se calificase como de animal, creo que está lonxe de calquer tipo de debate e sería bo que empezaran a asumir algúns principios de comportamento político e democrático. E remato. Porque os principios non se perden un día de golpe. Vostedes non van a deixar de ser honestos e honestas porque un día se levanten e deixen de selo. Deixano de ser por decisiones como esta que toman cada día. Os principios pérdense pouco a pouco. E hoxe están perdendo eses principios se tiñan algún deles. Moitas grazas.
Sobre a votación separada, señor Rivas. Plantexou a voceira votar separadamente o punto 4, 4 e 5, 3. Mire, señor Roy, voten o que consideren. Creo que todos e todas somos aquí conscientes de que o debate non se circunscribe aos puntos que aparecen na moción. Poden votar por puntos e voten o que vostedes consideren oportuno. Ben, pois votamos en primeiro lugar a globalidade da moción menos esos puntos. Votos a favor, en contra. Ben, os puntos quedan rexeitados por maioría de 13 en contra e 12 a favor. E agora os puntos 4, 4 e 5, 3, votos a favor. Ben, os puntos 4, 3 e 5, 3 quedan aprobados por unanimidade. Pasamos a... Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común relativa ao mantemento e reparación inmediata do Parque Pablo Iglesias. Señor Suárez, ten a palabra. Sí, bueno, difícil agora, ¿no? Pero vamos a defender esta moción. En primer lugar, agradecer aos veciños, a Lola e ao seu compañeiro por estar hoxe aquí, tamén aguantar pacientemente todo este debate. Esta moción ten un corte, un carácter máis sinxelo, pero non por eso menos importante. Fala dun tema local que afecta a milleiros de ferroláns e ferrolás, e que require dunha actuación urxente por parte do Goberno en ese espírito constructivo e polo que presentamos esta moción. Bueno, Parque Pablo Iglesias todos o coñecemos, está un entorno de zona verde privilexiado entre os barrios de Esteiro e Ultramar, que dá servizo a moitísimas persoas, nenos, nenas, persoas maiores que tratan de desfrutar do seu tempo de lecer ou dunha vida máis saudable neste espazo, pero lamentablemente o mantemento do mesmo e o deseño paisaxístico tamén dese parque deixa moito que desear e para iso pues, traemos unha moción que trate de concretarse nun plan de actuacións concreto cun prazo determinado, cun orzamento que podamos construir e colaborar cos veciños e veciñas. A día de hoxe nos visitamos a semana pasada ese entorno, non cumpre os mínimos de calidade exixible para unha zona sostible que sexa pues, un pulmón de unha zona moi saturada de tráfico como é a Avenida de Esteiro ou a entrada á Universidade, Estaleiros e demais e que pues, ten a día de hoxe, como digo, gabias cheas de pedras, espazos verdes tamén impracticables, furados, sendeiros impracticables polas raíces que crecen das árbores, o paso de peóns cara a rotonda Xiono Boneira nin se ve, sinais de tráfico cheas de ferruxe, en definitiva, un cúmulo de despropósitos que polo desleixo do mantemento a día de hoxe, aínda que os cortes de erva sí que teñan un contrato, o resto está totalmente abandonado e fan dese espazo, como digo, un lugar que está moi lonxe da súa potencialidade. Entón, nos o que reivindicamos de forma rápida e urxente e se acometan as melloras necesarias que non son de moita dificultade, como repoñer os enreixados do chan, que leva moitos anos desaparecidos, como a limpeza de pedras da zona, a sinalización correcta, a entrada do institutos tamén de forma decente pola parte de atrás, que tamén está impracticable, e que se faga un novo deseño sobre ese parque, como digo, consensuado cos veciños e veciñas, na plantación de especies, centrándonos máis nas autóctonas, arbustos, algo que se saia dos deseños que se fixeron nos anos 80 e 90, que, dende logo, non corresponde co que na actualidade debe ser un parque
moderno no sentido de dar o servizo que debe, que ser un pulmón para a cidade. Por lo tanto, bueno, únicamente instar ao goberno local a que diseñe un plan de mantenimento e reparación inmediato, así como para a regeneración arbórea do parque, participando cos veciños e veciñas, abrindo as súas propostas ao deseño e a planificación do mesmo. Contando, espero, co voto favorable de todos os grupos, agradecemos ese voto. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero Castrillón. Grazas, señor alcalde. A moción expón a necesidade de zonas verdes que ten a zona urbana do noso concello, no que, por suposto, coincidimos, e, sobre todo, de zonas verdes arboradas. Por iso, a existencia do BNG e non desaproveitar a oportunidade de converter o Sánchez Aguilera nun pulmón verde desta cidade. A construción de parques como do Inferniño no seu día, que apostaron basicamente polo cemento, a perda de árbores, por exemplo, de zonas como Cantón, e mesmo o Parque Pablo Iglesias estamos a falar que ten pouco arborado e mal planificado. Deberán de valer, como menos, para aprender deses erros pasados, mas o Partido Popular segue a apostar por cemento e coches, vostedes nin aprenden nin queren aprender. O Parque Pablo Iglesias está totalmente abandonado. O único labor de mantemento que se fixo nos últimos tempos foi cortar a erva de vez en cando. O máis grave está cheo de zonas de perigosas, a falla de reixas nos camiños, a falla de pintado nos pasos de peóns que dan ao parque, o esvaradizo de algúns camiños como que está ao lado do Sofía Casanova. Dende o BNG levamos tempo reclamando a mellora dos accesos ao IES Sofía Casanova, en especial o camiño de entrada ao instituto que está pola parte de atrás do instituto e a rúa Galego Soto que ten as lousas todas levantadas. Como sabe o señor Tomé, xa unha persoa do instituto na rúa Galego Soto caeu e se lastimou bastante e sigue sin facerse nada. Na parte do camiño que está polo lado do parque, eu fun ali cos mestres porque estou no consello escolar dese instituto e só poñer os pés de riba os días de auga é casi imposible manter o equilibrio. Eu supoño que os rapaces son novos os que van, entonces terán máis equilibrio que nós, porque senón está complicado. Mira, o 19 de febreiro ven recollida a nosa reclamación nunha acta do acceso do Sofía Casanova. Paso ao asunto, o técnico municipal nos di vostede. Na acta do 26 de febreiro, Sofía Casanova foi o técnico, lle pregunto. Presidente, aínda non, porque estamos á espera que empeza a empresa de xardíns. Contamos que se vaia a semana que ven. Entonces, a finales de febreiro, principios de marzo, conta vostede que se vaia. Acta do 14 de maio, 3 meses despois, lle volvo a preguntar por este tema do Sofía Casanova e o Parque Pablo Iglesias. E vostede a resposta que dá é, presidente, expónse que o que é terra é de parques e xardíns. Home, xa sabíamos que era de parques e xardíns, eso non facía falta ir á comisión para sabelo. Poño de manifesto que teño unha reunión de xeito inmediato para velo, inminente. Vostede nos dizo o mismo 3 meses antes que 3 meses despois. Non tuvo tempo, nin en 3 meses, a ir preocuparse polo estado, nin das lousas, nin do camiño, nin de nada. E o máis grave, vostede nin tan siquiera balizan a zoa. Vostedes lles parece que balizar a zoa queda mal, que os veciños se enterarán que hai menos problemas, está sin balizar, e prefiren arriscarse a que caiga a xente e que se lastime a vostedes balizar aquelo. Se non pode facer a obra balicio, aquilo está perigoso, non se pode pasar por aquel camiño e non fan nada. Terá que lastimarse unha segunda persoa, unha terceira persoa, se non pode facer a obra balice aquilo, non meta a xente en perigos. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois agradecer a Ferrol en Común que presentara esta moción. Eu creo que seguramente o Parque Pablo Iglesias é dos parques modernos que temos na cidade seguramente o máis empregado, non? E creo que está nunha zona que cada vez máis semella unha zona ampla para poder disfrutar do lecer e que creo que paga moito a pena non solamente preservar, sino mellorar, non? Creo que todos deberíamos de ter en conta que o patrimonio vexetal cada vez
é máis importante para as nosas vidas, xa sabemos, compre lembralo, porque é convinte decilo, en moitas ocasións o millor elemento ornamental que pode ter unha cidade é unha boa árbore con moitos anos que nos poda ao mesmo tempo, bueno, pois purificar o aire, xerar zonas de sombra, manter esas illas climáticas que lamentablemente, pois hoxe, por exemplo, é un bo día para darse conta de como vai o clima en xeral, non? E, polo tanto, sí, nos vamos a apoiar esta moción co desexo de que tamén facerlles unha petición a vostedes que son o goberno e que a teñen que trasladar, que a mí me gustaría que tiveran en conta que no desenvolvemento das pías hai moito espazo para meter árboles de porte, e me gustaría que o tiveran presente antes de que rematara a obra para ver se é posible que incorporen árbores dun pouco máis porte e, sobre todo, tamén aproveiten a ocasión para pedilas no entorno das vivendas de Bazán, porque senón ese parque que se fixo ali vai a quedar como unha solana. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Bueno, eu recibín esta moción porque xa fai mes e medio, por aí 2 meses, Roberto do BNG efectivamente falou do tema do acceso, se lle dixo que se estaba mirando o pavimento por culpa do tanque de tormenta, deses accesos que se fixeran, se foi a mirar ali o que se pode facer nese parque, que efectivamente está abandonado, porque nosotros o primeiro que fixemos cando empezamos o goberno foi empezar a estabilizar as empresas que estaban sin contrato. Unha delas, a primeira, foi Xardís, que tomou posesión no mes de marzo deste ano para dotalos dunhas melloras de instalacións, mellores de maquinaria para facer os traballos. Nosotros fomos polo parque Pablo Iglesias, que seguimos traballando en elo. Efectivamente, hai 35 metros de resilla que faltan, non faltan da hora, que faltan desde fai anos, 21 metros de canaletas, os camiños discurren por zonas peonís, donde as raíces dos árboles rebentan o pavimento. Se están tomando medidas para cambiar esa parte arbórea con outras especies. Existe unha masa de chopos que hai que apealos ou talalos, lle chamen como queiran. Nosotros que non estamos dispostos a seguir mantendo o sistema dese parque como está. Nosotros estamos facendo un estudio para remodelar todo o parque, cambiar especies de árboles, dotalo das rejillas, facer os pavimentos correspondentes para que na zona que dá acceso a Sofía Casanova por detrás, porque ten o nivel máis baixo, cando chove se acumula agua, se está traballando en eso. Esperamos que en pouco tempo que se podan correxir estas anomalías que hai. Nosotros, no que ven na moción, non lle botamos culpa tampouco á obra das pías, son cousas que pasaron nas pías, pero nosotros non lle botamos culpa a esa. Nosotros estamos traballando no actual programa que vamos a facer. Estamos esperando tamén que se incorpore a nova técnica de perito agrícola, que este en prazos de 15 días ou por aí tomar a posesión, e o parque Pablo Iglesias se vai a facer unha remodelación, se vai a cambiar algunhas especies de árboles, e o que se vai a facer. Moitas grazas. Seguinte turno, señor Suárez. Bueno, pues parece que todo o que ven a moción se vai facer, entón estamos encantados. O voto da moción vai a ser favorable. Claro, claro. Me gustaría saber de que data é ese informe, pero, bueno, da igual. Porque estou seguro que de hoxe ou de onte. Ben, eu dúas cousas únicamente. Primeiro, non lle debe dar igual a obra do talud das pías, porque creo que as consecuencias no parque desa obra son importantes e deben ser exixidas a quen teña a responsabilidade, que é a empresa que acometeu esa obra. Non sei se está recepcionada ou non, eso descoñezo, pero creo que todo a desfeita que fixo ali debe ser reparada por eles, non por nós. E logo, eso tampouco debe impedir, ainda que non este recepcionado, un mínimo mantemento. Agora, a día de hoxe, o noiro
que dá a baixada ao parque está, se parece unha selva. Ben, todo ese relato que fai das cousas que se van a hacer e a cometer, bueno, coinciden punto por punto co que non requerimos na moción, en moita casualidade, a verdad, teño que dicilo, pero sí que me gustaría que, ademais de ter a certeza de algunha data concreta, que se faga pois, contando cos veciños. Eu convido a acompañalo a ese parque, falar con eles e que pois, podan tamén dar unha opinión dos que ali están día a día disfrutando do parque e que teñen máis conhecimento, seguro que vostede e Camín, do que ali é necesario e preciso. Por lo tanto, bueno, agradezo o voto a favor e espero que isto se materialice o antes posible. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. A ver, señor Tomé, é verdade que vostede dixo do amaño ata o parque de Tormentas, é verdade que dixo de buscarlle unha solución a eso e podo entender que hasta eso leve algo de tempo buscarlo, pero eu creo que vostede non fixo o mínimo. Vostede balizar o camiño aquel, non creo que sea tanta obra balizar o camiño para que naide poida esvarar ali, non? Arranxar 20 lousas na rúa Galego Soto tampouco creo que sea unha gran obra. Se vostede non ten, sabe que cabo ali algunha persoa, sabe que están perigosas, se vostede non ten capacidade para facer eso en 3 ou 4 meses, vamos apañados. Pasará máis ou menos entonces como na Rúa Nova, para arreglar 4 metros de beira a rúa tamén leva 4 ou 5 meses co mesmo tema. Nada máis e grazas. Señor Mato. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu estou contento a medias, porque me pareceu entenderlle, señor Tomé, que dixo vostede que vai a apear, basicamente cortar os olmos, o bosquete de olmos que hai ali ao lado, os chopos, dixo chopos, sí, ten razón, os chopos que están ali ao lado, porque claro, eu insisto, creo que vostede, vamos, baixo o meu punto de vista, creo que temos que poñer en valor as árbores desta cidade, é dicir, hai que darse conta que un árbore é un ser vivo, ese ser vivo tarda moito en medrar, creo que teñen un valor e creo que se deberían de preservar, é dicir, non é doado ver medrar un árbore, como dixen na miña intervención, creo que as árbores en xeral, en todos os procesos de urbanización que se fan, normalmente se esquecen. Creo que son elementos básicos para facer as cidades máis habitables, non? Entón, eu que me gustaría pedirlle, porque foi vostede quen o dixo, non? Que agardemos un pouco a ver cal é a opinión, non? Desa técnica, non? Que se vai incorporar nestes días, porque creo que antes de tomar esas decisións, é dicir, eu creo que todos, como se facía no seu momento, cando neste concello había ese posto de traballo cuberto, creo que todos os proxectos de urbanización deberían de dispor, ademais dos informes de todo o resto de técnicos, o informe do técnico agrícola, non? Creo que máis que nunca agora é imprescindible preservar as nosas árbores, non? Por eso imos votar favorablemente a moción, porque non o pon, como o señor Suárez decía, que poñía todo punto por punto, me gustaría que fixeran esa valoración previa. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor concelleiro. Eu que lles quero dicir que eu apear ou talar, como lle chamen, eu sin un informe técnico non vou a talar nin a pear ningún árbol. Sin un informe técnico, Señor Montero, mire, lle quero dicir unha cousa, eu, mentras este aquí, non vou vulnerar a lei, Usted sabe, porque yo dixen nas comisións, que a Rúa Nova, para pavimentar e facernos cargo nosotros desa obra, temos que ter un informe xurídico de urbanismo. Estamos á espera deso. E se lle dixo 50 veces. E ven sacar aquí o pleno, para que? A min, mentre non teña o informe xurídico, ese pavimento non se vai a facer. E usted o sabe. E ven aquí a quitarlo en un pleno, cando se lle explicou 3 ou 4 veces na Comisión de Urbanismo. Nada máis. Moitas grazas. Turno de peche.
Bueno, simplemente agradecer a todos os grupos o voto favorable da moción, faremos un seguimento da mesma, espero que o señor Tomé, que estea tranquilo, e que podamos ver a mellor do parque o maior breve prazo posible e que nos faga partícipes diso. Nada máis, e grazas. Ben, a moción é aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción, moción do Grupo Municipal Socialista sobre o retraso no pago de subvencións ás entidades culturais da... Moitas grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas, os supervivintes neste pleno tan longo e que promete todavía algunha emoción. Bueno, no noso concello contamos con máis de 120 asociacións, algunhas con máis de 100 anos de antigüidade, que levan a cabo o seu labor no eido da cultura, da política social, das festas, da educación, da promoción, da igualdade, da normalización lingüística, política social, deportes e un longo etcétera. As asociacións culturais son basicamente agrupacións que desenvolven unha labor colectiva, voluntaria, solidaria e de activación social a través da cultura e da arte. Son organizacións sin fines de lucro que teñen como obxectivo promover e difundir a cultura en todos os seus aspectos. A súa importancia radica na súa capacidade para fomentar a participación cidadá, o desenvolvemento individual, a integración social e a preservación do patrimonio cultural, material e inmaterial. Esas asociacións dependen en boa medida das subvencións que, tras unha farragosa xestión burocrática, como vostedes saben ben, reciben das administracións correspondentes para levar a cabo as súas actividades da índole que sexan. O problema é que ás veces eses cartos se retrasan máis do debido. O Concello de Ferrol aprobou na sesión de pleno de 29 de febreiro de 2024 o anexo de subvencións nominativas para o exercicio económico dese ano, que en pleno de 25 de abril, tras o plazo de reclamación establecido, foi ratificado coa conseguinte publicación no BOP de 8 de maio das contías a percibir por cada unha das entidades dependentes das Concellerías de Festas e de Cultura por un importe total de 165.700 euros. Acabamos de ver neste pleno con que facilidade vostedes son quen de aprobar unha modificación de crédito de 10 millóns de euros, mentres que a meirande parte desas asociacións culturais das que vostedes din sentirse tan orgullosos e tan en débeda cando teñen oportunidade, siguen sen cobrar o segundo prazo das subvencións de 2024 a mediados xa de 2025. Non obstante, na prensa local do día anterior ao pleno, aquel de 24 de maio do ano pasado, afirmaban que o anexo de subvencións se aprobará antes que las cuentas para que esa inyección económica municipal llegue a tiempo para sufragar algunas de las actividades previstas en el calendario por asociaciones y clubes beneficiarios. Somos propositivos e constructivos, señor alcalde, pero tamén temos a obriga de dicir a verdade sobre a falta de xestión do goberno municipal. Palabras literais dun dos seus concelleiros en 2020, nos primeiros meses da desescalada do COVID, ante unha situación prácticamente idéntica á que estamos a comentar nesta moción. Preguntado ao concelleiro de Cultura sobre este tema en comisión, a súa resposta foi que están sen xefa de servicio e que é a única persoa de todo o negociado capaz de xestionar e tramitación dese segundo pago ás entidades. En fin, parece cando menos unha tomadura de pelo que non haxa outra persoa capaz de sacar adiante os asuntos deste negociado cando un funcionario está de baixa médica. As subvencións de concurrencia están nese mesmo limbo, publicadas o 16 de outubro de 2024 no BOP, emitido informe de avaliación dos proxectos presentados con data 4 de 12 de 2024, pois tampouco as asociacións recibiron pago ningún. Non quero pensar que pasaría se en vez de ser as subvencións das entidades foran as nóminas dos empregados do Concello.
Pero o certo é que esas entidades tamén teñen que pagar actuacións, clases, proveedores e mesmo algunhas luz e auga e tamén o soldo de algúns empregados. Remato. Temos que lamentar a falta de dilixencia do goberno de Rei Varela porque van pasando as semanas e os meses e as entidades siguen sin cobrar. Recalcaba outro concelleiro do PP entón na oposición ante a xestión dos socialistas. Só tiven que cambiar os nomes dos alcaldes. Por iso, e despois de todo o comentado, instamos ao goberno de Rei Varela a articular o necesario para proceder ao antes posible ao pago desas axudas ás entidades que despois de tantos meses e tras a celebración e xustificación das súas actividades ven ameazada a continuidade das mesmas por unha incertidume máis que xustificada. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Moitas grazas, boa noite de novo. Pois bueno, estamos ante unha vez máis cara a unha falta organizativa de xestión por parte deste goberno que tamén repercute na veciñanza e máis concretamente nas entidades culturais da cidade, como ben se explica nesta moción. Máis de un ano sen percibir o importe correspondente ao segundo pago a pesares de que as propias entidades si enviaron as súas xustificacións en tempo e forma, pero sen resposta por parte da Concellería de Cultura. Unha incerteza que repercute directamente, como ben comentaba a miña compañeira, na organización de cada entidade, incluso non permitindo facer fronte ou ter que realizar modificacións nas actividades que se levan a cabo con asiduidade por falta dunha planificación económica. Este tipo de retraso repercute nun amplo abanico de persoas que traballan ou disfrutan de cada acción cultural e parece que a este goberno pois tampouco lle importa moito. Con gran preocupación queremos afear as palabras do concelleiro nunha comisión de cultura que culpabiliza de maneira directa a unha das persoas do servizo. Unha persoa que cursa unha baixa médica e que se lle responsabiliza directamente de que esta xestión era a súa responsabilidade e non se ten acceso a ela, polo que non se pode tramitar ata que volva ao seu posto de traballo. Palabras duras e palabras impropias, a par que falsas, xa que este expediente está publicado na plataforma Cívidas e, como ben sabemos, non ten un acceso restringido a unha soa persoa, polo tanto, non é unha resposta válida, pero tampouco ética. O goberno queda retratado unha vez máis o peso e a importancia que lle dan á cultura da nosa cidade. Non se pode esquecer que a política cultural local é un pilar fundamental no desenvolvemento e as propostas de acción construen a nosa comunidade. Pero o Partido Popular non entende así e a cultura da cidade, despois de 2 anos de mandato, segue a estar sen rumbo, sen organización e cun pensamento centrado en actos multitudinarios, sen valorar outro tipo de accións e de necesidades que pode ter o departamento. A cidade de Ferrol non conta coa necesaria figura do técnico de cultura. Segue a agardar no caixón o plan estratégico, incluso coas novas achegas dos grupos da oposición. A banda municipal de música segue sen dirección. Non existe un plan de usos dos espazos culturais. Realizáronse cambios no formato do concepto dos xoves da capela e un longo etcétera. Exemplos claros do desprezo que este goberno lle ten á cultura da cidade. Aproveitamos para solicitar un cambio de mirada en xeral e un cambio no proceder con respecto ás necesidades que sofre a Concellería de Cultura para que non volva a suceder ningún tipo de falta organizativa e de persoal que repercuta na cidadanía e nas entidades culturais. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, vou comezar con que parece demencial que se este a presentar esta moción neste pleno pedindo que se paguen as subvencións do 2024 e que non tiña que estar aquí esta moción, porque estamos na metade de 2025 e cabería esperar, estando xa mediados de ano, que se xa se estiveran tramitando e xa entregando o primeiro pago das subvencións de concorrencia deste mesmo ano. Unhas subvencións que, como xa temos pedido noutros plenos e noutras comisións, se teñen que facer no primeiro trimestre do ano en cuestión para que as entidades se poidan planificar e poidan facer a programación que consideren e que polo xeral fan todas as administracións. Pero vostedes, nin con maioría absoluta, nin sen ela, este concello sacan as bases de subvencións no tempo axeitado, que son principios de ano. O que complica moito que estas entidades poidan facer o seu labor, as súas actividades ou o que for. No mes de xaneiro, o noso grupo preguntou por esta cuestión cando algunhas entidades informaron de que non se pagaran as ditas as subvencións, un pago que, polo xeral, ao recibir a xustificación xa se ingresa o 50%, e
E polo que din as miñas compañeiras, entendo que algunhas entidades se recibiron ese 50%, pero do que a nos nos consta é que hai entidades que aínda non recibiron ese primeiro pago. E como xa di o texto da moción, o 14 de decembro xa foron avaliadas. Volvo a repetir, ningunha maioría absoluta, nin todos os asesores que teñen poden sacar da parálise a área de cultura. Por que? Porque necesítase persoal. E necesítase persoal que vostedes, como xa dixo a concelleira de Ferrol en Común, non lles falta lles falta persoal que lle sacaría de toda esa parálise. Como dicimos, a solución que teñe que ser é que se faga xa un pago inmediato. Sí. Gostaría de facer o Partido Socialista unha engádega no punto 3 onde se diga que se traballe canto antes nas subvencións deste ano nos próximos 2 ou 3 meses e que para os próximos anos este goberno se comprometa a sacalas no primeiro tercio de ano en cuestión. Algo que, como xa dixen, xa se tería que ter feito, sobre todo cando se lles hincha a boca de que teñen un orzamento ano por ano e que este ano aprobouse para comezar o ano cun orzamento. Bueno, pois iso, para as asociacións de cultura, non lle serviu de nada. Nin melloraron a súa forma de organización porque aínda están por sair por pagar as do 2024 e por solicitar e por facer as de 2025. Porque, como xa dixemos, hai administracións como a Deputación que as subvencións xa se publican nese primeiro tercio anual e así as entidades poden traballar con seguridade e sen ningunha incerteza. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Ten agora a palabra o concelleiro de Cultura. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Teño que empezar a resposta a esta moción polo principio, que non pode ser outro que pedir disculpas a todas as asociacións culturais afectadas por este retraso, tanto en subvencións nominativas como en subvencións de libre concurrencia, cos persuicios que esta demora lles pode ocasionar nas súas programacións e administración propia, sabémolo ben. En segundo lugar, quero adiantar xa que imos votar a favor desta moción porque a mesma ten fundamento, utiliza unha argumentación obxectiva que non se pode negar, aí están os feitos, que non é un invento de ninguén, sobre todo de quen a presenta e de quen apoia esta moción, repito, que o entendemos perfectamente. Pero dito isto, quero expoñer uns datos que expliquen o porqué desta situación, que aclaren que non chegamos a isto por falta de implicación no traballo, nin por desinterés, sino por unha serie de circunstancias negativas que coincidiron para facer máis evidente uns problemas que teñen que ver coa falta de persoal e que veñen de lonxe, como os máis veteranos desta casa saben moi ben. Sen ir máis lesos, cando chegamos nós no negociado, que é un negociado de 4 áreas, había un xefe de servicio, un técnico de cultura e unha administrativa incorporada da Bolsa de Traballo. Este era o personal que había cando nós chegamos ao goberno. E hai que recordar que este é un departamento múltiple, un departamento que comprende cultura, que comprende festas, con moito traballo por diante, que ademais leva parte de turismo, leva parte de patrimonio histórico, e por riba é un departamento moi complexo, porque hai que facer unha serie de actuacións administrativas complicadas. Os contratos maiores, a maioría deles co mundo do espectáculo,
coas dificultades de exclusividade, representatividade, confrontar precios de mercado, etc., que leva tempo, hai que saber facelos, os contratos menores, as justificacións de subvencións recibidas, de Agadic, da rede da Diputación, convenios ca Universidade, ca Xunta, trámite de facturas, Ferrol a escena, Domingos a escena, etc., mesas redondas, cine. É un traballo realmente grande, de un departamento con moito que facer diariamente e con pouco persoal. Esta complexidade que ten o negociado dificulta que calqueira persona, calquera auxiliar administrativo que se incorpore ao negociado non se fai rapidamente con mecanismo administrativo, polo que deberá ser instruída por unha funcionaria experta que por esa razón debe deixar cada 2 por 3 o traballo que estaba realizando. Hai que enseñar dende o principio, mayoritariamente, dende o principio, a xente que chega nova da bolsa ou dunha lista de traballo. E todo isto, non quero aburrilos, pero teño que decirlo, confluiu desde febreiro nunhas circunstancias adversas para o funcionamento. A baixa por enfermedade da xefa de sección, que era a que levaba as subvencións, entre outras tarefas que facía, e a incorporación da nova xefa de servicios, que lóxicamente necesitou un tempo para controlar a complexidade da que veño falando. Foi unha tormenta perfecta, 2 auxiliares as que tamén había que explicarlle, como xa dixen, as tarefas que a xefa de negociado lles iba encomendando. Aínda así, hai que tamén dicilo, hai líneas de traballo que están ao día. Son as subvencións o que nos está fallando. Pero as outras líneas de traballo marchan ao día. Aí están, por exemplo, xa contratos das festas feitos. Vaya rematando, señor Ponte. En fin, que ata mediados de abril, por exemplo, poño por citar 2 cifras que recabei da xefa do negociado, hasta mediados de abril lévanse tramitados 179 expedientes de cultura e 136 de festas. É dicir, o negociado móvese, o negociado necesita máis xente, pero o negociado non está parado, nin é que non nos preocupen as institucións, as asociacións culturais, as que podemos atender. Por tanto, insisto en que esta moción ten sentido, claro que sí. Temos que esforzarnos por mellorar e prestar un servicio mellor, máis áxil, e, sobre todo, aumentar o personal. A partir desta semana vamos a ter un auxiliar novo, o que hai que enseñar, porque non veñen sabidos, pero, bueno, aí está. E, afortunadamente, creo que a xefa de sección tamén se incorporará, porque está moi mellorada da enfermedade, e nunca quixen eu decir nada desta persoa, para nada. Está gozando dunha baixa de enfermedade e punto. O que pasa que era ela, como decía, a que se encargaba deste apartado concreto, como outras se encargan de outros traballos. O traballo estaba dividido. Bueno, pois isto é o que lles quero decir. Repito, que as asociacións nos disculpen os inconvenientes que lles ocasionan estes atrasos que a ninguén lle gustan. Moitas grazas, señor Ponte. Señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, alegrámonos, concelleiro, de que a postura sexa esta, non dubidábamos da súa boa vontade. Isto é, en todo caso, un capote para que lle dean máis persoal e que podamos, de algún xeito, cumplir con eses prazos. Pero, por outra parte, teñolle que afear que hai moitísimas outras asociacións e que case todas elas están ao día do pago de outros negociados. Temos que reducir os tempos porque non é a primeira vez que as asociacións se lle piden que volvan a enviar as certificacións de que estar ao corrente de débedas, porque xa caducaron e teñen unha validez de 6 meses, é dicir, levamos así tempo, isto hai que corrixilo xa de xeito urxente. Por outra banda,
tras a presentación desta moción, o luns algunhas entidades afectadas onte xa cobraran. E que eu saiba, a xefa de negociado aínda non se incorporou, polo tanto, sei que hai alguén que ten capacidade de ocuparse dese tema. Non sei se sería vostede mesmo, mellor. Bueno, a verdade é que non quero estenderme moito para rematar a miña intervención. Queríalles recomendar a lectura dun artigo periodístico de Mariano José de Larra que escribiu en 1833, Vuelva usted mañana, que é unha verdadeira delicia e que está cheo de mordacidade e de sentido de humor que seguro que os concelleiros do PP comprenderán ben. Asegúrolles que o van a atopar en internet ou en calquera biblioteca con moita máis facilidade da que temos os grupos da oposición para consultar calquera dos expedientes que pedimos reiteradamente nas comisións informativas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Purriño. Moitas grazas, Monse, por esas sempre píldoras literarias, non sei como chamadas. Bueno, pois bueno, alégrome a verdade do posicionamento deste goberno, pero sí que temos que dicir que non dubidamos dese gran traballo que hai nesa concellería. Por eso, moitas veces somos pesados, vamos a decir, e pesadas, na importancia que ten, na responsabilidade que hai detrás desa Concellería de Cultura, ¿no? Entonces, a cidadanía creo que tamén o sabe, pero a min gustaríame preguntar se o goberno o sabe, o goberno en totalidade, se o señor alcalde o sabe. Eu sei que vostede sí, señor concelleiro, pero o goberno seu sabe a importancia que ten? Porque eso non parece cando, por exemplo, se desvían cartos de actividades culturais para reparacións de infraestructuras como pasou no Torrente Ballester, cando sale unha OPE e o técnico de cultura debería pode estar xa traballando, pero non, priorizáronse outras cousas e outras concellerías e outro persoal. Entón, a miña pregunta, a nosa pregunta é esa, se o seu goberno en xeral tamén o sabe e lle dá importancia que vostede non dubido que sí que lle dá. Por outra banda, fálanos vostede tamén de que hai un montón de contratos. Pois, sinceramente, con todo o respeto, encantaríanos, seguro que a toda a bancada, velos, porque non temos esa información nin esa documentación. Xa hai contratos de festas, noraboa, pero non temos nin idea. Entón, por favor, facemos tamén unha chamada a que se nos informe, a que se nos comunique, que se nos deixe tamén participar na cultura da cidade, que nós sí que entendemos que é de gran importancia e queremos estar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Moitas grazas. Bueno, vostedes teñen maioría absoluta e agora, 2 anos despois, teñen menos persoal. Onde está a implicación deste goberno para crear ou cubrir eses postos? Como xa dixo, agora van cubrir un, pero faltan máis persoal administrativo e o técnico de cultura. Vostedes que sempre din que os anos anteriores todo estaba peor, pero nesta área de cultura agora está peor. Co seu goberno, a área de cultura vai peor. E que vostedes tamén nos están dicindo que dende febreiro comenzaron os problemas de persoal, pero que as subvencións foron aprobadas en decembro. E gostaría de saber tamén se todas as entidades foron avisadas desta problemática, se teñen información de por que pois aínda non se puideron cobrar, se darlles información de que o que vai pasar coas seguintes subvencións, e tamén se todas as entidades, se hai constancia de que todas as entidades cobraron ese primeiro 50%, porque en realidade a nos consta que hai entidades que aínda non as cobraron. Entón, gostaría de sabelo, se pode ser coa maior brevidade posible. Grazas. Moitas grazas, señor Pontefar. Bueno, pues nada, eu creo que esta moción é unha moción oportuna porque refrescanos a todos a importancia que ten a cultura, que debe ter e como debemos atender. O que lles podo decir é que este goberno está facendo por atender este departamento. Repito, cando chegamos nos aquí había 3 persoas e agora vai haber 5. Entonces, isto ten que funcionar. Tenemos que organizalo de forma eficaz, pero ten que funcionar. O interés do goberno mantense en isto como non podía ser de outra maneira. Así que, moitas grazas.
Moitas grazas. Turno de peche, non é necesario, pois agradecese moito. Votamos, votos a favor. Estamos todos de acordo. Venga, a moción é aprobada por unanimidade. Punto 15, moción do... xa está. Perdón. El 16. O 16. Sí, defensa, sí, está ben. Estaba ben. Punto 15, moción do Grupo Municipal Socialista sobre defensa e seguridade. Ten a palabra polo grupo propoñente o señor Mato. Grazas, señor alcalde. Eu creo que este pleno é unha boa mostra do que debería de ser se non fora un pleno tan tenso. Esta última moción é un bo exemplo de que aquí calquera debería de poder decir, mantendo unha mínima decencia, dar a súa opinión política con tranquilidade e con educación. E a min non me gusta rehuir a debates que sei que son delicados, non? Que se prestan en moitas ocasións a malas interpretacións ou mesmo incluso acusacións que fan que algo tan natural como falar de política neste espazo pois moitas veces se vexa desvirtuado, non? Eu creo que é importante falar da necesidade que temos de garantir dúas cousas, non? Por un lado, garantir os dereitos dos que disfrutamos e tamén cumprir coas obrigacións que temos, non? Hai un intre falábamos de paz e agora imos a falar do que conleva vivir seguramente os 70 anos de maior paz no noso continente, non? Porque ademais aquí ten unha importancia relevante. Eu creo que máis aló de que se poderan facer algúns chascarrillos, eu creo que a cidade vive un momento esperanzador. Eu creo que a carga do traballo do naval supón para esta cidade os datos que xa repetimos en moitas ocasións, non? Máis de 9.000 empregos directos e indirectos. Agora está a piques de ser adxudicada un buque de aprovisionamento en combate con un investimento adicional de máis de 600 millóns que vai a xerar 1.800 empregos adicionais. E nas últimas semanas fomos testemunhas de avances decisivos nesta materia, non? Había moitos anos que non veíamos ao mesmo tempo pois as gradas cheas dos nosos asteleiros e incluso como se están a modernizar os asteleiros de Navantia, non? Pois creo que eses investimentos non deberían de parar, non? E creo que este marco novo, marco xeopolítico desgraciado no que vivimos, debería darnos oportunidade de facer unha aposta clara por garantir eses dereitos, non? E por iso traigo hoxe este pleno esta moción que, como digo, sei que é controvertida. Esta aposta pola industria naval e da defensa que fixo o goberno ten unha dimensión estratégica. Hai posturas demagóxicas que falan de belicismos, guerras, pero tamén temos que reivindicar o noso papel na historia da democracia, como está o goberno a facer moitas veces en solitario respecto á guerra de Gaza. Por iso traigo esta moción a este pleno, porque eu represento un partido político que somos e seguimos sendo defensores da paz, do diálogo e da cooperación entre os povos, porque somos unha organización internacionalista e multilateralista e apostamos dende sempre pola diplomacia e pola colaboración entre os povos e rexeitamos todos os conflictos na Ucraína e no povo o exterminio que se está a producir o xenocidio no povo palestino en Gaza. E por iso
creo que é importante tamén dende aquí reivindicar a necesidade de reforzar as nosas capacidades de defensa e seguridade, fundamentalmente para protexer os nosos valores democráticos. Investir na nosa industria de defensa non é apostar pola guerra, é apostar pola nosa autonomía estratégica. E a paz con garantías, porque a paz tamén se construe con seguridade, con xusticia e, dende logo, con solidaridade. E por iso trouxemos hoxe esta moción a este pleno. Moitas grazas, señor Suárez. Moitas grazas, vou ser moi breve. Nos vamos votar en contra desta moción radicalmente, porque nós si somos unha organización que non cree nas solucións armadas dos conflitos, creemos no diálogo, na diplomacia, na multilateralidade. Creo que é demagóxico mezclar o tema da incremento en defensa coa actual carga de traballo de Navantia. Para nós non ten relación directa, porque esta carga xa estaba antes desta deriva de Pedro Sánchez a incrementar o gasto militar, rendéndose ao actual deriva imperialista de Donald Trump, que é a consecuencia directa diso. Creemos que hai moita hipocresía cando, por exemplo, en competicións deportivas europeas non se deixa participar a Rusia pola súa atitude con Ucrania e Israel sí, e creo que nese sentido non creemos que haxa un mundo de bos e malos, parecenos infantil que non corresponde coa realidade dos feitos. Sen afondar moito máis na cuestión, entendemos que calquera incremento de gasto militar, para empezar, deberá pasar polo Congreso dos Deputados, cosa que non vai suceder, e que ademais debe justificarse máis alá de cunha frase exacta dicindo que non vai implicar ninguna reducción de gasto social, que se explique claramente que reducción de gasto vai implicar ou se o diñeiro crece das árbores, nada máis. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu quixera comezar dicindo que estou de acordo coa afirmación que fai o señor Mato. Sería interesante que puidéramos ter a posibilidade de ter debates sobre a base dos argumentos, a pesar da experiencia que estamos a ver en plenos como este. E sobre a base deses argumentos discrepo profundamente do que acaba de comentar. En primeiro lugar, porque creo que é evidente que estamos moi lonxe de ter pasado durante 70 anos de paz no continente, porque incluso calquera dos que estamos aquí temos vivido na nosa vida diferentes procesos bélicos nas nosas cerca das nosas fronteiras, tanto en Ucraína como pode ser en Chechenia ou mesmo o que ten acontecido en Yugoslavia. E despois pensar que protexer os nosos valores democráticos pode ser algún tipo de argumento, cando menos pareceme dunha superioridade moral que cando menos para min é cuestionable. Penso que querer facer da causa do problema a súa solución non deixa de ser unha hipocresía. E o que me pregunto é en que momento perdimos o norte para poder pensar que as solucións aos conflictos pasan polo uso da forza e non polo uso da palabra. Penso que deberíamos empezar a cuestionarnos este tipo de argumentos. E respecto dos supostos beneficios que podría ter o incremento do gasto militar para unha cidade como Ferrol, pois sinceramente, eu creo que tamén deberíamos empezar a ser claros e claras ao respecto da realidade desta cidade en relación co sector naval, porque vai sendo hora de que argumentemos por que levamos décadas dicíndolle á veciñanza que nós nos temos que dedicar ao gueto da construcción naval militar cando a construcción naval civil está nun proceso de crecemento ao longo dos últimos anos e hai asteleiros en Europa que están destinando investimentos e esforzos cuantiosos para poder traballar en ese ámbito, mentres aquí se nos sigue argumentando que nós non sei exactamente por que razón nos temos que circunscribir ao ámbito militar. Un ámbito militar que creo que as consecuencias desa limitación
as levamos padecendo ao longo dos últimos anos, e o feito de que estemos asociados a un ciclo de renovación da flota que é a OTAN que no decide, provoca que teñamos pasado durante estes últimos anos situacións que sinceramente non creo que deberíamos celebrar, e sería bo que non tivésemos que repetir. E por último, gustaríame tamén expoñer un argumento que creo que en sí mesmo xa debería ser suficiente, e é que o que destinemos a gasto militar obviamente non imos a destinar a outras cuestións as que se considere, e ademais os supostos beneficios sociais asociados ao gasto militar de creación de emprego e toda esta panoplia de bondades que supostamente van asociadas ao gasto militar precisan de case que 3 veces máis de o mesmo investimento para cadar os mesmos resultados no ámbito civil. Por tanto, desde o Bloque Nacionalista Galego somos coherentes coas nosas posturas durante todos estes anos. Somos unha organización política que defende os dereitos humanos, por eso presentamos a moción que antes tivemos ocasión de debatir, e levamos moito tempo defendendo a necesidade de que os hostaleiros da Ría poidan adicarse á construción naval civil, e por esos motivos imos votar en contra desta moción. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivas. Ten a palabra a señora Peiltain. Gracias, tenente de alcalde. Boas noites de novo. A defensa, como unha das funcións principais do Estado, debería ser froito dunha política de Estado. E que quero dicir con isto? Que agora mesmo estamos diante dun dos actos máis antidemocráticos da historia recente de España. A defensa nacional, xa o dixo o señor Mato, é un tema moi serio, trátase da seguridade de todos e de todas nós, pero non se pode saltar a toreira todos os trámites democráticos e directamente irse a unha rolda de prensa e soltar o dato de que se van gastar 10.000 millóns de euros en defensa. Isto é tan inaceptable como vir ao pleno de Ferrol a pedir que respaldemos un plan que non é tal plan, que non ha pasado por ningún debate, por ningún consenso e por ninguna votación no Parlamento, que descoñecemos basicamente, como dixo o señor Suárez, de onde vai sair ese diñeiro. Non sei se sae dos árbores ou de onde, pero de algún sitio ten que sair. Queren dotar sen control un plan de rearme, un plan de defensa sen coñecemento previo das Cortes Generales, un plan sen dotación presupuestaria porque non hai presupostos, un plan que non ten unha plurianualidade de inversións, un plan sen votación nas Cortes, porque co voto do seu partido xa é suficiente. En fin, un plan sen ningún tipo de aval democrático. Pois o Estado democrático no que vivimos non funciona así. Aquí todos temos que cumprir unhas normas, xa nos chamemos Pedro, Pablo ou Xoán. Falan dun plan industrial. Nen é plan, nen é industrial. Non hai política de defensa, improvistan. Non hai seguridade, non hai transparencia, non hai control. En fin, non hai democracia. Falan de defensa forte. Sí, estamos de acordo, merecemos estar ben protegidos. Pero nunha democracia forte. Realmente o que nos están a pedir hoxe é que con noso voto decidamos se o presidente Sánchez é un ser omnipotente que pode decidir por si mesmo gastar 10.000 millóns de euros de todos os españois na defensa e seguridade sen dar conta nas Cortes Generales. De decir se o señor Sánchez está por enriba de todo e de todos. Por enriba desta democracia a que tanto costou chegar. De que apoyemos un plan sen plan, como xa dixe, e sen consenso. Non consta co respaldo do Consello de Ministros, pero máis grave todavía, nin sequera a conta co respaldo dos seus socios de goberno. É unha falta de respeto institucional que non se pode permitir. Se a opinión de Parlamento non conta para o señor Sánchez, se a opinión dos nosos representantes non conta, eso quere dicir que importa ben pouco a opinión dos españoles. Non está gobernando, está impoñendo, a iso se lle chama autarquía. Pero a verdade é que tristemente xa nos teñen acostumados a esta forma de gobernar.
Repítolles, non ha sido nin debatido, nin votado, nin consensuado. O Goberno non pode comprometer nin un euro en defensa sen coñecemento previo das Cortes, sen un plan real, plurianual, cun respaldo técnico e cunha liña presupuestaria clara que apareza nos presupostos xerais do Estado, cando os fagan. Isto, non se equivoquen, non é protexer a España, senón que supón unha debilitación manifesta do Estado democrático. E darlle ao señor Sánchez o poder de estar por riba de todo e de todos. Non se equivoquen, por suposto que sempre estaremos a favor de calquera inversión que beneficie a nosa cidade. Pero neste plan, que ven para Ferrol? O que viña para Ferrol xa foi aprobado polo Consello de Ministros. Aprobouse a construción dun novo buque de aprovisionamento en combate, comúnmente chamado BAC. Pero xa está aprobado, non entra neste plan. Que beneficios van vir para Ferrol? Fagan as propostas por onde as teñan que facer. Que sexa aprobado polas Cortes, consensuado, votado, legal, e daremos a benvida a cada céntimo que veña para Ferrol. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Pieltain. Polo grupo propoñente da moción, señor Mato, ten a palabra. Pois sí, señora Pieltain, a este punto quería chegar eu, claro, porque non se me escapaba, nin moito menos antes de entrar neste pleno, cal ia ser o resultado da votación. Xa lle dixen en algunha ocasión, é importantísimo ser coherente en política. E eso, aquí, nesta cidade, en Ferrol, vostedes poderán falar do que fixeron en materia de emprego, señora Pieltain, pero o único que moveu esta cidade nestes últimos anos, dende o ano 2017, foi a construción naval de barcos militares, con un compromiso clarísimo por parte do Goberno de España con Ferrol e coa construción naval militar. E claro, aquí cando reclamamos un BAC, un BAN, as fragatas, nin sabemos que estamos reclamando. Este asteleiro naceu para ser un asteleiro militar. E que non se pode facer é decir agora que claro, non, nós somos pacifistas hasta que non temos carga de traballo, entón pedimos un BAC, un BAN, 5 fragatas e pedimos o que seña. Eso sí que é unha falta de coherencia enorme, enorme, enorme. E aquí quería chegar eu a este pleno, porque en demasiadas ocasións se fala de defender a España e os nosos militares sin pensar en que eso requiere un investimento. Debería de caerse alguén a cara de vergoña. Pero mire, señora Sanjurjo, o digo, perdone, ya la tengo en la cabeza, porque es que, perdone, cuando soy vehemente siempre pienso en la señora Sanjurjo, como ella piensa en mí, incluso aunque no esté, Pero mire, señora Pieltain, yo le voy a decir una cosa. Esto de estar en misa y repicando es lo mismo que pasó hace un momentito, o que pasó hai un intre, cando estábamos falando de Mafesa, sabe? Mire, todas estas cousas veñen e van de ida e de volta. Vostedes queren chegar a un pacto de Estado na defensa, como nas pensións, como no ingreso mínimo vital, como en tantas e tantas cousas nas que non chegan a acordo, claro, porque o señor Pedro Sánchez non ten falado con vostedes. Pero dende aquí, dende Ferrol, señora Pieltain, vaya vostede a explicarlle a toda esa xente que vive directamente, todos os militares que viven das Forzas Armadas, a todos esos traballadores e traballadoras que viven do naval, que vostedes están agardando por un pacto de Estado. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, en fin, non vou redundar na posición política da nosa organización, é coherente, é coñecida, non estamos en contra da disolución do exército, quero dicir, aquí podemos levar a posicións extremas todos os argumentos, pero non é eso, señor Mato, que vostede hila directamente que estamos en contra do estaleiro porque non queremos que se incremente o gasto militar. Sabe perfectamente que eso non é así. Xa digo, non vou redundar en posicionamentos políticos que vostede coñece de sobra. Bueno, se quere vostede seguir con esa liña, alá vostede. Pero sí que quería determe en algo que dixo a señora Pieltain, que me fixo bastante gracia, será que son as horas, non sei, pero isto de que o señor Pedro Sánchez quería aprobar isto de forma unilateral sen contar con ninguén. Acabamos de aprobar un modificado de crédito de 10 millóns de euros onde ni pinchamos nin cortamos.
Señora Pieltain, pois veña. Grazas, alcalde. Adáptese os tempos. Señor Mato, tiña tan preparada a súa resposta que eu creo que non me escoitou. Cremos na defensa nacional, cremos na seguridade de todos os españois e recibimos con alegría calquera encargo que supoña unha inversión de traballo na nosa cidade. Pero por enriba da defensa, nosotros imos defender o noso Estado democrático. As cousas hai que facelas ben. Estamos nunha democracia e non nunha dictadura. O gasto en defensa ten que pasar por un control. Ten que ser consensuado e ten que ser votado. É unha decisión de todos, non soamente de uns. Non imos permitir que o noso Estado se converta nun pseudo-réxime ao máis puro estilo de Maduro. Defensa sí, pero con todas as garantías necesarias. Grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Señor Mato, turno de peche, breve, por favor. Claro, encantadísimo, señor alcalde. A verdade é que vostede o dixo todo. É dicir, mire, poden pasar os anos, vostede só lle faltou falar do Che Guevara. Pero mire, sabe que lle digo, señora Pieltain, e yo digo en xeral a todos vostedes, miren, non hai por que facer demagoxia. Vostedes non votan porque non queren votar, porque xa o dixeron e o explicitaron claramente. Hai que acabar con este goberno. Esa é a súa postura democrática, o teñen clarísimo. E van a ir por terra, mar e aire. Pero mire, hoxe, neste pleno, vostedes están votando en contra dos investimentos de Ferrol. Aquí, neste pleno. Eu o que quería chegar era este punto, para deixar evidenciado que vostedes falan moito, pero non me faga a min facer arqueoloxía, falar de Pemex, e de etcétera, etcétera, ou de como entramos na guerra de Irak nun procedimento moi democrático que non pasou, e yo lembro, polo Parlamento. Entón, miren, eu creo que en política, xa o teño dito en moitas ocasións, é moi bo ser coherente. En todo caso, tampouco se crean que non sabía que neste pleno o resultado desta votación había de ser este. Moitas grazas. Pois imos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Ben, a moción queda rexeitada por 7 votos a favor e 15 en contra. Pasamos á última moción, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para impulsar un sistema residencial público, universal e de calidade. Para a defensa da moción, ten a palabra a señora Purriños Carballeira. Moitas grazas. Bueno, pois no ano 2017 o presidente da Xunta de Galicia naquel entonces anuncia que se van a construir 7 residencias de maiores nas principales cidades e todas de xestión pública. Gran nova para Galiza e tamén para Ferrol, onde o recurso, por suposto, era moi necesario. Pois ben, 8 anos despois, nin a Xunta de Galicia construí ningunha residencia, pero tampouco levará a súa xestión. Por iso, hoxe traemos esta moción despois de coñecer que a residencia do Bertón, que é a que nos afecta directamente, non será pública. En Galiza hai 22.000 plazas residenciais, das que máis de 17.000 son de titularidade privada, que é un 77% exactamente. E só 4.800 están en centros de titularidade pública e ademais que somos a cuarta comunidade co maior déficit de prazas residenciais de España, datos que poñen de manifesto o necesario debate do que está a ocorrer coa xestión das residencias de maiores. A privatización do recurso ten unhas repercusións directas de gran importancia que compre sinalar para entender o modelo que se está a implantar por parte do Partido Popular, sen equilibrio entre a eficiencia, a accesibilidade e a calidade. Falamos dunha perda de control e transparencia. A xestión privada, especialmente no contexto das asociacións público-privadas, pode levar a unha perda de control sobre a calidade do servizo e a transparencia da xestión. Estamos a falar dun aumento de custos. As empresas privadas adoitan buscar maximizar os beneficios, o que pode producir tasas máis altas para os e as residentes e un menor investimento en infraestructuras e persoal. As residencias públicas adoitan ser máis asequibles, mentres que as privadas poden ofrecer maior confort e servicios adicionais, pero cun custo máis elevado para as persoas usuarias. Estamos tamén cara a unha reducción do persoal.
Para manter os custos baixos, as residencias privadas poden reducir o número de empregados, o que moitas veces resultan persoal mal remunerado e con exceso de traballo. E, por último, a repercusión no impacto na calidade da atención. A escaseza de persoal e a presión para reducir os custos poden afectar a calidade de atención dos residentes, incluindo a atención médica e asistencia persoal. Estas 4 cuestións explican perfectamente que unha persoa vai recibir unha atención, un confort e mellores condicións en xeral cantos máis recursos económicos teña, vulnerando toda a equidade e igualdade que deberían ter os nosos maiores con respecto ao seu cuidado residencial. E, por outra banda, a esta diferenciación hai que engadir os tempos de agarda, chegando ata 2 anos, algún caso incluso máis, e a falta de asilidade burocrática que sofren as persoas usuarias e as súas familias. Estamos ante unha problemática moi significativa que están a padecer sobre todo as persoas maiores, pero tamén a súa contorna e as persoas implicadas no sector. Por iso instamos a que se aposte por un sistema residencial público, universal e de calidade, onde se garante a transparencia na xestión e se dignifique o traballo dos coidados, garantindo os dereitos de todas as persoas traballadoras, maioritariamente mulleres. Solicitamos que a residencia do Bertón sexa exemplo de dito modelo público e non se aposte pola privatización, donde as grandes empresas se lucran a coste de xogar coas necesidades das nosas persoas maiores. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo grupo do BNG ten a palabra a señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o goberno do Partido Popular en Galiza está a cola en dependencia en todo o Estado español. As familias contan con menos axudas económicas por cuidado de familiares, menos axuda a domicilio, menos servicio de centros de día e de noite e menos atención residencial. O goberno do Partido Popular do señor Rueda non foi capaz de facer en 14 anos nin unha soa residencia pública. Aínda sendo Galicia a segunda poboación máis envellecida, o goberno deste país ten os peores datos en dependencia de todo o Estado. Esta situación leva que o sistema de atención aos dependentes da Xunta sexa un sistema que só favorece as entidades privadas e, por riba, mal xestionado. Pero imos ás cifras. Datos achegados do documento de Centros Residenciais de Servicios Sociais no Estado español, repetíndome o que dixo Nerea, onde se sinala que no 2023, o último ano con dados, o 90% das prazas residenciais para persoas maiores son de xestión privada. Sobre as prazas apuntaban que o sistema galego residencial ofrecía 21.389 prazas a persoas maiores, das cales 16.705 eran de titularidade e xestión privada e 2.562 de xestión privada pero titularidade pública. As 2.122 restantes, repito, 2.122 restantes son de titularidade e xestión pública. Unhas cifras que cubriríase só coas persoas maiores dunha das 7 grandes cidades do noso país e quedaríase curta. Así como todas as residencias da Fundación Amarcio Ortega, o goberno galego decide que sexan de xestión privada, como xa se dixo se di na moción, o caso de que se está a pasar na residencia do Bertón. Así que nin a Xunta aproveita que outras entidades lle fan o traballo de crear residencias, senón que tampouco as quere xestionar e se lles dá a empresas amigas. Esta xestión privada é o que impide o acceso de moitas persoas maiores por carecer de recursos económicos necesarios para sufragar a estadía nos centros de maiores. Mais tamén a situación das traballadoras, na súa grande parte, nestes centros privados ou de xestión privada é bastante precaria, onde as retribucións do ano 2024 son inferiores ao mínimo interprofesional, ao salario mínimo interprofesional. E a situación que están a viver agora mesmo pola negociación do convenio colectivo non se desbloquea porque o goberno da Xunta de Galicia non media entre o persoal laboral e a patronal. Esta patronal que rachou conversas unilateralmente no pasado mes de outubro. Polo que vese claramente que é moi necesario que Galiza aposte por un modelo de sistema residencial público, universal e de calidade. E por iso imos apoiar esta moción e tamén para que a residencia de Bertón sexa no futuro moi próximo pública. Moitas grazas. Moitas grazas.
Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois eu creo que abondaron xa a diagnose e a situación que temos en relación coas nosas residencias, non? E coa prestación que dende a Xunta de Galicia se fai dos nosos maiores, non? Dende o Grupo Socialista non somente compartimos o diagnóstico, tamén apoiamos claramente os acordos propostos na moción, non? É evidente que nesta cidade, que ten moitas particularidades, pois a falla de plazas públicas, os longos tempos de espera e a privatización crecente dos servicios son problemas que afectan moi gravemente a dignidade e a calidade de vida das persoas maiores que viven en Ferrol. Como saben, e vostedes machaconamente parece que o esqueceron dende que chegaron a gobernar, lideramos lamentablemente os índices de embellecemento a nivel estatal. E, polo tanto, coincidimos plenamente en que a Xunta de Galiza debe asumir a súa responsabilidade. A súa responsabilidade para planificar e executar un sistema público, universal e de calidade, como xa se ten dito. Pero tamén xestionado con transparencia e con condicións laborais dignas para o persoal. Porque a externalización en moitas ocasións, ou en case todas as ocasións, o que produce é xa non solamente unha falla de calidade na prestación que se lle dá aos usuarios, sino tamén aos propios traballadores e traballadoras. Pero creo que tamén debería de ser acaído traer a este pleno, engadir en este pleno algún apuntamento un pouquiño máis local, non? Eu creo que ese modelo de residencia do Bertón, que vai a chegar seguramente pois 1 ou 2 anos tarde pola súa insistencia en mudar de lugar, pois debería de ser revisado e actualizado. A atención das persoas maiores non se pode basear simplemente na existencia dunha plaza, senón na calidade e no enfoque do propio modelo residencial. E creo que tamén outro debate que hai que abrir é que a realidade social e demográfica de Galiza tamén demanda que apostemos por modelos máis humanos, menos masificados, máis próximos e persoalizados, baseados xustamente na atención centrada na persoa, que seguramente viven millor en pequenas instalacións que en grandes infraestructuras institucionais. Optan, como sabe o señor alcalde, que para eso foi conselleiro na materia, unidades de convivencia máis pequenas, integradas na comunidade, con espacios individuais e unha atención máis flexible. En ese sentido, creo que a residencia que vostede prometeu no Boial podería ser un bo exemplo e unha oportunidade para aplicar ese novo enfoque. Non abonda con cumplir a promesa. É necesario que a Xunta se comprometa a desenvolver en Ferrol un centro público con criterios de modernidade, calidade e respeto polos dereitos e desexos das persoas maiores. Eu agardo que se cumpla. E por iso, dende o meu grupo, vamos a apoiar esta moción, mas alén de que teñamos que ir a unha xestión pública, hai que apostar por outro modelo de atención que estea centrado nas persoas. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Decir desde este grupo de goberno que o goberno galego segue avanzando na atención ás persoas maiores. Está previsto, como creo que seguro que xa saben todos vostedes, que se anunciou fai uns días, está previsto a construción de 24 novas residencias públicas, o que permitirá ademais habilitar pois unhas 1.800 plazas nos ayuntamentos de menos de 50.000 habitantes. Eso vai a orixinar un incremento con respecto ás plazas existentes de un 15%. Galicia conta actualmente con máis de 16.000 plazas residenciais públicas, el triple que existía no ano 2009, e se sigue aumentando esta cifra con 7 centros
que se vai a construir e que ademais vai a estar tamén equipados para a Fundación Amancio Ortega, que suma así 900 plazas máis. Hai avances na mellora da atención nos centros residenciais, que supón un novo modelo nos cuidados implementados pola red autonómica. Galicia foi, ademais, pioneira no desenrolo dos cuidados que teñen que ver con un pilar fundamental da atención personalizada, na mellora de equipamentos, no uso das novas tecnoloxías, na formación tamén continuada dos profesionais coa finalidade en que os nosos maiores se aloxen en residencias que se sintan como se foran os seus fogares e dispoñan ademais de medios moito mellores e de sistemas para ter unha atención de máxima calidade. Decir que esas 24 residencias que se anunciaron fai poucos días en esas poblaciones de menos de 50.000 habitantes equilibra, ademais, o mapa de atención residencial na nosa comunidade, xa que se van a construir non precisamente nas cidades grandes, sino que son residencias que se van a construir en poblaciones máis pequenas e residencias, ademais, de plazas máis reducidas, 75, o que tamén vai a facilitar a atención centrada na persoa. Rebatir o que aquí tamén se afirmou por parte dos diferentes grupos, porque queremos recordar que no último informe do Inserso deste mes de abril sinala que Galiza é unha das comunidades que mellor ratio ten de atención á dependencia, que non son as plazas residenciais, con un 99,69%. E, facendo referencia á intervención do señor Mata, decir que non só na nosa comunidade existen plazas residenciais, como se está debatindo aquí, públicas nesa comunidade, sino tamén fogares residenciales, vivendas tuteladas e outros recursos como sabemos na Xantar na Casa, axuda a domicilio, centros de día e demais. Por eso esa ratia de atención en tema de dependencia é tan elevado na nosa comunidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Señora Purriños. Moitas grazas. Bueno, pois que se falamos desas 24 novas residencias de maiores en Galiza, para si que é certo, para menos de 50.000 habitantes, creo que se olvidou dar un dato, e que a iniciativa levarase a cabo, palabras textuais do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, da man do sector, é dicir, as das entidades privadas participarán no plan. No modelo actual hai centros puramente privados nos que o goberno ten prazas puramente concertadas e centros públicos, pero vaise ter en conta esas palabras desas entidades privadas. E despois a maiores é que fontes dese equipo do presidente, despois das diferentes preguntas, non aclararon en que vai supoñer este tipo de participación. E sinalan que ademais vai haber varios formatos, tamén diferentes aos actuais, unhas xanelas de oportunidades ao sector, é dicir, que voltamos, igual que no 2023 se nos dixo que se iban a facer 7 residencias en toda Galiza de titularidade pública, pois agora temos, en abril do 2025, outra mesma noticia. Entonces temos que agardar outra vez para volver a ver que sí, que está avanzando, pero de maneira totalmente privada. E que non se nos pode vender que a xestión público-privada é maravillosa, porque non é así, e temos exemplos ademais de sobra para desmontar que esta idea non igualitaria que se defende dentro do Partido Popular non funciona. Día tras día, diferentes colectivos vencellados, familias, as persoas usuarias, persoal laboral, saen á rúa para explicar o que está acontecendo. Estamos vendo cada día folgas, entrevistas nos medios de comunicación, mocións en diferentes concellos, un montón de accións porque teñen problemas graves. Entón, non podemos obviar e dicir que este sistema é maravilloso porque realmente non. Temos que escoitar tamén esa Federación Rede, a Federación Galega de Asociacións de Familiares e Usuarios de Residencias e da Dependencia, que expoñen que ven continuamente familias humildes vendose obrigadas a despenderse do seu patrimonio para poder costear as tarifas desorbitadas das residencias privadas en Galiza. Eso sucede. Non o dicimos nós, un partido político, está dicindo unha asociación, igual que a Asociación de Persoas Traballadoras do Servizo, cando din que é necesario un cambio integral do modelo, que reclaman que o sector deixe de ser un negocio privado financiado con cartos públicos e se converta nese servizo público onde todos teñan dereito a unha atención digna.
Ademais, que piden auditorías públicas ás empresas privadas que xestionan as residencias, porque ven tamén neglixencias. Entón, bueno, estamos avanzando, pero non sei de que maneira. Creo que hai que darlle unha volta, un pensamento, e tamén dicir que Galiza está nese ranking, pois que medo como estarán os demais, porque aquí a xente espera moito tempo, leva moito traballo, as traballadoras e traballadores sociais fan un traballo impecable, aínda así non chega. Entón, como estarán os demais? Moitas grazas. Moitas grazas. Señora López. Moitas grazas. Como poden dicir, como xa dixo a señora Purriños, que no ano 2017 ou 2023 o goberno galego comprometerase a non sei cantas prazas e non se fixo nada? E vostedes volven a dicir aquí un novo anuncio de que va a haber máis prazas, se o que teñen que facer, as prazas que se tenían que ofertar serían as anteriores, que non se fixeron, máis unhas novas. Pero é que me están dicindo outra vez, vaise facer, pero ao final non hai nada. Volvo a repetir, só son anuncios, polo que despois non hai nada feito. 14 anos onde vostedes, o goberno do Partido Popular, non fixeron ningunha soa residencia pública. O que nos mostra non é máis que un nicho de mercado das empresas que xestionan as residencias de maiores, pero a solución para as persoas maiores e a súa contorna e a súa familia, ningunha. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Pois efectivamente, non, vamos, pero creo que eso non é discutible, non? É dicir, bueno, vaya vostede, señor Martínez Beceiro, a preguntarlle a calquera persoa que teña pois a un pai ou unha nai con necesidade de residencias. Verá que doado é atopar praza, e xa non lle digo atopar praza cerca do seu domicilio, que sería o desexable, non? Para que a familia tivera un pouquiño máis cerca aos seus familiares, non? Eu creo que eso é pechar os ollos. Pero non, xa sabe vostede que eu, cando aquí fago algunha aportación, trato de achegarme a máis próximo. Lembrará vostede aquel debate en relación coa residencia e co que se iba a facer en Santa Icía, que era un pouco a que me refería para completar, digamos, a filosofía de ter residencias públicas con persoal público. Eu estaba falando de Ferrol, señor Martínez Beceiro. Non estaba falando de que haberá moitas residencias de moitos tipos, non, Santa Icía, en Ferrol. Creo que aí vostedes tiñan un compromiso e a mí me toca hoxe, despois de estar padecendo aquel asunto da ubicación, lembrarllo. E creo que hai moito traballo que facer e creo que este tema sí que é importante. Nesta cidade, por riba de calquera. E, polo tanto, o millor, lle pedimos a xente maior desta cidade que ten necesidade de residencia que vaya a facer deporte á cidade do deporte, porque a mesma realidade é a das plazas de residencia que a da cidade do deporte. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora Martínez Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. É ben certo que depende en algúns casos da situación onde un este sentado, pois a prioridade é diferente, non, señor Mato? Porque cando tuvo pois o honor de ser o alcalde da nosa cidade non tuvo tanta prisa para dar a licencia para a residencia Obertón. Non é a ubicación, senón que non bote a man á cabeza, porque é ben certo que se retrasou porque este concello baixo o seu goberno non dou demasiada prisa en dar a licencia para a construción desa residencia, creendo nosotros na colaboración público-privada e tamén tendo en conta que se van a abrir 120 plazas aquí nun entorno urbano moi cerca de onde estamos situados, e precisamente, bueno, son plazas públicas. E tamén, bueno, pois sería importante a súa relación, non, co goberno central, a ver se vai a ser capaz de que, bueno, pois de unha vez este goberno financie a dependencia, porque non son as plazas residenciais, financia a residencia, financia a dependencia con 50% de financiación que ten que facer coas comunidades autónomas, e lle recordo que no ano pasado foi un 34% a financiación do goberno do Estado con esta comunidade. Entón, a lo mellor, si cumplira o goberno do Estado co que ten que cumplir os servicios na nosa comunidade, serían un pouco mellores. Moitas grazas. Turno de peche, señora Purriño.
Bueno, entendo que se vai a votar positivamente coa importancia que ten esta moción porque non dixo nada a bancada de enfrente. Vou rematar solamente, non vou entrar tampouco agora en ubicacións, creo que quedou o tema moi explicado, moi claro, pero sí que me gustaría rematar cunhos datos recollidos esta semana, donde en Ferrol unha habitación, non vamos a dicir o nome evidentemente, pero en Ferrol unha habitación doble para unha persoa de grado 2 custa 3.085 euros. E un grado 3, 3.295. E unha habitación individual en grado 2 custa 3.190 e en grado 3, 3.360. Creo que é unha cifra para reflexionar. Grazas. Moitas grazas. Imos a votar a moción. Votos a favor. En contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 12 a favor. Está perfectamente. Vamos a pasar o turno de rogos e preguntas. Hai un rogo do Grupo Socialista. Grazas, señor alcalde, e boa noite a compañeros e compañeras de corporación, e supoño que a estas horas ninguén nos estará seguindo xa. Bueno, pois traemos un rogo que ven, que consecuencia da preocupación que sentimos ao ler na prensa hai unhas semanas unha noticia na que a Cocina Económica anunciaba que polo cumprimento, así decía o seu presidente, dunha sentencia sobre o descanso laboral de 48 horas do seu persoal, pois se reduciría o servizo prestado, polo menos o presencial, durante os venres e os luns, en tanto en servizo de xantar e cea. Nos pensamos que, aínda que unha entidade, dado que o Concello, pois subvenciona con 40.000 euros a esta ONG, e ademais, é certo que se trata dunha asociación cunha fonda pegada na nosa cidade, pensamos que o Concello non se pode poñer de perfil e debe buscar unha solución, ben incrementando a contía que se lle sufraga a esta asociación, ou ben mediando ante outras administracións, nomeadamente a Xunta polas propias competencias, para que poida facer ese incremento de forma que se garanta o servizo presencial, é dicir, comida quente todos os días das semanas persoas máis vulnerables da nosa cidade, ao tempo que se garantan o 100% dos dereitos das traballadoras desta entidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Moitas gracias, señor alcalde. Coincidir co que neste rogo se propón por parte do Grupo Socialista, manifestar que xa se falou deste tema na última Comisión de Política Social e mostramos a nosa preocupación porque é ben certo que é un referente na nosa cidade esta entidade que ten un convenio con 40.000 euros e non só esos 40.000, sino tamén a partir ademais, penso que dende servicios tamén se cumple coa subvención ou pago da luz, que son cerca de 12.000 euros o ano recibe desta administración unha financiación para cubrir pois eso tan básico como é o alimento quente, e que nos mostramos a nosa preocupación, a nosa inquedanza, porque o certo é que non só a situación laboral, que é preocupante, senón tamén, penso que dentro da administración temos que preocuparnos por os seus usuarios, que son, como ben se dixo aquí, familias e persoas vulnerables, tendo en conta ademais que tamén hai menores polo medio que van incluso á propia cocina. Nos reunimos en varias ocasións cos directivos da Cocina Económica e fixemos incluso un ofrecimento de aumento, de si quizás aumentando a nosa colaboración nominativa de financiación ou incluso si se mediaba con outra administración, como se dixo aquí, a parte da Xunta de Galicia, non para aclarar que fixemos o traballo de intentar mediar e intentar mellorar a situación, e que non é unha preocupación económica, senón de cumprimento dunha sentencia, así nos comunican, a garantía de que este luns se va a ter
con normalidade a comida quente para todos os usuarios. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Turno unha pregunta. Bueno, moitas grazas, señor alcalde. Antes de nada, vou pedirlle disculpas porque eu son perfectamente consciente que a batería de preguntas que traio xa aquí e máis a esta hora non é o máis acaído, senón que isto tiña que ser na propia comisión. Eu entendo perfectamente. Pero ben é certo que é un tema importante. Eu creo que todo o que teña que ver coa xestión dun contrato tan importante como a recollida de residuos e limpeza viaria importanos moito os grupos e que ademais sendo un contrato que a verdade que vai normalmente se escende dunha legislatura, pois é lóxico que querramos todos os grupos ter a información de todos os pasos que vostedes van dando. Desgrazadamente non hemos tido a información nas comisións por moito que se ha preguntado. Entón, a ver se este xesto sirve para que se nos informe correctamente a comisión. Non espero que hoxe se dé aquí unha longa explicación, pero sí que nos gustaría que destas preguntas que hoxe presentamos aquí se nos dera unha explicación. No expediente observase que se opta pola redacción dos pregos, non pola redacción nova dos pregos. Non fai referencia a unha revisión dos xa existentes elaborados no anterior mandato. A memoria elaborada para a contratación do servizo de redacción destes plegos é unha descripción sucinta dos traballos que debe realizarse, aínda que resulta reseñable que na memoria non aparece nin prezo base de licitación nin o procedemento de adxudicación, o cal é curioso porque se estaba a proceder como un contrato menor, aínda que non se pode observar na memoria que a cuantía do mesmo se axustara ao precio máximo que regula o procedemento. Compra indicar que no ano 19 elaborouse un prego para licitar exactamente o mesmo servizo, redacción do prego para a contratación do servizo de recollida viaria e residuos de limpeza viaria, redactado polo enxeñeiro municipal e que o importe ascendía a 41.280 euros máis IVA. No mandato anterior optouse finalmente pola revisión da documentación xa elaborada no Concello no ano 2014 para a licitación do servicio, xa que estes foran elaborados internamente, e o Grupo Popular nunha comisión a través dos seus concelleiros indicáronnos literalmente: non compartimos o procedemento creado unilateralmente polo Goberno e non creemos oportuno a externalización dos pregos, motivo polo cual se adxudicou a revisión deses pregos elaborados na casa a empresa PWACS, elaborándose unha documentación que se finaliza no ano 23. Vamos á pregunta, que isto non é unha moción. Bueno, vale. A información observada no expediente dá a entender que esta documentación non vai ser tida en conta, o cal se contradí coa información recibida nas comisións. De feito, o propio informe de valoración das ofertas que emite o técnico municipal o 13 de xullo do 2024 fai referencia a que, literalmente, o obxecto de contrato e a colaboración para a documentación técnico-económica para a contratación do servicio débese informar que xa se dispón desta documentación elaborada por outra empresa previamente, se ben, débese considerar que é preciso proceder á revisión da mesma. Comenzouse o proceso no ano 21 e os últimos documentos datan da data 14 de febreiro do ano 23. Observamos que tras o criterio precio adxudicataria dos traballos a empresa Servigude cunha oferta de 14.850 euros máis IVA, que a modo anecdótico observamos que levaba o logo da Deputación de Ourense. Constan no expediente outras dos preguntas que coinciden no importe da oferta. Polo anteriormente exposto, preguntamos: por que non existe un prego conformado polo técnico municipal responsable do servicio para a contratación do servicio de redacción da documentación do novo prego? Por que na memoria elaborada para a contratación do servizo non aparece prezo base de licitacións nin criterios de avaliación para a mesma? A empresa adxudicataria Servigude está traballando en base á documentación elaborada no mandato anterior ou é un prego novo, tal e como aparece no obxecto do contrato. De ser un proceso novo, por que non se optou pola revisión da documentación xa existente e a adaptación ás circunstancias actuais, como indica o informe do enxeñeiro municipal? De ser un novo proceso, por que non se redactaron os pregos polos técnicos municipais tal e como defendía o Partido Popular no ano 2020? Se é unha revisión da documentación elaborada previamente no mandato anterior, por que non se optou pola empresa que xa elaborara os traballos anteriormente? Se é unha revisión e se están utilizando os documentos con firma febreiro do ano 23, por que se demora a contratación deste servicio ata xullo do 24 se iso iba a supor unha maior envergadura dos mesmos?
E por último, xa termino, por que se externaliza unha empresa externa o proceso de valoración de ofertas xunto coa redacción dos pregos en contraposición co indicado co Partido Popular a hora de goberno no ano 20? Grazas. Moitas grazas. Para darlle contestación á pregunta, ten a palabra o tenente alcalde concelleiro de contratación. Pois moitas gracias, alcalde. Señora Lamas, dando por boas as verbas do inicio da súa intervención, pois imos dar resposta a esta pregunta múltiple, pero sigue decir, oye, que temos un regulamento aprobado e que todos os que formamos esta corporación pois debemos de ser un pouco máis rigurosos nos tempos, nas mocións que temos que presentar, como ben dixo o alcalde, e tamén nas preguntas. E dando unha resposta pois global e conxunta a todo isto, decir moi brevemente que non aparece o prezo base de licitación nin criterios de avaliación para a mesma, porque o contrato menor perfeccionase polo precio da adxudicación e o criterio de valoración pois é precisamente o precio. Efectivamente, estamos a falar de un prego novo, como ben saben, non se optou pola revisión porque precisamente estamos a falar, como digo, dun prego novo, non é unha revisión, non se utilizan documentos aos que se refiren, insisto que estamos a falar dun prego novo e non se está a externalizar, senón que o que existe é un compromiso de prestar asistencia o que vai a valorar, como faise pois no 80% deste tipo de contratos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Rematado o pleno, levántase a sesión.